Moi boa tarde, retomamos xa a sesión coa terceira e última moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o Pazo de Meirás. Señora Beira, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, traemos unha moción sobre o Pazo de Meirás a esta sesión plenaria. Ben sabemos todas e todos que o pasado 2 de setembro se fixo pública a sentenza do xulgado de primeira instancia número 1 da Coruña que declaraba que o Pazo de Meirás é do Estado e, polo tanto, ordenáballe aos Franco a súa devolución. Ben, o que está claro é que a sentenza non tería sido posível sen a reivindicación social que foi fundamental a memoria que persistía sobre o abuso que supuxo a adquisición, entre aspas, e entrega ao ditador. Se non existise memoria, se non houbese investigación, non habería movementos sociais que o reivindicasen. E sen movementos sociais que reivindicasen todo isto, non viría logo o traballo de institucións como o Concello de Sada e a Xunta de Galiza en 2008, que impulsan a súa declaración como BIC, ou a Deputación da Coruña, que impulsa a Xunta pro devolución do Pazo de Meirás e encarga diversos informes que serven logo de base para construir a demanda. Sen a memoria, sen todo ese traballo de reivindicación de anos, non existiría o consenso social ao que fai referencia a propia xuíza na sentenza. Por iso, porque a memoria foi imprescindível, o Pazo de Meirás debe ser un centro da memoria democrática, un lugar onde se fale efectivamente da figura de Emilia Pardo Bazán e da súa obra literaria, mas tamén onde se lembren os 37 veráns nos que o inmóvel foi residencia do ditador, que se fale dos máis de 80 anos que levou para que o pobo recuperase este Pazo, o Pazo de Meirás. Debe de ser, polo tanto, un centro de interpretación da memoria democrática e de homenaxe ás vítimas do franquismo. Por iso, desde o BNG defendemos que toda vez que o inmóvel sexa entregado ao Estado, é fundamental que este sexa transferido á Xunta de Galiza para que impulse unha xestión consorciada co Concello de Sada e coa Deputación da Coruña para que se acorden os seus usos futuros de maneira conxunta. Pero o conselleiro da Xunta de Galiza, o conselleiro de Cultura, Educación e Universidade, Román Rodríguez, xa avanzou que a Xunta quere facer do Pazo un faro para a igualdade, un lugar de creación e difusión de Pardo Bazán, e fuxiu de toda a referencia de facelo símbolo da memoria galega e de loita contra a ditadura. Nós, o BNG, propoñemos que sexa ese símbolo
de loita contra a ditadura, pero tamén o fan outras moitas entidades e institucións que reivindican desde hai anos a súa devolución. Non cabe dúbida de que no inmóvel collen moitos usos, que se debe reivindicar e homenaxear a escritora coruñesa, pero iso non pode ser óbice para que sexa un verdadeiro centro de recoñecemento das vítimas do franquismo e de estudo da memoria democrática. Non pode pasar co Pazo de Meirás o mesmo que pasou coa illa de San Simón, que se dixo que ia ser unha illa do pensamento, borrando toda a memoria dunha illa que foi un auténtico campo de concentración e que hoxe en día únicamente é sede de festivais, nada máis, nada hai na illa de San Simón que poida reivindicar e que poida dar conta do que realmente foi pois durante a época do franquismo, un lugar do terror e da represión. Por iso, porque non queremos que volva a pasar o que pasou coa illa de San Simón, queremos evitar que aconteza o mesmo en Meirás. Queremos que Meirás sexa un centro da memoria democrática que poida ser efectivamente un lugar de reivindicación de Pardo Bazán, pero queremos facer unha advertencia. Unha advertencia porque o que nos fai temer as intencións da Xunta de Galiza de facer de Meirás un centro de Emilia Pardo Bazán é que se queira baleirar a Casa Museo Emilia Pardo Bazán da nosa cidade e incluso querer trasladar a Real Academia Galega a Meirás. Por iso propoñemos na moción que se amose o desexo da Corporación Municipal de que tanto a Real Academia Galega como a Casa Museo Emilia Pardo Bazán permanezan na nosa cidade. Xa adianto que admitimos a emenda da Marea Atlántica e incorporámola porque creemos que completa e mellora a moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señora Faraldo. Gracias, señora alcaldesa. Falar da recuperación do Pazo é un motivo de satisfacción, xa que despois de moitos anos de loita imos conseguir recuperar para a cidadanía un inmoble de valor histórico usurpado durante décadas pola familia do ditador xenocida Francisco Franco. Estamos de acordo en instar a que, en canto o Estado recupere o inmoble, o mesmo sexa cedido á Xunta de Galicia, como patrimonio histórico das galegas e dos galegos. Ora ben, como ben se di, é preciso fixar os fins para que o Pazo é cedido, evitándose que se convirta nun lugar turístico, no que primen intereses económicos ou outros intereses políticos de estrana naturaleza. De acordo tamén en que a cesión á Xunta non comporte o traslado do Museo Emilia Pardo Bazán, da Casa Museo e da Real Academia da Lingua Galega da súa localización actual, o que iría, ademais, en contra do sentido común e da vontade expresa da ilustre novelista e dos seus familiares. A recuperación do Pazo é unha gran noticia para todos e todas as demócratas, que supuxo un gran esforzo que ben pagou a pena. Aproveitar esta intervención para dar as sentidas grazas a todos e a todas aquelas que fixeron posible hoxe este retorno. Votaremos a favor desta moción e da emenda aceptada. Moitas grazas. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, moitas grazas. Decía no ano 2017, cando se iniciaba o procedimento para a recuperación do Pazo para a cidadanía, o presidente da Xunta, señor Feijóo, que este proceso equivalía a un mecanismo franquista. Eran as palabras do presidente da Xunta no 2017, apelaba a conceptos como o gracibilismo e outros. No ano 2020, cando se resolve favorablemente, pois di que é unha espléndida noticia. Non nos asombra, estamos todos afeitos a este transformismo absoluto do presidente da Xunta, que é capaz de casi de ocupar todas as posicións do tabuleiro, senón ao mesmo tempo, si consecutivamente, e non pasa nada. Entendo que tamén debe ser unha das claves da súa hexemonía, a capacidade que ten para ser unha cousa e a contraria case ao mesmo tempo. Ben, é unha espléndida noticia que o Pazo de Meirás volva a ser propiedade comunal do pobo. Tamén é unha espléndida noticia que deixe de xestionalo a Fundación Francisco Franco, domiciliada na Coruña, con algún personaxe de triste recordo, que hai moi pouco tempo ainda facía gabanza, ainda se gababa en redes da súa persistencia na xestión do Pazo. Algo que 1975-2000
2018, debe ser 30, 43 anos despois, aquí temos, efectivamente, a memoria democrática que citaba antes a compañeira Beira, pois posta en cuestión, non? Esta anomalía histórica normalizada no Estado español de que exista unha Fundación Francisco Franco que é a encargada de gestionar o legado dun ditador que debía ser absolutamente tanto unha como outra ilegais e de repudio público, en analoxía co que pasa, por exemplo, co que pasou, co que aconteceu co caso dos nazis en Alemanha, non? Onde os lugares de represión se converteron en lugares de memoria antinazista, antifascista, como pensamos nós tamén estamos de acordo que debe ser o caso do Pazo de Meirás. Ben, isto non quita que teñamos que ter unha sensibilidade metropolitana que tantas veces apelamos neste pleno. Nós temos que tratar ao resto de concellos que compoñen esta área metropolitana con igualdade, de condicións e de dereitos. O Concello de Sada é o lugar, o concello onde está ubicado o Pazo, e eles tamén teñen a súa opinión ao respecto dos fins, dos posibles usos que queren darlle a esta dotación. Entre elas, comentáronse aquí dúas, Centro de Memoria, que apoiamos, esperamos, ademais, que non sexa variedade de contido, como se citou aquí o caso de San Simón, caso vergoñento, non? Pero entre elas tamén dotación al público. Falábase de posible centro de memoria, tamén vinculado coa figura da escritora, e, en último lugar, un dotación al público. Recoñezamos, por tanto, como nos gustaría que nos sucedese a nós, non estamos nun plano administrativo superior, somos un concello, estamos nun plano de igualdade, non é a Deputación, non é a Xunta de Galicia, e, polo tanto, eu creo que non nos corresponde a nós ditarlles aos compañeros de Sada o que deben facer co seu patrimonio, senón, basicamente, buscar liñas de cooperación, liñas de diálogo e de consenso, como os que creo que están contidos nas emendas que nos propoñemos. O ano que ven, indos a cuestións máis concretas ou de contido, é o ano do centenario da morte de dona Emilia Pardo Bazán, escritora excelente, moito máis alá dos límites que se podan impoñer ideolóxicos. Creo que era desas escritoras onde o talento estaba por riba da súa, de outras consideracións ideolóxicas, e o Concello da Coruña creo que ten unha oportunidade para darlle certo contido simbólico ano que ven, non? Estamos ás veces reivindicando outras figuras que teñen unha moito menor relación coa Coruña, e, sen dúbida, Emilia Pardo Bazán é unha gran escritora que tiña a súa casa na Coruña, na rúa Tabernas 11, onde nós, por suposto, pensamos que ten que seguir estando o museo na súa memoria, e que pensamos nós tamén que debe ter un protagonismo especial o ano que ven. Convidamos, por tanto, ao Goberno Municipal que ten a responsabilidade e a competencia para facelo, que o ano que ven, pois, a un xeito lle dea o protagonismo que ten a esta efeméride dunha escritora, insisto, con unha fortísima relevancia moito máis alá das nosas fronteiras. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Partido Popular, señor Coira. Buenas tardes. Antes de nada, dar la bienvenida a la señora Faraldo. Le deseo muchos éxitos y muchas satisfacciones en este pleno, y que realmente todas las cuestiones que usted emprenda aquí pues valgan para mejorar la calidad de vida de todos los coruñeses, como seguro que es su deseo y su intención. Buenas tardes a los trabajadores de los medios de comunicación, a los miembros de la corporación que nos acompañan, al público que nos sigue desde el Salón de Plenos, y a todos aquellos que nos siguen por streaming, donde quiera que esté. Una vez más, el Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Galego pues utiliza una de las tres mociones para traer, yo creo que un tema que evidentemente tiene un interés y una actualidad motivada porque el 2 de septiembre hay una sentencia que falla en favor de la devolución del Pazo de Meirás, pero que yo creo que si saliéramos a la calle a preguntar a los coruñeses que esta tarde están pasando por ella y le preguntáramos qué temas de relevancia importantes deberíamos tratar en un pleno de La Coruña, yo creo que ni el primero, ni el segundo, ni el tercero sería que debatiéramos y que nos preocupáramos por el tema del Pazo de Meirás, que está en una cuestión y en momentos pendiente de una decisión judicial que en primera instancia, digo, pero no definitiva, ha sido condenada la familia de Franco a devolverlo al Estado español. La Xunta de Galicia ha solicitado al Estado
el uso de este inmueble. Este proceso es un proceso que se ha iniciado en el 2017, que se ha iniciado con la colaboración de todas las fuerzas políticas, que las 3 universidades gallegas se han implicado de forma... el grupo de técnicos se ha implicado en la elaboración de un informe que ha permitido que esto, finalmente, la Abogacía del Estado haya presentado en el 2019, después de estar un año en barbecho este asunto en Madrid. El Gobierno central en el 2019 presenta una demanda en el juzgado coruñés y el 7 de septiembre pues, se resuelve favorablemente. En este momento, justamente esto es un proceso que no acaba. El 17 de noviembre en el Parlamento de Gallego se presenta una proposición no de ley que no cuenta con el apoyo ni del Bloque ni del Partido Socialista sobre los usos y el destino que se le quiere dar a este inmueble. La Xunta solicita que se devuelva que los usos se le den a la Xunta, se lo pide al Estado. El Gobierno de España, el 10 de diciembre, en teoría, o sea, dentro de 7 días, recepcionará este edificio y esperemos que la Xunta pueda establecer los usos. Los usos son varios, evidentemente. Algunos de ellos se hablaron aquí. La Xunta ya adelantó este plan de usos que consistían, evidentemente, en contar parte de la historia del edificio, que incluye la historia de los 37 meses en los que pasó el verano Franco allí. Pues eso forma parte de la historia del edificio, evidentemente se contará, pero queremos todos, y yo creo que todos los que estamos aquí, que es la escritora Pardo Bazán tiene una entidad suficiente como para defender y poner en valor lo que ella significaba. Una feminista, una mujer que luchaba por los derechos de la mujer, una escritora, una ensayista, una poeta, una catedrática, y creo que eso es también muy importante, que evidentemente esto no es incompatible defender la imagen de la mejor escritora española del siglo XIX y de defender la imagen y el mensaje y el legado de una pionera del feminismo, no es incompatible con que eso sea un centro pionero para la igualdad, que valga para el entendimiento, que cuente la historia del edificio, de todo lo que ha pasado en ese edificio entre esos años. Pero creo que no debemos limitarnos a convertirlo en un centro único y exclusivamente de eso que llaman algunos memoria histórica o memoria democrática. Creo que esto tiene que ir mucho más allá que simplemente dedicarlo a eso. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Por el Grupo Socialista, señor Celemín. Gracias, señora alcaldesa. Antes daba la bienvenida a la señora Faraldo y no estaba el señor Fernández Prado y quiero felicitarle por su nuevo nombramiento. Que no haga muchos planes porque usted cambia como un rayo, ¿no? Pero esperemos que en este momento, bueno, pues se asiente y será bueno además para la ciudad que usted esté ahí y ayude a esta corporación y a este gobierno. Y ponga mucha atención, señor Jorquera, por lo que voy a decir ahora, porque luego le voy a preguntar si me ha entendido. Yo normalmente le suelo entender siempre a la primera. Está bien que me lo pregunte, pero bueno, yo cuando hablo creo que suelo ser muy claro. A lo mejor me puedo trafucar cuando voy leyendo, pero creo que en la línea de mi exposición suelo ser claro y lo suelo entender, o sea que no hace falta tampoco que haga intervenciones para repetirme. Y estimada munícipe señora Beira, no podemos estar más de acuerdo con usted en esta moción que presenta y de la que hemos sabido por medios de comunicación la voluntad del Ayuntamiento de Sada de que la Biblioteca de Emilio Pardo Bazán permanezca en el Pazo de Meirás. Como usted bien sabe, nuestra alcaldesa Inés Rey ha abanderado desde el primer momento de su mandato la protección del patrimonio de nuestra ciudad, con diferentes actuaciones como las relativas a la Casa Cornide y al apoyo incondicional a la Real Academia, con la que además está preparando el año Emilia Pardo Bazán. No puede concebirse que una corporación que vela por nuestra cultura
e identidad permita que una institución tan importante para el legado literario de la ciudad vea mermadas sus reclamaciones e incluso exista el riesgo de que cambie su ubicación de su casa-museo, cedida a tal fin por la voluntad expresa de las herederas de la Condesa. Así pues, la Corporación Municipal apoya la permanencia de la Casa-Museo Emilia Pardo Bazán en la ciudad de La Coruña, instando a la Xunta de Galicia al traslado de la Biblioteca de Emilia Pardo Bazán del Pazo de Meirás a su sede en la calle Tabernas número 11 de A Coruña, para unificar los fondos y completar el legado bibliográfico de las escritoras, sufragando la adecuación del espacio y protección como bien de interés cultural de Galicia. También solicitamos al Estado la cesión del Pazo de Meirás a la Xunta de Galicia para que impulse una gestión conjunta con el Ayuntamiento de Sade y con la Diputación de A Coruña y que se acuerden sus usos futuros como un centro para la memoria democrática, las víctimas del franquismo, la represión y como espacio para el recuerdo de la figura y obra de Emilia Pardo Bazán, escritora y activista por los derechos humanos y de la mujer, personaje de indudable valor para la historia de A Coruña. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Celemín. Aceptan a emenda presentada pola Marea Atlántica. Procedemos daquela a votación da moción coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobada por maioría absoluta do Pleno. Rematan as mocións do BNG. Pasamos xa ás mocións da Marea Atlántica. A primeira moción é sobre o futuro dos peiraos interiores. A esta moción hai presentada unha emenda transaccionada entre a Marea, o BNG, o Partido Popular e o Partido Socialista, que se incorpora xa ao texto da moción. Señora García, cando queira. Sí, moitas gracias. Boas tardes a todas e a todos. Quería, en primeiro lugar, despedirme de Martín Fernández Prado, que abandona o Pleno Municipal para trasladarse á autoridade portuaria. Quería desexarlle, dende o afecto, pois os mellores acertos, pero, dende o afecto, tamén, por que non dicilo, pola conta que nos trae, porque, evidentemente, do futuro dos peiraos interiores e exteriores, pois vai depender en grande medida o futuro da cidade. Traemos hoxe a pleno esta proposta sobre os terreos portuarios que xa presentamos no seu momento na Comisión Informativa do Borde Litoral. Sinceramente, sorprendidas de que na Comisión Informativa do Borde Litoral non se poda debater sobre o Borde Litoral, pois volvemos a traela a este pleno municipal en forma de moción. E se hoxe insistimos é porque estamos nun momento absolutamente chave para reescribir o futuro dos peiraos, pero non só do futuro dos peiraos. Pola súa relevancia, estamos reescribindo o futuro da cidade. É un momento no que compre facer política con mayúsculas. E política con mayúsculas é traballar acordos, é chegar a consensos, é mirar con ambición cara adiante, é mirar dende a innovación e, sobre todo, dende o interese xeral. Unha política que encare os retos urbanos que xa están aquí e que solte amarras dos lastres do pasado, acadando a máxima unidade posible en beneficio da cidade. Política con mayúsculas pola transparencia en plans e proxectos. Política con mayúsculas pola participación e a escoita á cidadanía. Política, en definitiva, que vai acompañando a maior transformación urbana da cidade para os vindeiros anos e décadas. Estamos ante unha auténtica oportunidade e agardamos dende a Marea Atlántica que non sexa unha oportunidade perdida. Pero dende a Marea Atlántica que temos que recoñecer tamén unha certa e sinceira preocupación pola concatenación de acontecementos dos últimos tempos. Nos preocupa enormemente a ausencia do Estado no Porto e a ausencia do Porto nos orzamentos xerais do Estado. Preocúpanos moito que ante esa situación o goberno local cale e o que se escoite sexa silencio. Preocúpanos a situación financeira da autoridade portuaria e nos preocupan enormemente as declaracións da presidenta de Adif que fala dunha autoridade portuaria quebrada e dun tren exterior que xa se deseñou nas súas orixes sen conexión ferroviaria.
Nos preocupa o agravio con Levante, onde ali sí efectivamente se condona a débeda e sí efectivamente se financia a conexión en tren ao Porto, pero tamén nos amosa que iso é posible e que aquí o único que falta é vontade política. E nos preocupa tamén o enfoque da proposta da Universidade da Coruña, por que non dicilo, que parte de dous supostos que para nós son inasumibles. Un deles é o recoñecemento da débeda da autoridade portuaria derivada da construción do porto exterior e o segundo é os condicionantes que impoñen os convenios de 2004, para nós absolutamente trasnoitados e absolutamente anacrónicos. Preocúpanos a planificación diferenciada da zona 1 e da zona 2 e nos preocupa que Calvo Sotelo e Batería se convirtan no paquete con lacito do centro da cidade, mentres que os usos, digamos, menos atractivos e máis lucrativos se despracen precisamente a San Diego e ao Peirao Petroleiro, as zonas adxacentes aos barrios. E nos preocupa tamén que predomine a terciarización e a priorización de usos lucrativos, que se amplíe o tránsito de cruceiros no centro da cidade e que non se avalíe o impacto que iso pode ter en toda a cidade. Con todo, é o momento de recuperar eses consensos e camiñar paso a paso cara a esa cidade que queremos. Eses consensos aos que xa chegáramos durante o mandato de Xulio Ferreiro, onde o Concello se implicou de maneira sen precedentes sobre o futuro dos peiraos interiores. E eses consensos que traemos hoxe aquí e que son tamén contido desa emenda transaccionada son os seguintes. En primeiro lugar, a condonación da débeda da autoridade portuaria contraída a través do préstamo con Puertos del Estado, a titularidade pública dos terreos de todos, a creación dun ente público interadministrativo con representación suficiente do Concello da Coruña, o financiamento do tren a Langosteira, a participación pública ampla no redeseño da fachada marítima e unha selección de usos nos que prime o interese xeral da cidadanía e os retos globais que temos que encarar, e non só ou non os condicionantes económicos actuais do Porto derivados da súa débeda que simplemente teñen que desaparecer. É unha boa noticia que fóramos quen de chegar a acordo e agardo que así sexa e que sigamos avanzando sen retroceder. É unha mágoa que ese acordo non tivera chegado 15 días antes para poder ir a Madrid e influir de maneira clara nos orzamentos xerais do Estado. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Señora Faraldo, ten a palabra. Estamos absolutamente en contra de calquera plantexamento que contemple a privatización dos peiraos exteriores da cidade dun terreno que históricamente foi gañado ao mar e que lexitimamente pertence á cidadanía da Coruña. Non pode ser destinado a usos privados. Rexeitamos a postura anterior na defensa dun proceso colectivo que, cabe recordar, tuvo lugar 2 anos atrás, cando unha das propostas presentadas ao concurso urbanístico contou coa aprobación de todos os axentes que teñen relación co Porto, Xunta, Ministerio, sindicatos, etc. E no que a cidadanía participou co voto de máis de 700 persoas. Unha proposta baseada no urbanismo colectivo, na protección do borde do litoral. Non se pode hipotecar a fachada marítima, nin dos portos exteriores, nin de Percebeiras, nin de ningún punto da nosa cidade. O borde litoral debe destinarse a usos públicos da cidadanía. Este punto común ao que se chegou no momento marca unha liña de continuidade respecto da que non se debería dar ningún paso atrás. O actual convenio coa UDC, coa Universidade da Coruña, limita os logros do anterior mandato, polo que só podemos exixir transparencia e que o proceso de deseño non se transforme en algo vertical, senón aberto e participativo. Por último, aclarar que, coñecendo tamén as dificultades actuais, estamos de acordo con instar ao Goberno central a condonación dunha débeda e así, na parte que nos corresponde, trasladarémolo. Estamos de acordo con esta moción e votaremos a favor. Grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. O BNG concorda con esta moción, xa concordaba cos seus termos orixinais. De feito, os 2 primeiros puntos coinciden co contido das emendas que presentamos ao proxecto de orzamento xerais do Estado. É evidente que o deseño futuro dos peiraos interiores é unha cuestión chave para definir a Coruña do século XXI, pero este deseño está condicionado á solución á débeda contraída polo Porto da Coruña.
Mentres non se solucione, existirá presión para obter o aproveitamento lucrativo da venda destes terreos. E mentres o Goberno central se nega a condonar a débeda, no proxecto de orzamentos do Estado inclúe, sen embargo, unha partida de 400 millóns de euros para condonar o débito do Porto de Valencia. Como é sabido, a disculpa que dá o Estado é que non pode asumir débeda das autoridades portuarias e os terreos do Porto de Valencia estaban xestionadas por un consorcio coa participación de todas as administracións. Por iso, hai que dar pasos cara á constitución do consorcio. De feito, esta cuestión foi suscitada polo noso grupo municipal no anterior pleno e por iso tamén o BNG presentou unha emenda aos orzamentos para que o Estado contribúa á transformación dos terreos do Porto Interior que son de titularidade estatal por unha cantidade equivalente á débeda da Autoridade Portuaria da Coruña con Portos do Estado. E o deseño futuro dos peiraos interiores tamén está condicionado á solución da conexión ferroviaria con Punta Langosteira. Esta conexión é imprescindível para operativizar o porto exterior e para conectalo coa rede transeuropea de transporte de mercadorías, pero ademais é imposible a transformación dos terreos do porto interior se non se acomete a conexión co conseguinte traslado da estación de mercadorías e outras actividades. No proxecto de orzamentos, o acceso a Punta Langosteira ten unha dotación ridícula e, mentres tanto, diga o que diga a señora Pardo de Vera, o Adif vai asumir o financiamento do acceso sur ao Porto de Castellón que require o mesmo investimento global que o acceso ao Porto Exterior da Coruña. Polo demais, sen negar que a universidade xogue un papel, o deseño do futuro dos peiraos interiores ten que facerse co máximo consenso e coa máxima participación. A xuízo do BNG, este deseño ten que abrir o porto á cidade e recuperar e poñer en valor a nosa identidade mariñeira. É necesario preservar os usos productivos e promover o establecemento de industria innovadora vencellada á economía do mar e hai que aproveitar os espazos liberados para incrementar as zonas verdes, os equipamentos públicos e resolver as necesidades de mobilidade non só a escala local, senón tamén metropolitana, por exemplo, aproveitando a rede de camiños de ferro existente. Pero, en calquera caso, este deseño debe partir dunha premisa que consideramos básica: asegurar o mantemento da titularidade pública e dos usos públicos dos terreos. Por esta razón, votaremos a favor da moción, congratulámonos de que fose posible unha transacción e que vai a ter un apoio unánime de todos os grupos, e non quería de todos os xeitos concluir sen sumarme tamén aos mellores desexos para o señor Martín Fernández Prado, para despedirme del como compañeiro de corporación e desexarlle os mellores desexos, porque, entre outras cousas, vai ter que asumir retos que son de enorme importancia para o futuro desta cidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, boa tarde a todos, especialmente boa tarde a señora Faraldo, benvida a esta que é a súa casa de todos os coruñeses, moita sorte. Mire, señora García, confésolle que agardo con impaciencia a acta da Comisión Especial do Bordo Litoral do pasado 19 de novembro. Que non rexeitamos debater as demandas ao Estado nesa comisión. Non, señora García, o que fixemos foi simplemente negarnos a participar da ilegalidade que vostede quería perpetrar. Eu non estou aquí para aplaudirlle cando vostede pretende, por riba do reiterado criterio do secretario municipal, adoptar un acordo nulo de pleno dereito, por carecer unha comisión informativa de competencias para elo. Que non recelamos da interlocución da veciñanza, non, mire. O que ocorre é que nos diferenciamos entre servir a veciñanza e servirse da veciñanza, que é o que pretenderon facer ao levar á comisión representantes veciñais para venderlles unha sorte de placebo participativo nunha mesa onde non procedía. Claro que estamos a favor da participación cidadá, non só dos veciños, senón de todos os asentes sociais e económicos. Sabe a favor de que non estamos? Pois non estamos a favor de deixarnos arrastrar por vostedes a reproducir os erros do pasado. Non estamos a favor de novos procesos de participación fake que custaron €500.000 e que foron de fiasco en fiasco ata a votación final na que se emitiron 738 votos, o 0,3% da poboación da cidade, a razón de €609 o voto.
Pero hoxe si estamos onde toca debater a titularidade pública dos terreos do Porto Interior ou a débeda e o tren ao Porto Exterior. Falan vostedes de recuperar os acordos. Miren, pensamos que en realidade o que chegou é o momento de executar os acordos. Pero que ademais vostedes non os recuperan, vostedes os instrumentalizan, porque vostedes traen aquí esta moción simplemente porque non teñen representación que lles permita enmendar os orzamentos xerais do Estado. Pero non se preocupen, nós xa o fixemos. De todos os xeitos, amigos no goberno lles deben de quedar, non si? O señor Gómez Reino foi o seu cabeza de lista nas 3 últimas eleccións xerais. Nas pasadas autonómicas non me atrevo a decir se era o seu cabeza de lista porque son vostedes de afectos inquietos. Entón, unha veces ten dificultades para seguir esa pista. Pero teñen mesmo unha ministra que chamar. E incluso se a relación non está no seu mellor momento, teñen a sorte de que agora sempre poden contar coa señora Faraldo para que lles faga a xestión polos vellos tempos de candidatura conxunta. Por iso a nosa emenda, por iso unha emenda que recolle literalmente os acordos xa votados a favor por vostedes en setembro de 2018 e reiterados en setembro de 2019. Por iso, alegrámonos de ter chegado a un acordo. Se cadra hoxe incluso podemos optar a unanimidade, porque a señora Martínez xa, concelleira do Goberno, pois mesmo ven de superar a súa alerxia ao término condonación da débeda e mesmo hoxe tamén vota a favor. Señores do PSOE, diríxome a vostedes porque neste tema, como noutros tantos, a Marea representa o pasado. É momento de mirar aos ollos ao futuro, sacudirse complexos, abandonar por completo a senda da confrontación con outras administracións que marcou o anterior goberno municipal. Neste momento, quero sumarme tamén a felicitación ao noso compañeiro Martín Fernández Prado, non vai a ser o Grupo Popular o único que deixe de facelo nesta sesión. Seguro que vai ser unha moi boa nova para todos. Eso sí, señor Celemín, sen discutir a velocidade do señor Fernández Prado, decir, ninguén como a vostede para cambiar de destino a velocidade do rayo. Vostede pasou de deixar cultura e aínda non estábamos afeitos, pois resulta que agora xa ten empleo. Temos diante de nós o reto máis trascendente para o futuro da nosa cidade. Para ese futuro non existirá ese futuro se non garantimos un porto sin hipotecas, se non garantimos para a Coruña unha solución á súa débeda similar á de Valencia, se non garantimos para a Coruña unha conexión ferroviaria como a que por idéntico que importe si vai ter Castellón. Nesa senda está a Xunta, nesa senda estaba o Estado ata que chegou Pedro Sánchez e mandou parar. Nesa senda ten que estar esta corporación, co seu goberno municipal á cabeza. Desexámoslle máis sorte da que tiveron esta semana en Madrid. É certo que, bueno, pois non se esperábamos, senón a condenación da débeda, pois sí un treneciño, non? Por lo menos esa conexión a Punta Langosteira. Pero, bueno, viñeron vostedes cunha pasarela que, bueno, nin a pedrea, pola aquelo de estar tan cerca da lotería de Nadal, non? Pero, bueno, tamén é certo que xa o decía Shakespeare, non? A expectativa a raíz de toda angustia. Tamén é verdade que temos que quedarnos co que decía Luther King, que, bueno, pois debemos aceptar a desilusión infinita, pero nunca perder a esperanza infinita. Miren, pasou o momento, e remato xa, de acordar porque xa temos acordado. Chegou o momento de executar e así debémoslo exixir con urxencia. Todos co rigor e coa enerxía que a situación merece. Todos, sen dúbida, incluído o novo presidente da Autoridade Portuaria, vai estar nese camiño. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Pechado o debate o señor Díaz Villoslada. Sí, grazas, señora alcaldesa. Nos diferentes debates que temos levado adiante nestes últimos plenos, ou polo menos nos plenos deste mandato, acerca da remodelación do Porto Interior con motivo dos traslados a Punta Langosteira, eu creo que todos estamos de acordo que un dos valores esenciais da nosa capacidade de transformación é precisamente conseguir este consenso político na corporación. Si as outras administracións ven que hai un acordo político unánime na cidade, seremos máis fortes para presentarlles unha folla de traballo, para presentarlles o que quere a cidade e como quere crecer a cidade con motivo desa remodelación portuaria. É certo, e o comentaba o señor García, que nesa comisión de borde litoral convocada precisamente para falar única e exclusivamente do Porto, non como di na exposición de motivos de que non se fale do Porto, sino convocada única e exclusivamente para isto, o que non podíamos, porque había advertencia de legalidade, é tratar de sustraer as competencias e as capacidades que ten o pleno da corporación. É dicir, nós non poñíamos en tela de xuicio nin falar do Porto, nin tomar acordos. O que si dicíamos
e había advertencia de legalidade, de posible nulidade de pleno dereito en ese sentido, é de que non se podía sustraer a competencia do Pleno porque non había competencia delegada nesa comisión informativa. Era unha cuestión de procedimento, pero ás veces as cuestións procedimentais son importantes para que as institucións funcionen. Tamén entendemos que non teñan voz en Madrid, non teñan voz en Santiago e, lóxicamente, coa voz que teñen no Pleno Municipal da Coruña, pois fagan valer unha serie de consideracións de cara ao debate orzamentario do Estado do ano que ven. Eso entendemos. Sí que non compartimos a consideración inicial. En todo caso, eu creo que é fundamental conseguir transaccionar a moción que estaba presentada porque aquí cada grupo na súa emenda presenta un pouco os seus posicionamentos. Nos tamén, e nestas negociacións da transacción, o que estábamos era tratando de que se preservaran os acordos deste pleno que se tomaran, polo menos, no último pleno de setembro do ano pasado. Tratar de utilizar algunha plataforma, non digo que para rachar os acordos, pero para tratar de protagonizar máis acordos dos que xa estaban establecidos, non nos parecía que era o máis razonable a hora de manter unha posición unánime de cidade. E en ese sentido, lembro que os acordos de setembro falaban no seu último punto de que se levasen adiante unhas bases estratégicas para formular a Autoridade Portuaria, a Portos do Estado, ao Ministerio do Fomento, a Xunta de Galicia, a DIF, etc. etc. E ese foi precisamente o cometido que asumiu o Goberno Municipal cando lle encargou a nosa universidade o traballo que está levando adiante e que quere escribir da man da Autoridade Portuaria, da Xunta de Galicia e da Administración Xeral do Estado. Cuestión distinta é que, polo menos ata agora, a Autoridade Portuaria nunca se quiso asentar a traballar, a Xunta de Galicia foi invitada e tamén estamos esperando a que se sente e, por suposto, a Administración Xeral do Estado. En todo caso, ese traballo que está levando adiante a Universidade de acordo tamén con prioridades que estamos establecendo desde o Goberno Municipal, está a formular digo resumidamente, 5 puntos que consideramos importantes e que son os motivos da nosa emenda que ahora estamos a transaccionar. En primeiro lugar, o espacio portuario ten que seguir sendo o motor económico da cidade. A cidade da Coruña é unha cidade portuaria e non se entendería o noso ser sin precisamente comprender que unha das nosas razóns históricas principais é o porto. En segundo lugar, as decisións teñen que tomarse en clave non só local, nin siquiera en clave metropolitana, porque o hinterland da nosa autoridade portuaria e da nosa rada ártabra é moi superior. En terceiro lugar, temos que tratar de facer a ordenación interior baixo os parámetros de sostenibilidade medioambiental, financiera, tamén financiera e social. En cuarto lugar, é certo que as distintas zonas portuarias teñen vocacións distintas, e non o negamos. A zona 1, Batería, Calvo Sotelo e mesmo Transatlánticos, teñen vocación dunha integración no centro da nosa cidade de forma clara. Os espacios de transición máis os espacios da zona 2 de San Diego e Petroleiros sí que é certo que teñen perspectivas máis productivas e temos que ser capaces, senón nos estaríamos enganando, de equilibrar as zonas non lucrativas dos espacios portuarios que se vayan desafectando coas zonas que teñan un componente máis productivo, entre outras cousas, para non perder ou para recuperar reputación portuaria e reputación da cidade. Remato, señora alcaldesa, e en quinto lugar, nos parece importante empezar a traballar na transformación portuaria interior a partir do principio de economía de intervención. Celebramos que se consiga levar adiante esta transacción. Creo que estamos de acordo nun 80% das cuestións en relación co futuro portuario da cidade e non deixemos que ese 20% leven ao traste este consenso. Eu creo que polo que estamos a traballar desde o Goberno Municipal, tanto coa Autoridade Portuaria confiando no papel que vai desenvolver o novo presidente da Autoridade Portuaria, como coa Xunta de Galicia, como coa Administración Xeral do Estado, en breve veremos os primeiros resultados de traballo en paralelo aos informes que estamos a encargar á Universidade. Nada máis en este sentido, e insisto para rematar, en que a cidade será máis forte se mantemos os compromisos e os consensos políticos en torno ao noso futuro. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos xa á votación desta moción con esa emenda transaccionada que se incorpora ao texto. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda moción da Marea Atlántica, señora García.
Sí. 8 de xullo de 2019, o Pleno aprobaba por unanimidade o Acordo de Organización que regula as retribucións dos concelleiros e concelleiras, pero tamén outras moitas cuestións, como a periodicidade das sesións, as comisións informativas, coas súas presidencias, os representantes nas empresas públicas e demais. A Marea Atlántica solicitou daquela votar por separado a parte salarial, porque non estábamos de acordo coas retribucións que se plantexaban que experimentaban unha suba considerable. A solicitude de votar foi separadamente foi denegada e aportamos con todo o noso voto a favor polo resto das cuestións que efectivamente foran negociadas. Porque nos sí, señor Laje, somos de cumplir acordos. A Marea Atlántica renunciou ás indemnizacións ou dietas por asistencia a órganos, entendendo que xa se nos paga por iso e que o espírito da norma é compensar o traballo dos cargos electos que non perciben un salario como tal. Sería o caso, por exemplo, da señora Martínez Zacón. En aplicación do noso Código Ético, ademais, concelleiros eventuais da Marea Atlántica pasamos a percibir un máximo de 35.000 euros brutos ao ano, cedendo os excedentes á organización. Con eses fondos, a Marea Atlántica abriu a Oficina dos Dereitos, que xa realizou máis de 400 intervencións para axudar a xente dentro do marasmo administrativo de axudas sociais e recursos. E subvencionou a 5 proxectos de 5 entidades da cidade que apoian diferentes colectivos vulnerables, dende a óptica da axuda mutua e da emancipación. O salario dos representantes públicos é frecuentemente criticado pola cidadanía. De feito, últimamente outras administracións tiveron que recuar na súa intención de incrementar o salario dos políticos. O goberno de PSOE e Unidos Podemos, no Estado, renunciou ao incremento salarial previsto e a Xunta tamén tivo que rectificar, aínda que mantén o 0,9 de suba ao persoal directivo. O debate cidadán parte de 3 consideracións bastante claras. Primeiro, a vocación de servizo público da política versus o interese particular. En segundo lugar, a empatía e o compromiso ético coas necesidades da cidadanía, en máxime nun momento de crise como que estamos a vivir. E, en terceiro lugar, a relación entre as prioridades da xente e as prioridades políticas. Fronte a iso, hai quen opina que ter salarios abultados é dignificar a política e así chegamos a situacións como a do voceiro do Goberno municipal, que ademais de percibir os seus 60.000 euros brutos ao ano pola súa dedicación exclusiva na Deputación Provincial, embolsa outros 50.000 máis ou menos anuais brutos pola súa asistencia a órganos municipais. En total, 110.000 euros brutos ao ano, que supera incluso as retribucións do presidente do Goberno do Estado. Para nós, cobrar 110.000 euros brutos ao ano como representante público, mentres a xente o está pasando mal e está agardando a que cheguen as axudas, non é dignificar a política, é máis ben o contrario. É abusivo, é desproporcionado e é moi difícil de comprender. Para nós, dignificar a política é, en primeiro lugar, facer públicas as retribucións dos cargos políticos e que a cidadanía as coñeza e chegue ás súas propias conclusións. Polo contrario, aquí non se fan públicas máis que unha parte pequena delas. Dignificar a política é vivir de maneira semellante á cidadanía que se representa e tela sempre como espello, como a norde e como a referencia. E non perder nunca a perspectiva de que hoxe en día é difícil pagar un aluguer, é difícil pagar unha hipoteca, é difícil cambiar de coche ou é difícil, mesmo en moitos casos, chegar a fin de mes e soster un fogar. A política está aí precisamente para solucionar este tipo de problemas. Dignificar a política é antepoñer sempre os intereses da cidade e da cidadanía por riba dos propios ou por riba dos do partido, aínda que sabemos que neste caso ambos non son coincidentes. As persoas que ostentamos un mandato cidadán non debemos limitarnos a reiterar na nosa comunicación política como un mantra que debemos dar exemplo, senón que debemos aplicar na praxe dinámicas tendentes ao coñecido como a bo goberno. Por iso a Marea Atlántica propón que se tomen medidas para evitar os sobresoldos a cargos públicos derivados da asistencia a órganos e que se publiquen as retribucións completas dos cargos electos, incluindo as indemnizacións por asistencia a órganos. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señora García. Señora Faraldo. Bueno, non somos en Podemos sospeitosas de non defender as limitacións salariais, a percepción de dietas e a percepción de emolumentos extraordinarios. Non só como concelleiras, tamén como diputadas e tamén os nosos representantes nacionais.
como ben se comentou aquí, teñen esas limitacións salariais. Pero este tema non pode solucionarse a golpe de escándalo, con alarma social xerada e baixo a calor dunha polémica que máis parece un combate a campo aberto. O prudente, nos parece, é que se abra na propia corporación un debate sosegado e polo miúdo a través dos mecanismos que podan existir e que esta concelleira neste momento recoñece e descoñecer. Unha mesa, unha comisión, un grupo de traballo, etc. A propia moción de Marea Atlántica fala de, canto menos, elevar ao debate e á reflexión. E o que aquí se supón cambios que foron no seu día publicados no Boletín Oficial Provincial e, polo tanto, pola responsabilidade que isto ten desde o meu coñecemento, eu abstereime de votar esta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Teránme escoitado en máis dunha ocasión dicir que en política, como na vida, as formas son moi importantes, porque moitas veces acostuman a ser definitorias do fondo. Por que digo isto? Porque coincidimos en algunhas cuestións de fondo con esta moción. Creemos que as remuneracións dos cargos públicos deben ser dignas, non exaxeradas, e teñen que ser acordes co contexto económico e social. No noso programa electoral figura que os cargos públicos con dedicación exclusiva non percibirán remuneracións extra por asistencia a consellos de administración de empresas municipais e outros organismos, e practicámolo. Os concelleiros do BNG temos renunciado a estas remuneracións. No BNG os cargos electos contribúen cunha cantidade importante ao sostemento da organización. No meu caso, 6.910 euros o ano. Iso a parte da miña cota como afiliado e doutras achegas e cotas que pago para financiar causas sociais e tamén para soster outras organizacións sociais. Quizá froito diso, segundo o Tribunal de Cuentas, o BNG é a forza política no Estado que cubre a porcentaxe máis alta do seu orzamento, coas cotas dos afiliados, achegas de simpatizantes e aportacións de cargos institucionais. E, ademais, o BNG cree que é bo que haxa incompatibilidades. Non son amigo de meterme en casallea. Sei, ademais, que para ser deputado provincial hai que ser concelleiro, pero é realmente complicado compatibilizar unha dedicación exclusiva na Deputación con funcións tan importantes como ser concelleiro delegado de Economía, Facenda e Réxime Interior, voceiro do Grupo do Goberno e a persoa na que recae en boa medida a relación cos grupos da oposición. Pero, aínda que en todo isto coincidamos seguramente co grupo proponiente, discrepamos nas formas, pese a todo o cariño e respeto que me merece a voceira do Grupo da Marea. E as formas, como decía, son moi importantes. Discrepamos nas formas porque, para non desprestixiar a política, o primeiro que hai que facer é non falar de clase política, como se fala na exposición de motivos desta moción. Nós, desde logo, non somos desa clase. Pero, en calquer caso, exercer un cargo público representativo non significa entrar a formar parte dunha nova clase social. Discrepamos nas formas porque esta moción ten de novo nome e apelidos. E a nós nos gustaría que se falase de criterios, non de mocións con nome e apelidos. O mes pasado houve a moción Mónica Martínez, hoxe toca a moción José Manuel Laje, polo camiño que imos, o mellor no próximo pleno, chegará o turno da moción Isabel Faraldo. E por moito que pensemos diferente, neste concello temos que falar todos os días. E non podemos pechar as portas a acordar. E é difícil se ás veces confundimos a discrepancia coa bronca e a descalificación. Esas actitudes sí que desprestixian a política. Discrepamos nas formas porque, por moi críticos que sexamos co goberno, non se pode falar das maravillas do Pacto a Coruñesa, expresión que o BNG nunca utilizou, e o mes seguinte disparar con lanzagranadas. E discrepamos nas formas porque todos votamos unánimemente os acordos organizativos do Concello que incluían a proposta de retribucións, asistencias e indemnizacións dos membros da corporación, máis alá de se logo algúns individualmente renunciamos, como renunciamos, ou o que facemos coas nosas percepcións, que acabo de aportar unha serie de datos. Polas razóns devanditas, o BNG vai absterse nesta votación.
Tamén na votación da emenda do Grupo Socialista, porque, aínda que é certo que os acordos organizativos do Concello foron votados por unanimidade e, por tanto, hai que cumprilos, a aceptación de emenda conlevaría a supresión do punto segundo, relativo ao portal de transparencia. E a transparencia é o mellor antídoto contra as actitudes de desprestixio da política. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Antes de nada, y una vez que se ha confirmado que este es el último pleno de mi compañero Martín Fernández Prado, bueno, pues lo quiero despedir como se merece, después de 9 años trabajando con él, un gran compañero. Con el permiso del señor Díaz Villaoslada, el mejor concejal de urbanismo que ha tenido esta ciudad. Ojalá usted le iguale por el bien de la ciudad, pero lo tiene complicado. Preparado, con la ciudad en la cabeza, y yo creo que desearle todo el éxito, porque el éxito de Martín Fernández Prado va a ser el éxito de la ciudad. Y es una pena que justo tenga que decir esto y ahora meternos en este asunto que creo que no procede. Y lo voy a explicar. Primero, porque hay asuntos más importantes y de interés para la ciudad que estar debatiendo sobre estas cuestiones, ¿no? Y además que es un acuerdo que se ha aprobado por unanimidad todos los grupos, incluido la Marea Atlántica, que lo ha votado a favor. Porque llevan haciendo demagogia con este tema desde 2015, hablando de su código ético, de sus donaciones, y ustedes cobran más de 40.000 euros. Es más del tope salarial que ustedes se han puesto, que se lo han puesto ustedes, no se lo hemos puesto los demás, y han votado otros sueldos. Algunos bastante más. Se pueden enseñar sus nóminas, si quieren ser tan transparentes. Está en la web municipal, publicado lo que cobran, sus declaraciones del IRPF, que ya no han vuelto a colgar, porque las colgaban antes, ahora ya no las cuelgan, ya no las publican. ¿Ustedes saben lo que donamos al resto de la corporación? No lo saben porque no lo aireamos, porque es que yo creo que si alguien dona, por supuesto, todo el mundo contribuye a los gastos de los partidos políticos, que es la manera de sostenerlos, pero lo que hace cada uno altruistamente debe pertenecer al ámbito privado de cada uno. Yo creo que no es cuestión de airearlo, para decir que somos más buenos que nadie. Que a lo mejor ustedes se tenían que callar porque quedaban mal y todo. Entonces es una doble moral que demuestran los ministros de Podemos también, que en el gobierno más numeroso de la historia, con más asesores, más altos cargos, que pretendían subirse el sueldo a su estimada Yolanda Díaz, el señor Pablo Iglesias, Irene Montero, su caso Plon, lo que tanto criticaban, que iban a vivir en Vallecas, que no iba a salir de allí en su piso de toda la vida, de 60 metros, aún no sé si era menos. Ella sale en las revistas del corazón, eso era cosificar si lo hacía la Presley, pero si lo hace ella, pues ya no, es estupendo y además, bueno, es una cosa muy normal. En fin, yo creo que ya ese discurso no cuela. Dicen una cosa, pero luego todo el mundo sabe lo que hacen. Han defraudado a mucha gente, no a nosotros, a sus votantes, que creían que ustedes eran os do común, os do común. Bueno, termino. Vamos a votar a favor de la enmienda del Partido Socialista, por coherencia, porque es el acuerdo que hemos adoptado todos en julio del año pasado en este salón de plenos, y no podemos apoyar, obviamente, la moción de la Marea Atlántica porque es ilegal, porque la alcaldesa no puede adoptar ningún acuerdo para restringir las indemnizaciones. Es lo mínimo, por reglamento, por ley, por acuerdo plenario, lo mínimo que tienen que cobrar los concejales. O sea, tengan o no tengan sueldo. Tengan o no tengan. Lo que sí puede es decidir cortar los sueldos, fíjese. Los sueldos sí que los puede suprimir, las indemnizaciones no. Y además son públicas, lo que están publicadas, están en el acuerdo de organización. Lo que sí me gustaría recordarles es que además, entre esos acuerdos, y además el reglamento así lo dice, esto al Grupo Socialista, al Gobierno, también se prevé que los grupos municipales tengan los medios materiales suficientes para el ejercicio de sus funciones. Vamos a tener que empezar con el ruego del anterior mandato. Bueno, pues hemos pedido unos ordenadores que yo tengo, el mío que tenía cuando gobernaba en 2015, me fui de allí, o sea, hace 5 años, y ya lo tenía cuando llegué, que era el de Garcés, fíjese, pues sigo con el mismo ordenador que tarda media hora en encender. Eso y unas sillas, no pedimos más. A la Marea Atlántica, que tanto se quejan, les pintaron el local, les dieron sillas, unas mesas, el sofá para el pasillo. Bueno, desde hace 1 año, que tienen todo estupendamente, eso es verdad. Bueno, pues solamente pedimos
que nos actualicen los ordenadores, si es posible alguno por lo menos, y unas sillas para que la espalda no se resienta más. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, hoxe mesmo firmei unha compra de ordenadores, o sea que digamos que o Nadal virá con agasallo e teñen razón. O Grupo da Marea Atlántica pideu todo o que pideu e se lle dou satisfacción, a pesar de que o local e o grupo o espacio que ocupan o ocupou o Grupo Socialista durante 8 anos e nin foi pintado, nin houbo ordenadores, nin houbo de nada, pero, bueno, non somos todos iguais, quero dicir, creo que a dignificación dos grupos municipais coincidirán comigo, aínda que non nos concedan moitas cousas, que creo que estamos tratando a todo o mundo como se debe de facer, independentemente da cor política, non? Bueno, en primeiro lugar, agradecerlle, como non pode ser de outro xeito, a coherencia a señora Gallego. Aquí se trae un debate que, efectivamente, pode ser un debate que se pode dar, todos os debates se poden dar. De feito, o 8 de xullo de 2019, este mesmo pleno aprobou por unanimidade o acordo de organización para regular o funcionamento da corporación. Ese pleno de organización é o ámbito no que se establecen os ingresos que perciben os cargos electos do Concello e tamén as indemnizacións por asistencia a órganos de goberno. Non está de máis recordalo. Tampouco está de máis recordar que, aínda que un repita moitas veces unha falsedade, non é certo. E vou decir aquí neste salón de plenos. En primeiro lugar, porque non teño que presumir de nada, pero creo que fun o primeiro cargo público galego que fixo pública a súa declaración de bens. Co cal, leccións da Marea Atlántica que non existía ningunha. Ano 2010. Non existía, nin tiñan visos de existir. Por lo tanto, lección de ningún tipo. Segundo, eu non cobrei 110.000 euros como vostedes repiten e lle contan a algunha xente para que lles faga eco. Pódenos seguir dicindo, pero é falso. En calquera caso, señores da Marea, os termos do acordo de organización os coñecían vostedes perfectamente e daquela non tuveron reparos. Vostedes o que teñen é unha doble moral. Fixeron bandeira disto, pero non foron coherentes, porque vostedes non votaron en contra. Vostedes viñeron a pedir salarios para os seus concelleiros e concelleiras. E non quero deixar de recordar o que lle costa a este Concello pagar os salarios da Marea Atlántica durante este mandato, porque poden renunciar a eles. Vostedes costan a este Concello 1.323.188 euros durante o mandato. Concretamente, costan 330.000 euros, 797 euros ao ano. E con todas estas propostas que facía vostede, señora García, que falaba de subvencionar, nun terreno así moi comunitario, poden cedelo á cociña económica, poden cedelo a unha ONG, poden cedelo a quen consideren. Incluso, fíxense máis, se vostedes consideran que hai un exceso de gasto, dado que están na oposición e non teñen a carga de traballo do goberno, a alcaldesa está facultada para outorgarlles ou para retirarlles salarios. E eu creo que en coherencia co que dicen, porque iso é o que di o acordo, non sei se o saben, iso é o que di o acordo. O acordo ao que vostedes agora, é dicir, nunha doble moral, renegan, di o que se cobra por asistencia aos órganos, ás xuntas de goberno, ás comisións, sesan de voceiros ou ás comisións informativas, ás mesas de contratación e a outros órganos. Non dice que vostedes teñan que cobrar máis nin menos, pero vostedes non decidiron cobrar medias dedicacións. Vostedes viñeron a pedir cobrar moito máis do que cobraban como concelleiros de goberno. A señora voceira da Marea e o señor vicevoceiro, canto cobran máis? Un 25% máis do que cobraban cando gobernaban, é dicir, cando tiñan que estar full time traballando no Concello. Por lo tanto, o que teñen é que ser coherentes. É
renuncien a esos salarios, e que vostedes lle supoñen a este Concello 1.323.000 euros. E a verdade, agora non sei se salen caros ou baratos. O que sí sei é que lle saíron bastante caro á cidade da Coruña a súa xestión, aínda vindo a decir que iban a cobrar pouco. Vostedes instaláronse na demagoxia e intentan cultivar o populismo de cadena 100, porque é un populismo bastante rancio e barato. Eu non acepto leccións de vostedes e o Grupo Socialista tampouco sobre vocación de servicio público. Mire, formo parte dun partido cunha longa tradición, señora García, un partido que ten axudado a construir este país, un partido que ten a moita xente aínda hoxe sin saber onde están moitos dos seus membros. Vostedes nin teñen tradición, e o seu estado de descomposición o que non pode facer que se embarre todo, porque aquí se creou un clima de confianza, un clima de relación entre todos os grupos, e vostedes, con tal de tapar, é dicir, a súa situación, porque vostedes, remato, señora alcaldesa, que non lles gusta que diga, vostedes hoxe montan esta performance porque hoxe é o día no que a Marea Atlántica pasa de 6 concelleiros a 5, o día da ruptura da Marea Atlántica. E saben perfectamente que a mí non me gusta falar das outras organizacións. Polo tanto, leccións ningunha, coherencia toda. E se están en desacordo cos salarios que perciben, eu o que lles recomendo é que fagan a renuncia aos mesmos, porque se non fan a renuncia aos mesmos, incluso a propia señora alcaldesa pode tomar a decisión de que non cobre, se consideran que vostedes posibilidades. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Hai unha emenda presentada á moción. A propoñente acepta a emenda do Partido Socialista? Non. Procedemos, polo tanto, en primeiro lugar a votar a emenda. De non prosperar esta, se votaría a moción. De prosperar esta, quedaría xa así. Votos a favor da emenda presentada polo Grupo Socialista? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois queda aprobada a emenda e xa non há lugar a votación da moción. Pasamos á terceira das mocións da Marea Atlántica. Señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. Si esta foi a nosa performance o día que, lamentablemente, unha acta da Marea Atlántica acaba noutras mans, cal foi a súa, señor Laje, o día que o seu goberno pasou de 10 a 9 e que decidiron que sentase ao seu carón no salón de plenos unha compañeira sen competencias. Os datos que a Marea Atlántica ten sobre os seus ingresos en concepto de dieta son datos oficiais facilitados polo Goberno a petición deste concelleiro como cidadán ao amparo da Lei de Transparencia, porque de outro xeito non era posible conseguilos. Publicarémolos na súa integridade e publicaremos tamén os minutos de traballo cos que vostede se fai merecente, segundo o seu criterio, desas dietas, para que a cidadanía poida saber non só o que cobra, senón o que cobra por minuto. Este vicevoceiro, por alusións, este vicevoceiro segue cobrando o mesmo que no pasado mandato, 35.000 euros brutos ao mes, e o resto, como explicou a nosa voceira na súa intervención, cale, por favor, que estou no uso da palabra. Como explicou a nosa voceira antes, o resto se traslada á organización e se destina aos fins que a nosa voceira explicou. A Marea Atlántica, efectivamente, non existía antes de 2014, non existía tampouco canto vostede asesoraba o señor Baltar en materia de transparencia. Supoño que esa sí é unha referencia e unha mostra de exemplaridade en materia de transparencia. En fin, posto que a maioría da corporación decidiu lexitimar e blanquear o seu salario de 110.000 euros ao mes, pensaba regalarlle un libro, pero voulle simplemente recomendar, supoño que non terá problema en adquirilo persoalmente, digo porque lle vin interese na cuestión do lado escuro das axendas urbanas ao comezo deste pleno. O libro titúlase Cidades resistentes, cidades posibles. É un libro interesante porque conta efectivamente como se xestou a xenda urbana e que cousas foron quedando polo camiño. Unha desas cousas que foi quedando polo camiño, que acabou minimizada na xenda urbana, foi o dereito á vivenda.
En España o dereito a vivenda padece aínda máis que noutros lugares porque, lamentablemente, se cumpriu o desexo expresado por aquel ministro franquista que decía que queremos unha España de propietarios e non de proletarios. Efectivamente, España é unha democracia de propietarios, ten unha taxa de propiedade na poboación cercana ao 78%, son 12 puntos por enriba da media europea e, ademais, e isto é ainda máis importante, a transformación do solo, a extracción de plusvalías no solo, a construción de vivenda, ven sendo tradicionalmente o modelo de especialización da economía española ou do capitalismo español. Todo isto para decir que, mentras iso non se toque, mentras a transformación do solo siga ocupando ese lugar central no capitalismo español, vai ser moi difícil que o dereito a vivenda deixe de ser no Estado español un dereito de segunda. Con todo, nos últimos anos, para ben e para mal, algunhas cousas teñen mudado. Sabemos que ese modelo saltou polos aires hai agora 12, 13 anos na crise, na gran recesión de 2008, un enorme naufraxio no que en cuxo rescate se deu prioridade a bancos e inversores fronte ás vítimas máis débiles e, lamentablemente, no contexto actual, de enorme dificultade derivado da pandemia e cunha crise económica e social evidente asociada, volve a poñerse de manifesto. Creo que as políticas públicas neste contexto están a ser xa distintas das que se aplicaron hai unha década, entre outras cousas porque hai algunhas cousas que cambiaron neste tempo. Non me refiro únicamente ou nin principalmente á composición do Goberno do Estado, refírome a que creo que a experiencia de 2008 provocou un cambio no sentido común maioritario da sociedade española. Creo que na última década e media naceron ferramentas importantísimas de loita polo dereito a vivenda como a plataforma de afectados pola hipoteca e, máis recentemente, os sindicatos de inquilinas, e tamén que se rompeu, ao mesmo tempo que o bipartidismo, un certo consenso das elites en torno ao papel da vivenda na economía española. Creo que todo isto está obrigando aos poderes públicos a tomar decisións distintas das que se tomaron hai un tempo, decisións que celebramos, evidentemente, pero que nos parecen insuficientes e de aí o espírito da moción, cuxa proposta de acordo non me dá tempo a reproducir, pero que todos e todas vostedes teñen, na que pedimos máis ambición, máis valentía ao Goberno do Estado a hora de prohibir cortes de suministro, desafiuzamentos, e abordar a demorada unha e outra vez regulación dos alugueres e onde tamén lle pedimos máis implicación á Xunta de Galicia e lle propoñemos ao Goberno Municipal ou lle ofrecemos ademais a nosa colaboración para impulsar un plan polo dereito a vivenda e ampliar as funcións da Oficina Municipal correspondente. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Señora Faraldo. Cando estás a falar do dereito á vivenda, dende Unidas Podemos sabemos ben do que falamos pola implicación e a sensibilidade que temos respecto deste dereito fundamental recollido na Constitución. A nosa presencia no Goberno Central supón un cambio radical co feito ata o de agora. Somos totalmente conscientes do que se está a facer, de que hai moito todavía que facer, pero que se están conseguindo avances considerables. Exemplo disto son os presupostos xerais do Estado e como muda ese orzamento en materia de vivenda. Sube un 368% duns escasos 481 millóns a uns 2.253 millóns nun solo exercicio orzamentario, a maior subida da historia. Tamén é exemplo a recente prohibición dos desfiuzamentos sin alternativa habitacional mentras dure o estado de alarma, non entendendo, ademais, como alternativa habitacional os albergues. A nosa loita polo dereito á vivenda é clara, continua e incansable. Estáse a cumprir o que reclamaron as cidades no seu momento. Quero recordar nesta intervención o movimento das cidades do cambio do 2017, no que se solicitou ao Ministerio daquela en mans do PP que aumentara a dotación de vivenda, posto que se situaba nesos 481 millóns. Os presupostos xerais do Estado están a cumprir
o que as cidades do cambio solicitaban, destinando unha partida a vivenda por riba dos 2.000 millóns de euros, valor que se solicitaba ante os grandes recortes do PP. Temos claro que se Unidas Podemos non estivese traccionando para o cambio político, para que este cambio político aconteza, non estaría a pasar. Polo tanto, en materia de vivenda, en todo o que sea protección ou dereito a vivenda, sempre van a contar con nós. Votaremos que sí a moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Señora Beira, polo Bloque Nacionalista Galego. Sí, en primeiro lugar, quería sinalar que desde o BNG imos votar a favor desta moción. Evidentemente, o dereito á vivenda é un dereito que no Estado español é máis ben un dereito de papel mollado, porque efectivamente non se cumpre en absoluto. E podemos falar do caso concreto da cidade da Coruña, podemos falar dos desafiuzamentos que temos vivido na cidade da Coruña, algúns con titulares manifestacións na rúa, outros sen ela, todas e todos temos na cabeza o desafiuzamento de Aurelia Rei, onde, por certo, os antidisturbios arrastraron o meu compañeiro Francisco Jorquera polo chan por defender o dereito a unha vivenda digna, a unha vivenda que non desafiuzasen a unha señora dunha idade máis que avanzada, o desafiuzamento de Elizabeth Sanlés, o desafiuzamento de Varo e da súa familia do ofimático para logo non construir absolutamente nada nese terreo, ou outros tantos desafiuzamentos anónimos que teñen acontecido na nosa cidade e que realmente deberían de ocupar moitísimo máis o noso tempo. Efectivamente, podemos falar da situación da vivenda na nosa cidade, como hai na Coruña temos uns prezos absolutamente desproporcionados de vivenda, podemos buscar como están os prezos da compra-venta de segunda man ou de primeira man, podemos ir ao Corralón da Gaiteira e ver como costan pisos máis de 300.000 euros, pisos novos, ou podemos ir ao mercado de segunda man e podemos ver como efectivamente os pisos están a uns prezos que non son accesibles para a maioría social da nosa cidade. Podemos falar de como está o aluguer e pode falar tamén o Goberno municipal que fixo desde Emusa un proceso de posta a disposición da propia empresa municipal de vivenda de alugueres e comprobou perfectamente como están os prezos dos alugueres na nosa cidade. Pero non é só o prezo do aluguer. En que estado están, nunca mellor dito, os pisos que se poñen en aluguer na nosa cidade? E que están nunhas situacións que son realmente bochornosas para os prezos que se piden. E isto, con unha cidade, cuns salarios precarios, os que, como digo, non permiten que as maiorías sociais poidan financiar hipotecas, poidan financiar, incluso facerse cargo de alugueres dunha maneira cómoda ou que a nosa mocidade non poida nin sequera emanciparse. A Coruña, ademais, que é unha cidade que está absolutamente terciarizada, coa implicación que ten iso para os salarios e a precarización dos salarios. Podemos falar tamén das persoas que perciben pensións e como isto é un auténtico problema, facerse cargo de alugueres na terceira idade. Podemos falar da accesibilidade das vivendas, podemos falar de como as vivendas son auténticos cárceres para as persoas que teñen diversidade funcional. Claro que é preciso intervir na vivenda, claro que é preciso regular o prezo da vivenda, claro que é preciso regular o aluguer, claro que é preciso promocionar a vivenda pública, pero, sobre todo, é preciso promocionar o aluguer público, porque, miren, non sei se vostedes miran con asiduidade ao rexistro de demandantes de vivenda da Xunta de Galiza. Está prácticamente sempre nas 1.200 familias que requiren unha vivenda en aluguer de promoción pública e 186 familias que requiren vivenda pública en réxime de compra. Claro que é preciso intervir no mercado da vivenda e na regulación do aluguer. Por iso, nós presentamos dúas mocións no pasado
pasado mandato precisamente para tratar este tema e para que houvese políticas valentes por parte do goberno anterior. E quixera determe nunha cuestión para rematar. Fálase de información sobre as axudas, información e asistencia ás familias afectadas en procesos de execución hipotecaria e demais. Totalmente de acordo. E o Concello tamén debía de facer outra cousa, informar as persoas que están alugadas dos seus dereitos, porque hoxe en día prodúcense unha serie de abusos nos alugueiros que son absolutamente infames e que debíamos as administracións públicas tamén atallar. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señor Deus. Moitas grazas. Volvemos a debatir en este pleno unha moción relativa a buscar soluciones al problema de la vivienda, sin duda uno de los retos fundamentales para todas las administraciones públicas del Estado. Dicho de otra manera, garantizar que todas las personas puedan acceder a una vivienda digna y adecuada constituye un derecho que debe guiar a los poderes públicos, generando las condiciones necesarias y estableciendo las normas pertinentes para hacerlo. Así lo consagra el artículo 47 de nuestra Constitución, la Declaración de los Derechos Humanos de 1948, en el documento El derecho a una vivienda adecuada de la ONU o en la Carta Europea en su artículo 31. Por tanto, se pone de manifiesto la necesidad del compromiso de todas las administraciones públicas, cada una en su ámbito competencial, para garantizar a todas las personas el acceso a una vivienda que le permita llegar a un nivel de vida adecuado. Efectivamente, la crisis sanitaria originada por la COVID-19 ha puesto de manifiesto también la necesidad de una respuesta inmediata de las administraciones en muchos frentes, la vivienda también. En cuanto al Decreto Ley 7/2019 de 1 de marzo, numerosos juristas ya apuntan a que, al contrario de lo que se pretende, se reduzca la oferta y se incrementen los precios del alquiler de las viviendas por las medidas intervencionistas que contiene. Se trata del sexto régimen jurídico aplicable a los contratos de arrendamiento en un corto plazo de tiempo, que además no ha sido refrendado por el Congreso, sino por la Diputación Permanente, lo que pone en tela de juicio su constitucionalidad. Desconozco los datos, señor Martínez, que usted utiliza para realizar determinadas afirmaciones, pero yo le voy a facilitar algunos que dejan patente la implicación de algunas administraciones, como es la Xunta de Galicia. Fíjese, Galicia dispone de 3.100 viviendas para alquiler social, en la que invirtió 3 millones del remanente de 2018. El bono de aluguer social para familias con dificultades, bajada de impuestos para la compra de vivienda usada para residencia habitual. Y en Galicia se duplicaron las ayudas para acceso a la vivienda a familias vulnerables, 15,5 millones de euros en 2019. En nuestra ciudad, la Xunta de Galicia ha puesto 3,2 millones de euros para el edificio de viviendas en Suxán. La Xunta es la única administración que está construyendo viviendas en nuestra ciudad, 40. Por cierto, la Marea bloqueó su licencia durante más de un año. 6 millones de euros para las cuotas de urbanización de Suxán, de los 25,5 millones totales que aporta la Xunta. La Xunta acaba de adjudicar 3 parcelas de suelo urbanizado para la construcción de 194 viviendas protegidas y 91.800 euros para las 5 viviendas que el Concello va a construir en Marqués de Pontejos. Se ha anunciado, además, la puesta en marcha del Pacto Social de la Vivienda, que guiará la acción del Gobierno en los próximos 5 años, movilizando 72 millones de euros para medidas de acceso a la vivienda, rehabilitación y suelo residencial, con lo que se pretende beneficiar a más de 70.000 gallegos. Además, se han tomado medidas específicas durante el periodo de la pandemia, entre ellas el bono de alquiler social, que no se paga ninguno de los beneficiarios durante todo este año. 8 millones de euros para ayudas al alquiler de personas en situación de vulnerabilidad a consecuencia de la pandemia. Se movilizarán el próximo año 28 millones para facilitar la compraventa de alquiler y vivienda y se reservan, además, 3,3 millones para el bono de alquiler social, aumentando la partida un 13% de 2020. En contraposición con estas políticas, ustedes fueron gobierno. Les voy a recordar lo que ustedes hicieron. En 4 años firmaron el menor número de contratos de alquiler de viviendas municipales, 14, contra las 84 que había firmado el Partido Popular. Prometieron construir más de 100 viviendas sociales municipales. No hicieron ninguna. Fracasaron en el plan de compra de viviendas. 5 de las 6 adquiridas, anuladas. Tardaron 3 años en acabar parte de la urbanización de Suxán, cuando ya estaba prácticamente rematada. Y bloquearon, además, la construcción de nuevas viviendas, bloqueando la concesión de las licencias. En el periodo del Partido Popular se construyeron 744 viviendas, 49 viviendas, recordemos, en la peor época de la crisis económica y con Marea menos de 100. También quiero recordarle a la señora Faraldo, desearle mucho éxito en esa política de vivienda que su parte de gobierno de Podemos tiene, más éxito que lo que están teniendo con el de la renta social.
Por todo ello, y a pesar de compartir la necesidad de facilitar el acceso a la vivienda, especialmente a los colectivos que experimentan mayores dificultades, no podemos apoyar esta moción en los términos en los que se presenta. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Pecha o debate o señor Díaz Villoslada. Sí, que pena falar desta moción sobre un aspecto tan esencial da vida das persoas como o dereito á vivenda, efectivamente un dereito constitucional moitas veces esquecido, que hai que reforzar e que incluso habría que darlle máis garantía constitucional. Digo que pena que entráramos neste debate salindo do charco da moción anterior. Simplemente creo que o señor Jorquera deixou clara as posicións que merece esa moción. Non digo nada máis. Tamén é certo que por parte de Marea Atlántica falar de políticas de vivenda é moito falar visto os resultados do mandato anterior. Tamén o digo con todo o respeto, pero cos datos que temos encima da mesa. Nos imos apoiar esta moción, non imos facer ningunha emenda, aínda que temos algúns aspectos que salientar. Esta é unha moción similar ou que continúa na liña da que presentara a Marea Atlántica tamén no pleno de xuño, e en ese sentido nos reiteramos os nosos posicionamentos establecidos naquel debate, e basicamente esta moción formula tres cuestións, unha nas que se dirixe a Administración do Estado, no Goberno do Estado, outras nas que se dirixe a Xunta de Galicia e unha terceira parte en que se dirixe ao Goberno municipal. Efectivamente, como sinalaba a señora Faraldo, o Goberno do Estado vén de anunciar por parte do ministro Ábalos que, máis que por un problema de técnica orzamentaria nos orzamentos aéreos do Estado vía decreto-lei, arbitrarase esa moratoria de desafiuzamentos non vencellada exclusivamente a situacións da pandemia. O que é certo é que tamén anunciaba o ministro que esta moratoria tamén debe coordinarse coa Administración de Xusticia e coas comunidades autónomas que teñen competencias máis que sobradas para garantir solucións habitacionais dentro dos fondos que xestionan do Plan Estatal de Vivenda. Por certo, tamén compre ter moi claro que sempre ten que asegurarse que exista título xusto para a posesión e ocupación da vivenda. En este sentido, como decía, nos naquela moción de xuño, e reiteramos en esta moción, o compromiso do Goberno municipal é triple en materia de vivenda. Un compromiso de levar adiante, poñer en marcha un plan municipal de vivenda para o período 2021-2027, nos eidos da competencia evidentemente municipal, impulsando bastante máis a bolsa de alugueiro social municipal, impulsando o obxectivo social principal da empresa municipal de vivenda mediante a xestión e promoción de solo, e, en segundo lugar, mediante un reforzo das políticas de rehabilitación, e, en ese sentido, a nova ordenanza de rehabilitación creo que nos dá un marco suficiente para tratar de impulsar as necesarias actuacións de rehabilitación. Onte mesmo, na Xunta de Goberno Local, aprobamos a convocatoria para reforzar con 2,6 millóns de euros precisamente as actuacións de eficiencia enerxética e de accesibilidade nos edificios de vivenda. E un terceiro aspecto que non podemos esquecer nunca, que traballar conxuntamente coa Consellería de Benestar Social nos procesos de erradicación de asentamentos chabolistas. Pero en ese sentido, e tamén o comentaba a señora Beira, a situación das cidades, a oferta do mercado exixe precisamente intervir no mercado. Intervir no mercado significa intervir polo lado da oferta, mais tamén na medida do que se poida polo lado da demanda. E polo que respecta ao lado da oferta, nos estamos a traballar en materia de xestión de solo e de promoción urbanística para mobilizar un total de 1.500 vivendas de protección oficial. É certo que tamén hai que, e vou rematando, señora alcaldesa, os procesos de vivenda, porque se non intervimos no mercado polo lado da oferta, pero tamén, na medida posible, polo lado da demanda,
é difícil, evidentemente, asegurar oferta suficiente, porque, e remato, cos datos dos que podemos dispoñer sobre porcentaxe de vivenda principal e habitual no Parque Municipal da cidade, os datos de vivenda baleira, a taxa de alugueiros, que na Coruña está preto dun 29%, moi por riba a taxa de alugueiro de outras cidades galegas, ou as proxeccións demográficas, por moi catastrofistas que en outros ámbitos podan ser, podemos estar a traballar nunha perspectiva demográfica 2033 que indica que necesitamos promocionar edificación e rehabilitación de vivenda para atender ese crecemento demográfico, para atender a necesaria incorporación á vivenda dos menores de 35 anos, porque non olvidemos que 3.000 demandantes de emprego están no rexistro único da Xunta. E remato, señor Deus, as políticas de vivenda por parte da Administración autonómica foron e siguen sendo inexistentes cando se nos fala de que os esforzos de toda a Xunta de Galicia na remato, 40 vivendas de protección oficial son absolutamente ridículos. Máis nada e gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Non constan enmendas a esta moción, por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada por maioría absoluta. Remata o turno da Marea Atlántica. Pasamos xa ás mocións presentadas polo Grupo Popular. A primeira... Sí, poden sair. Sí. A primeira é para instar ao Goberno a modificar a Lei Orgánica de Modificación da LOE. Señora Gallego, ten a palabra. Muchas gracias. La LOMLOE o Ley CELA fue tramitada por el Gobierno de España de espaldas a la comunidad educativa en particular y a la sociedad española en general. Inició su trámite parlamentario en pleno estado de alarma y el Gobierno utilizó la situación de pandemia para acelerar los plazos parlamentarios y hurtar el debate que una ley de estas características exige. El proyecto de ley no fue informado por el Consejo de Estado ni por el Consejo Escolar del Estado. Se rechazó la solicitud del Grupo Popular para que expertos y representantes de la comunidad educativa informaran y asesoraran a la Comisión de Educación y FP del Congreso, un hecho sin precedentes en el debate de otras leyes educativas. La votación de todas las enmiendas al articulado y el debate público en la comisión se desarrolló en una única sesión. Los diferentes grupos parlamentarios tuvieron que debatir y votar en una única sesión más de 1000 enmiendas. Además de esta falta de diálogo, consenso y transparencia, la Ley CELA representa la imposición de un modelo caduco, anticuado y superado, el de la LOE de Zapatero, que condujo a nuestro país a tasas de abandono educativo próximas al 30%. La Ley CELA supone la ruptura del pacto constitucional en materia educativa. Es un ataque frontal a nuestra democracia y un freno para que nuestro sistema educativo alcance los niveles de calidad, equidad y libertad propios de los sistemas educativos más modernos e innovadores. Por ello, desde el Partido Popular instamos al Gobierno de España, entre otras cuestiones, a volver al pacto constitucional en materia educativa y a respetar la doctrina constitucional en sus diferentes sentencias que garantizan el derecho de las familias para elegir el modelo educativo y el centro donde escolarizar a sus hijos. Adoptar las medidas oportunas para que la enseñanza de la lengua castellana y las lenguas cooficiales no sea fuente de discriminación en el ejercicio del derecho a la educación. Garantizar la existencia y gratuidad de los centros de educación especial, tanto en la red pública como en la privada, concertada, como elementos importantes de un modelo educativo especializado y plural que permita elegir a las familias la opción más adecuada a sus intereses y necesidades. Incorporar las medidas de calidad y excelencia referentes en los países de nuestro entorno, implantar las medidas que incrementen la cohesión y vertebración del sistema educativo y garanticen la igualdad de oportunidades, avanzar hacia la modernización y transformación del sistema educativo, bueno, y alguna más. El Partido Popular ya anunció la interposición de un recurso de inconstitucionalidad contra la Ley CELA para garantizar que no se vulneren los derechos recogidos en nuestra Carta Magna, como la libertad de elección o el derecho
para recibir educación en castellano, lengua oficial de España, según marca el artículo 3 de la Constitución. Conocemos la doble moral de la izquierda en este país, que aprueban y defienden esta ley y luego mandan a sus hijos a colegios concertados, como es el caso de la propia ministra Celaá. Y estaremos atentos al voto de la exconcejal de Ciudadanos, porque sus votantes y su expartido no están de acuerdo con esta ley. Desde luego, si apoya la moción, yo dejaría el Gobierno. Si apoya la moción, quiero decir, claro. A mí mi conciencia, sinceramente, en un tema tan claro y tan ideológico, por decirlo de alguna manera, no me permitiría, desde luego, seguir en un Gobierno que votase en contra. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Faraldo. Gracias, señora alcaldesa. Traen vostedes hoxe aquí un asunto que se escapa do ámbito competencial do Concello co fin de crear debate e de colocar relato. A nova lei educativa contará con moito máis consenso e máis apoios que as que fixo o PP estando na Moncloa, sempre en solitario e en contra da comunidade docente e estudiantil. O castelán, señores do PP, non está en perigo en Galicia. Eso só o cree Toni Cantón. A realidade é que nin en Galicia, e moito menos na cidade da Coruña, existe conflicto ao redor da lingua. Asuman dunha vez a riqueza que supón esta diversidade cultural. Un dos obxectivos desta lei de educación é que nunca máis, en ninguna das nosas etapas educativas, sucedan casos como o que coñecimos recentemente, no que unha profesora da Universidade da Coruña negase a avaliar un traballo redactado en galego, por exemplo. A obsesión por reinstaurar a reválida do bacharelato, que xa tentaron recuperar nas súas reformas educativas regresivas, denota añoranza por un sistema educativo canto menos antigo. O trato que se lle dá en España a materia de religión sempre foi o máis xeneroso da nosa contorna europea, e máis contando con que, según a Constitución, somos un Estado aconfesional. Por último, o suposto dereito de elección de pais non pode en ninguna maneira ser excusa para que todos os contribuíntes financien con seus impostos o ensino privado, elitista, que en moitos casos segue a segregar por sexos e dándose casos de recadación a través de cotas encubertas como doacións voluntarias. Non podemos mirar hacia outro lado frente a esas prácticas. Votaremos non a unha moción que é máis un debate ideolóxico. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é sabido, BNG estivose na votación da coñecida como Lei Celaá, porque, aínda que coincidimos na necesidade de deixar atrás a LOMCE, creemos que os avances plasmados na lei son insuficientes. Pero precisamente por iso votaremos en contra desta moción, porque o Partido Popular o que nos propón é percorrer o camiño inverso, consolidar o modelo de ensino retrógrado, centralista e uniformizador que representaba a LOMCE, por certo, unha lei que tivo o rexeitamento da gran maioría da comunidade educativa, aí sí que non houbo ningún consenso. E fanno, ademais, cun discurso cheo de falsedades. A función dos poderes públicos ten que ser asegurar de xeito efectivo o dereito á educación, e para iso hai que afortalar a rede de titularidade pública. Por iso, ao noso xuízo, o ensino concertado, mentres o houber, ten que ser subsidiario da rede de titularidade pública. E se eses centros se financian con cargos públicos, as condicións de acceso teñen que ser idénticas ás dos centros de titularidade pública. Gustaríame saber en que ataca a Lei Celaá o que vostedes denominan dereito á elección de centro educativo. En que se quere suprimir as chamadas cotas voluntarias das familias, que é o mecanismo que utilizan moitos centros para seleccionar socialmente os alumnos. De que dereito á elección falan vostedes? Do dereito das familias a escoller centro educativo ou do dereito de determinados centros a escoller os seus alumnos, a segregar, polo tanto? Pois miren, se un centro se financia con recursos públicos, terá que asumir, por exemplo, que se escolaricen nese centro se lles toca as nenas e os nenos do poblado da Pasaxe. E senón, que sexa un centro privado a todos os efectos e quen queira e poida que o pague, pero non que o paguemos todas e todos co diñeiro dos nosos impostos.
Os mesmos que acusan os demais de adoutrinar alporízanse porque a asignatura de religión deixe de ser evaluável, porque ese, señores do Partido Popular, en contra do noso criterio, é o único cambio. Somos respetuosos con todas as crenzas religiosas, pero estas forman parte do ámbito privado, non é función da rede de ensino público adoutrinar. Outra cousa é estudar as religións na súa dimensión histórica, porque as distintas sociedades non se poden entender sen a influencia das religións no pensamento, na cultura e nas formas de relación social. Pero a formación religiosa, o que é estritamente formación religiosa, ten que darse nas familias ou nas igrexas, non nas escolas. É unha falsidade tamén que se pretenda suprimir os centros de educación especial. Pero deixo por o final a falsidade maior, a realidade invertida que vostedes sempre nos describen. O español está en perigo con esta lei. Os mesmos que decretaron que as matemáticas, tecnoloxía e físico-química non podían impartirse en galego, alporízanse de que o castelán non sexa obrigatoriamente a lingua vehicular. Porque, miren, a lei CELA non elimina, en contra do que vostedes din, a condición do castelán como lingua oficial do Estado. Esa condición está na Constitución e que nunha lei educativa non se mencione non significa, como é evidente, que o deixe de ser, aínda que o BNG discrepe, porque o castelán sexa a única lingua oficial do Estado, relegando ao galego, ao euskera e ao catalán a simple condición de linguas cooficiais só nos seus territorios, sí que marca unha discriminación a respeito das linguas que existen no Estado español distintas do castelán. E que nunha lei educativa non se mencione o castelán como lingua vehicular, simplemente o que fai é deixar a porta aberta a que se podan facer no eido educativo políticas de verdadeira normalización a respeto do que acontece, por certo, en Galicia, que vostedes fan políticas de sustitución lingüística, de asimilación lingüística en favor do castelán. Polas razóns devanditas, como evidente, o BNG vai votar en contra desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Boa tarde a todas. Ben, xa anuncio o noso voto en contra desta moción, porque si ben é certo que hai cuestións desta lei que nos parecen insuficientes e tamén moi mellorables, dende logo nin de lonxe, e polos motivos que vostedes recollen nesta moción. En primeiro lugar, non estamos de acordo coa súa moción cando vostedes afirman que se elimina o castelán, non é certo. O que se contempla é permitir o coñecemento da competencia nas distintas linguas e compensar precisamente esas carencias que pudera existir. E a realidade, aquí en Galicia, coñecémola perfectamente, e a realidade é que aquí non se cumpre a normativa internacional nin tampouco europea, en relación coa protección da nosa lingua. En segundo lugar, tampouco estamos de acordo coa afirmación que fan vostedes na moción, onde din que se eliminan as liberdades educativas. Tampouco é certo. Porque, efectivamente, voulles nomear unha sentenza tamén do Tribunal Constitucional, a 133/2010, de 2 de decembro, que trata sobre o ideario educativo constitucional. É especialmente relevante esta sentenza porque ven clarificar que a educación das cidadás nun Estado democrático non é patrimonio exclusivo do entorno familiar. Isto non o di a Marea Atlántica, isto di o Tribunal Constitucional e alega ademais que o dereito á educación, o libre desenvolvemento da personalidade non pode garantirse apartando ao menor no seu proceso formativo dunha sociedade aberta e plural na que debe convivir. Ao contrario, a educación conforme a valores democráticos non é un asunto privado da familia, senón que é un asunto dos poderes públicos que deben garantir a través dun sistema público e plural. Da lei CELA hai cousas que vemos positivas e cousas que vemos negativas. Como cousas positivas, parécenos ben que se eliminen os aspectos máis lesivos da Lei Wert, que se priorice as prazas de titularidade pública na planificación educativa, que se exixan maiores compromisos á educación concertada, posto que tamén reciben financiamento público, que se elimine a repetición inxusta de curso, que se recoñeza a educación formal, que se recoñeza como etapa educativa 03. Sen embargo, hai aspectos que nos parecen negativos. Un deles é que por primeira vez se abra a porta á posibilidade de financiamento privado da educación pública. Isto, finalmente,
o que lles vai a permitir ás empresas é evidente e é pedir algo a cambio, programas educativos, contidos, actividades que obviamente van a introducir nas nosas escolas os seus valores e tamén os seus intereses empresariais. E tamén nos parece insuficiente esta proposta, e vou rematando xa por diversas cuestións. En primeiro lugar, non contempla un compromiso real de financiamento coa educación pública. En segundo lugar, non garantiza tampouco maiores recursos para o alumnado con necesidades educativas especiais. E, en terceiro lugar, non contempla un reforzo tan necesario de persoal e de docentes, nin tampouco unha rebaixa de ratios. En definitiva, creemos que, aínda que ten aspectos positivos, dende logo non soluciona os problemas que vimos arrastrando do sistema educativo e carece tamén, e iso nos parece que é certo, dun debate real con toda a comunidade educativa. Dende logo, o ensino público necesita un maior compromiso e, por último, consideramos que a equidade na educación require ocuparse tamén das condicións sociais para que esa aprendizaxe poida ter lugar. E nisto, nesto último, aínda nos queda moito por camiñar, mais nada, grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Socialista, señor Celemín. Gracias, señora alcaldesa. Partimos de filosofías diferentes, señores del Partido Popular. Por lo tanto, no vamos a aprobar su moción. La LOMLOE, Ley CELA, deroga la ley, la LOMCE, que es la ley IBER, la peor ley de educación de toda la historia de la democracia, la más gregaria y la menos solidaria. La ley CELA busca la cohesión social e igualdad de oportunidades, evitando la segregación del alumnado por razones socioeconómicas o de otra naturaleza, como hasta ahora no ocurría. Establece una proporción equilibrada con el alumnado de necesidades educativas especiales que deberán ser escolarizados tanto en centros concertados como en centros públicos. Se están contando 4 mentiras sobre esta ley. Ni el castellano desaparece, ni los colegios de educación especial se cierran, ni se cargan la religión, ni eliminan la escuela concertada. El castellano no desaparece porque lo único que cambia de la ley anterior a la ley CELA es un párrafo en el que eliminan que se trata de una ley vehicular del Estado, pero añaden que se aplica de conformidad con la Constitución española, como estaba antes. Por tanto, existe un respeto al marco constitucional en relación con el conocimiento de las lenguas oficiales al asegurar que el alumnado tendrá un dominio pleno de la lengua castellana y de las lenguas oficiales donde lo sean. Además, por primera vez, se indica que si se observan carencias en el aprendizaje de alguna de las lenguas, tanto castellana o autonómicas, se proveerán las medidas necesarias para compensar esta situación. Los colegios de educación especial no se cierran. Lo que pretende la ley CELA es destinar más dinero a los colegios ordinarios para que se puedan ofrecer ese servicio a las familias que lo soliciten y que los centros especiales no sean su única opción. En cuanto a la religión, deja de ser evaluable, es decir, ninguna de sus notas contará para la media o para pedir una beca. Aún así, quien quiera estudiar religión podrá hacerlo. El concordato firmado con el Vaticano en 1979 sigue vigente y los colegios tienen que ofrecer la asignatura para quien la quiera cursar. Que ya le digo yo que si de mí dependiera la religión estaría fuera de la escuela. En cuanto a la escuela concertada, seguirá existiendo. Aunque eso sí, el Ministerio quiere que las cuotas voluntarias no existan, evitando así que los colegios concertados bloqueen el acceso al alumnado sin recursos. El objetivo es que cualquier niño o niña que quiera ir a un colegio concertado pueda ir, aunque sus familias no tengan dinero. Y quisiera decir que es una vergüenza todavía en este país que en algunos centros se sigan segregando a niños y niñas. Y lo peor es que la Xunta del señor Feijóo lo ampare con subvenciones cuantiosas. Por lo tanto, esta ley es una ley más justa, más igualitaria, más equitativa, más integradora, con mayores recursos económicos que llegar al 5% del IPB, menos reaccionaria y más universal, que defiende mejor los valores democráticos, de igualdad de género y lucha contra la violencia machista. Es una ley moderna, acorde con los tiempos que corren,
y con una mejora en la digitalización. Ya sé que a ustedes les chirrian mucho de estos temas que he planteado y que tienen un electorado que cuidar, pero ya cambiarán ustedes porque la educación, la pedagogía y el tiempo lo pueden todo. Gracias. Grazas, señor Celemín. Non hai enmendas a esta moción. Procedemos, por tanto, a votar a mesma. Votos a favor. 8. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada a moción. Segunda moción do Partido Popular sobre melloras no barrio do Ventorrillo. Consta unha enmenda de adición da Marea Atlántica. Señor García. Sí. Boas tardes a todos. Benvida, señora Faraldo. Aceptamos, xa por adiantado, a emenda da Marea. Traemos hoy esta moción por dos motivos fundamentales. En primer lugar, siendo fieles a nuestro programa y a nuestra manera de trabajar, que debemos seguir apoyando a nuestros barrios. Nuestro proyecto de ciudad, el más votado en las últimas elecciones municipales, tenía un apartado denominado Coruña es barrio, de donde colgaban numerosas acciones encaminadas a mejorar la calidad de vida de los coruñeses con un patrón común. Y en segundo lugar, y lo más preocupante, trasladamos esta moción porque estamos preocupados por la falta de planificación y, sobre todo, por la poca sensibilidad que este Gobierno tiene con los barrios y con el asociacionismo. Estamos asistiendo a este tercio de mandato a un claro abandono de los barrios. Y voy a ser condescendiente con ustedes, porque sé que de las muchas cosas que hemos descrito en esta moción están de acuerdo. Pero la diferencia estriba en que no saben planificarlo, ni saben desarrollarlo. ¿Y saben por qué? Porque carecen de programa. Deberían de hacerse varias preguntas antes de que su improvisación sea la bandera de sus acciones. Necesitan desarrollar un plan integral de barrios, basado en un consenso con los vecinos, que se erigen en un instrumento fundamental para el reequilibrio territorial y para la cohesión social. Deberían de trazar unos objetivos y, a través de estos objetivos, realizar acciones con ejes estratégicos de empleo, de educación, de servicios sociales, de mayores, de deportes, de convivencia, de apoyo al asociacionismo. Este grupo municipal cree en el asociacionismo, cree en los barrios, en el papel que tienen para Coruña. De ahí nuestra moción, y en la que demandamos a la alcaldesa que reduzca las desigualdades en los barrios coruñeses en ámbitos tan fundamentales como la vivienda, el espacio público, la actividad económica y la seguridad. Necesitamos planes que contemplen acciones planificadas y en constante diálogo y conocimiento con los vecinos. Queremos, señora alcaldesa, unos barrios saludables, unos barrios para vivir, para jugar y para pasear. Eso es lo que necesitan los coruñeses. Y, yendo a lo más concreto, les voy a enseñar una serie de fotos, que es el estado en que se encuentran pues, un juego infantil, que más que juego infantil son 4 juegos que están mal, con mucho verde encima de los juegos. Esta es la sala de actividades dirigidas con agujeros en el parquet para hacer sus actividades. Estos son coches abandonados en el parque, en el aparcamiento del Ágora. Y esto es el local de vecinos. No hay tejados, son casi árboles que hay encima. Yo me pregunto, si están tan cerca de los barrios, ¿cómo que después de 2 años sigue estando esto así? ¿O apareció ayer o antes de ayer esto? Si hay alguien que me lo pueda contestar, se lo agradecería. ¿Cómo es posible que hace poco salió también un proyecto en San Pedro de Mezonzo, que ya nace mal, un skate park que no está dirigido a los usuarios potenciales para que pueda servir para algo, si ya nace mal? Y por último, y me quedé con la última intervención de la señora que presidía la Asociación de Vecinos del Birloque aquí, supongo que lo escucharían. Hubo una frase que dijo que queremos calidad de vida, después de haber dicho faltas de mantenimiento, faltas de limpieza, problemas de seguridad. Eso es lo que los barrios están transmitiéndonos. No el Partido Popular, los barrios, los vecinos. Por lo tanto, dejen la improvisación aparte y resumo lo que decía antes. Queremos una Coruña saludable, una Coruña para vivirla, para jugarla y para pasearla. Muchas gracias. Gracias, señor García.
Señora Faraldo. Bueno, voume centrar na propia moción, non? Na moción fala de... E vai a ser moi breve, porque vai a ser moi breve. A moción fala de melloras no barrio do Ventorrillo, pide melloras para o barrio do Ventorrillo, botándolle un ollo son unhas melloras razonables e, polo tanto, creo que non hai máis que decir que votar a favor. Moitas grazas polo Bloque Nacionalista Galego. Señor Jorquera. Grazas. Posiblemente na parte resolutiva desta moción non estean recollidas todas as melloras necesarias no barrio do Ventorrillo, pero as que se inclúen parecenos razonáveis, razón pola que anticipo que o BNG tamén vai votar a favor. Na cidade, moitos barrios están inmersos nun proceso moi preocupante de degradación. Creemos que a Coruña necesita accións ambiciosas que contribúan á regeneración e revitalización dos barrios e o Ventorrillo non é unha excepción. De feito, moitos dos problemas que se enumeran na moción son comuns a prácticamente todos os nosos barrios. Instalacións e mobiliario urbano obsoleto, déficits de mantemento no pavimento, mobiliario nas zonas verdes, problemas de inseguridade por mor do trapicheo de drogas, asociacións veciñais que desenvolven as súas actividades moitas veces en precario, carecendo de locais axeitados para o desenvolvemento do seu labor, entre outras. Quixera referirme, iso sí, singularmente a dúas cuestións que plantean na moción. Unha son os vehículos abandonados e a situación do aparcamento de terra do Ágora. O seu estado é certo, é unha auténtica vergoña, pero dende o noso punto de vista non abonda só con esta actuación. Como o BNG xa ten denunciado, hai moitas persoas que aparcan os coches na zona axardinada, provocando que se deteriore o céspede, e mesmo invaden zonas peonís para deixar o vehículo. Creemos que é necesario reordenar toda a contorna do Ágora e tamén é necesario mellorar as conexións de autobuses. Estamos falando dun centro sociocultural que dá servizo a toda a cidade, non só a ese barrio e os barrios da contorna, e ten serios problemas de comunicación. E a segunda cuestión son as propostas que se refiren a Cances e Penamoa. Coincidimos na necesidade de criar corredores peonís e sendas verdes. De feito, as restriccións provocadas pola pandemia animaron a moitas veciñas e veciños do Ventorrillo a acudir a estes lugares a pasear, pero os problemas de Cances, a Silva e Penamoa e outros núcleos da contorna son moito máis variados e complexos. Os núcleos rurais da nosa cidade son os grandes esquecidos, é necesario recuperalos e poñelos en valor e dotalos tamén de máis servizos. Mas en calquera caso coincidimos coas demandas que se plantean, parecenos tamén moi pertinentes as demandas incluídas na emenda presentada pola Marea Atlántica e que recollen propostas que saíron dos orzamentos participativos, polo tanto, anunciamos que votaremos a favor da moción, votaremos a favor da emenda tamén, no caso de que o grupo proponente non aceptase, pero nos gustaría, que aceptase e incorporase a proposta definitiva. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Sí que está aceptada a emenda, polo que falei co Partido Popular, e, bueno, vai por diante, evidentemente, o noso voto favorable, unha vez aceptada a nosa emenda, que trataba, en todo caso, de completar a foto das demandas en resolver nos barrios, concretamente do Ventorrillo e da Silva. Nós tamén estamos preocupadas e preocupados da falta de atención que están a sufrir moitos barrios da nosa cidade, e sorprende que, a pesar da sinxeleza de algunha das demandas que se están propoñendo, asfaltado de rúas, colocación de volardos, podas, arranxo de mobiliario urbano, pois ningunha destas demandas estén aínda executadas. Como decía, quixemos completar esta moción con varios proxectos que ben foron acordados directamente coa Marea Atlántica no acordo que posibilitou a aprobación dos orzamentos e dos que nada sabemos, ou tamén incorporamos na nosa emenda proxectos que foron propostos e elexidos directamente pola veciñanza a través dos orzamentos participativos, esa ferramenta de participación democrática que supuxo unha conquista de dereitos por parte dos veciños e das veciñas da Coruña e da que o goberno municipal lamentablemente renega. Os mellores proxectos son aqueles propostos polos veciños e por iso é tan incomprensible que renuncien a esta ferramenta. Paso a comentar o contido da nosa emenda e desos proxectos aos que me estou referindo. Concretamente, instamos ao Goberno Municipal a executar o proxecto da proposta do novo Parque Verde do Ventorrillo Agra do Orzán,
no Parque de Salvador de Madariaga, que é un proxecto altamente demandado pola veciñanza do barrio e solicitado de maneira reiterada en diversas convocatorias dos orzamentos participativos, ata que foi finalmente elexida no ano 2018, grazas, e hai que decirlo todo, ao gran traballo e a gran implicación de difusión e de traballo dos rapaces e das rapazas e das profesionais que traballan na ONG Viraventos, que imaginaron un novo parque verde no seu barrio, e por iso, por respeto a estes rapaces e estas rapazas, pois pídolles que respeten e den continuidade coa súa execución a este proxecto tan necesario e que o fagan da man das súas promotoras e promotores, que como cremos que se deben facer as políticas públicas e particularmente as intervencións no espazo urbano, dado que esa é tamén a maneira de que estas intervencións sexan asumidas e tamén coidadas polos colectivos e as comunidades que habitan eses entornos. E collo o guante do señor García para matizar simplemente unha cuestión en relación ao proxecto de San Pedro de Mezonzo, e ese proxecto, digamos, non nace mal, porque nace da man das persoas que van a utilizar. O que está mal é que o goberno municipal renuncia a ese proxecto que xa estaba escrito, debuxado e, sobre todo, consensuado coa Asociación Coruñesa de Skate e os seus máis de 300 membros que agora mesmo están rexeitando de maneira clara o proxecto que ven de presentar o goberno local e que racha dunha maneira absolutamente incomprensible co proxecto anterior. Por iso, lles estamos pedindo ao goberno local que rectifique, están a tempo, e que superen a urticaria que ás veces parece que lles producen os proxectos impulsados pola Marea Atlántica. Eu creo que hai que superar as cuestións de autoría. É certo que a Marea Atlántica deixou moitos proxectos feitos e creo que o importante e o que nos debe unir aquí é que son proxectos bons para a cidade e na gran maioría dos casos foron ademais traballados e consensuados directamente, como decía antes, coa xente que os demanda e que finalmente os vai a desfrutar e a utilizar. Eu creo que a mensaxe que me gustaría transmitir tamén é que nos quedemos con iso, con que son proxectos bons para a cidade. Ademais, na nosa emenda instamos e tratamos de volver a poñer en riba da mesa algúns proxectos de orzamentos participativos elexidos e propostos pola veciñanza de A Silva e que tampouco están executados. Por exemplo, a recuperación dos antigos camiños de carro para o lecer o tránsito peonil no lugar de Cances, a restauración do lavadoiro público tamén de Cances, a colocación de volardos para reservar a beira rúa de Ventorrillo e Penamoa, a mellora de iluminación na parte de arriba do lugar de Cances. E tamén un proxecto que estaba acordado e asinado por... Remato xa, señora alcaldesa, perdón, deme un minutiño. Ese proxecto de remodelación do centro cívico de A Silva, tanto no interior como no exterior da parcela, para convertilo nun espazo de lecer tamén para as crianzas e veciñanza do barrio, que, como digo, estaba asinado polo Goberno e pola Marea Atlántica no acordo de orzamentos e que non temos información dese proxecto. Agardamos que coa aprobación desta moción vayan para adiante. Máis nada, grazas. Moitas grazas, señora Delso. Remata o debate a señora Sobral polo Grupo Socialista. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos y a todas. Quiero aprovechar esta intervención para saludar al representante de vecinas y vecinos del Ventorrillo que se encuentra en este salón de plenos y a todos los que nos siguen por streaming. Bienvenida, señora Faraldo. También quisiera mandarle mis mejores deseos al señor Fernández Prado, pero no está. Así que, bueno, queda dicho. En primer lugar, agradecer al Partido Popular esta desprendida intención de colaborar co Goberno municipal para mellorar a vida dos nosos veciños, lo que supone un reconocimiento a la labor que este Gobierno municipal lleva realizando a pie de calle por todos los barrios de la ciudad. Como concejala de barrios, valoro personalmente esa voluntad de colaboración, que además ya se viene reflejando desde que ustedes están asumiendo la agenda de visitas y reuniones de esta concejalía, lo que les lleva a ejercer esa oposición tipo coche-escoba, pasando en último lugar y a destiempo por los barrios y mercados que semana a semana vamos visitando. A Coruña es una red de barrios, un ensanche generoso rodeado de agua y luz que se extiende para crecer y abrazarse. Una ciudad viva, poblada por ciudadanas y ciudadanos orgullosos que desean que sus barrios simplemente resulten más cómodos y habitables. Y este Gobierno municipal, esta Concejalía de Barrios, es plenamente consciente de ello, por lo que se ha puesto el mono de trabajo y ha optado
frente a la acomodada oposición de Coche Escoba, a llevar la iniciativa en ese sentido, mediante una política de proximidad y cercanía, visitando barrios, reuniéndose con asociaciones de vecinos, hablando con los comerciantes y todos los sectores implicados, esos sectores que hacen ciudad. Señor García, la performance, como diría mi compañero el señor Laje, que se ha marcado con tanta foto que ya parece foto Paco, está muy bien, pero en este caso no es necesario tal show. ¿Sabe por qué? Porque ya lo hemos visto en directo. Lo hemos visto todo, todas y cada una de esas fotos que nos ha enseñado. Porque en este Gobierno creemos firmemente que es nuestra obligación hacer de esta ciudad un lugar mejor. Así que hemos tomado la iniciativa y pasado directamente a la acción, porque como escribió Machado y cantó después Serrat, caminante no hay camino, se hace camino al andar. Y que se hace camino al andar lo saben todas las asociaciones de vecinos con las que nos hemos reunido. Y que se hace camino al andar lo saben los vecinos y vecinas y comerciantes de los barrios que hemos visitado para atender en primera persona sus demandas, propuestas y necesidades. Y las coruñesas y coruñeses saben, como sabe este Gobierno municipal, que todos los barrios de la ciudad son igual de importantes. Y por eso mismo, esta concejalía ya ha visitado en 2 ocasiones el barrio del Ventorrillo. Les adelanto, por si quieren seguir en esa política de Coche Escoba, que haremos la 3ª visita la semana próxima para tomar nota y realizar informes de todas sus demandas y necesidades. Ya se han realizado varias actuaciones en el barrio y gracias precisamente a esas reuniones se intensificará la presencia policial en el entorno del centro comercial del Ventorrillo. Los encargados de mantenimiento ya se han pasado para hacer un informe del estado y necesidades de su local social y se harán las actuaciones pertinentes para impedir que esos árboles lleguen a las viviendas. Después vendrá la mejora del pavimento, la reforma del parque infantil de la Plaza Salvador de Madariaga, además de otras plazas del barrio, y el acondicionamiento del aparcamiento de la zona del Ágora, porque este Gobierno, liderado por nuestra alcaldesa, la señora Inés Rey, trabaja en equipo y somos todos y cada uno de los miembros de este Gobierno los que hacemos que esto funcione. También estamos a favor de que se incluyan las mejoras que propone Marea Atlántica a través de su enmienda, no sin hacer hincapié en que nos resulta llamativo que las hagan a través de esta enmienda, ya que son propuestas que ellos no fueron capaces de sacar adelante durante su mandato. Este Gobierno municipal está demostrando desde el minuto 1 que es un Gobierno comprometido con la política de proximidad a pie de calle, un Gobierno comprometido con los ciudadanos y con la mejora de la habitabilidad de los barrios. Por eso decimos sí a esta moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Sobral. Incorporan a emenda presentada por la Marea Atlántica, por lo tanto procedemos a votar a moción con enmenda incorporada. ¿Votos a favor? Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Última moción do Partido Popular sobre o Servizo de Axuda no Fogar. Señora Gutiérrez. Perdón. Sí. Unha cuestión. Están a plantilla de Luibérica fora... Non lle escoito. Achegue o micro ou vais a máscara? Esta plantilla de Luibérica fora do Concello, quería Sí. preguntar se pode aproveitar para facer un receso ventilar e baixar a saudar, porque están nunha situación, eu creo que bastante crítica. Non está contemplado o receso na tarde, pero os concelleiros e concelleiras son libres de abandonar o salón de plenos previa autorización da presidencia cando consideren oportuno para saudar ou facer o que teñan que facer. Señor Villoslada, pode marchar. Alguén máis quere abandonar o salón de plenos antes de iniciar o debate? Poden ir saindo sin problema e incorporarse despois. Señora Gutiérrez, turno para... Bueno, agarde un momento a que marchen todos. Vale. Vale. Existe unha emenda Señora Gallego, aporta. Sí, claro, pero é que fan sempre igual. Que parecen de Madrid. Señora Gutiérrez, hai unha emenda transaccionada a esta moción. Presentara unha de sustitución ao PSOE e outra de adición da Marea. Cal transaccionou a do... La de Marea está transaccionada e la del PSOE non la aceptamos. A do PSOE non se acepta, está transaccionada a da Marea. Ben, pois
Adiante, cando queira. Bueno, pues buenas tardes a todas las personas que siguen el Pleno y una vez más, pues bienvenida, señora Faraldo. Como ya hemos dicho en intervenciones anteriores, Galicia es la segunda comunidad con el índice de envejecimiento mayor. Esta situación, que es excelente para las personas que llegan con autonomía a este momento, pues se vuelve adversa cuando se requiere cubrir sus necesidades básicas con la ayuda de terceros y a través de un servicio enormemente demandado como es el servicio de ayuda a domicilio. Este es un servicio preventivo, asistencial y rehabilitador. Esta diversidad de características hacen que la prestación sea muy compleja. No obstante, esto no es razón suficiente para no afrontarlo con la calidad necesaria, ni afrontar sobre todo las muy variadas protestas y descontentos de usuarios y familias. En primer lugar, el Concello es el responsable en materia de asignación, prestación y evaluación de los recursos a domicilio. Tiene la obligación de supervisar la naturaleza de la prestación y el cumplimiento de los requisitos que afectan al servicio y a los trabajadores, sus acreditaciones de titulaciones y la experiencia necesaria. Personas que no saben manejar una grúa, colaborar en la higiene y movilización de un anciano o poner una media ortopédica son quejas habituales y reiteradas. También lo es la falta de criterio de las coordinaciones para asignar a los profesionales en función de las necesidades de los pacientes, por lo que ciertas familias solicitan que no se envíen personas a aprender con sus familiares. Por otro lado, la rotación continua de profesionales, tanto coordinadores como asistentes, tampoco facilita cumplir con la esencia del servicio, que no solo es proporcionar atención al usuario dependiente, sino aportar momentos de respiro a los familiares, que lamentan la necesidad de asistir a los asistentes y permanecer en el domicilio durante el servicio. En segundo lugar, nos encontramos ante una situación que nos resulta incomprensible e inasumible, como es una lista de espera que supone el 20% de los demandantes, 830 personas. Y lo planteo con los datos en la mano. El Concello recibe una sobrefinanciación de horas por parte de la Xunta, es decir, de las aproximadamente 400.000 horas asignadas para el 2020, casi 33.000 horas al mes para cada mes, perdón. Este Gobierno solo adjudica una media de 21.200, es decir, un 64% de la disponibilidad total. Esta deficiente gestión supone un despilfarro de capacidad asistencial, tanto en los aspectos económicos, cientos de miles de euros financiados por la Xunta sin ejecutar, como un gran número de empleos sin cubrir. Todo esto en el mejor momento económico del país, claro está. Esto en cuanto a las horas estándar, porque durante el periodo de pandemia la Xunta puso a disposición del Concello un SAD extraordinario durante el tiempo que duró el confinamiento, el SAD de emergencia. Este flexibilizó la parte administrativa asignándose sin necesidad de expediente de dependencia ni copago, que fue asumido íntegramente por la Xunta, y puso a disposición de este Concello otras casi 24.000 horas de las 450.000 totales. Este servicio extraordinario cumplió de manera satisfactoria con la función para la que fue creado, que era atender a los usuarios de centro de día que tenían que permanecer en sus domicilios o a las personas que, sin una dependencia reconocida, precisaban de esta ayuda. Ahora hay ciudadanos que se preguntan qué va a ocurrir con estas prestaciones extraordinarias que finalizaron el 30 de noviembre. En respuesta a estos ciudadanos y a los señores de Marea Atlántica, que hacen mucho ruido para descalificar a la Xunta cada vez que tienen oportunidad, pero que no emplean su tiempo en leer, informarles que el presupuesto para el próximo año volverá a reforzar este servicio con una inversión de casi 83,5 millones de euros, es decir, un 10% más que en el 2020. Esto supone un incremento presupuestario de 7,5 millones, que significa 1,5 millones más de lo que se destinó al SAD extraordinario. Por tanto, solo nos queda instar al Gobierno municipal a hacer una gestión eficiente de los recursos que la Xunta pone a su disposición. Lo mismo con respecto a la parte económica que aparece en el presupuesto y generar un servicio de calidad contrastada, adjudicando el servicio a un mayor número de hogares con dependientes. Los medios ya están a su disposición. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Señora Faraldo. Bueno, en este punto dóenos especialmente absternos, non posicionarnos, porque pola sensibilidade do tema co que estamos absolutamente concienciadas, pero vémonos na obriga pola falta de tempo que tivemos, tanto para entrar en materia como para estudar as as emendas que se presentaron. Polo tanto, vendo que é unha moción totalmente asumible,
Entendemos que por responsabilidade outra vez, con un afán puramente constructivo, non pararei de dicilo, pois a nosa mellor posición neste momento é a abstención. Moitas grazas polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, no noso caso tamén imos optar pola abstención, porque a verdade é que creemos que ao final na emenda que está acordada polo Partido Popular e a Marea Atlántica, que entendemos que será que prospere, non por unha cuestión de números únicamente, o certo é que desaparecen cuestións que nos xulgamos que son importantes. Ben, hai unha cuestión que non aparece, que é a mellora do financiamento do Servizo de Axuda a Domicilio por parte da Xunta de Galiza, que desaparece e aparecía na emenda do Partido Socialista. Desaparece unha cuestión que nos demandamos durante o pasado mandato e que, ademais, a señora Cameán lle dixemos que estábamos dispostos a apoiar, que era a eliminación do copagamento e todos eses traballos previos que se fixeron durante o pasado mandato e que nos estábamos dispostas a apoiar. E hai outra cuestión que tamén votamos de menos no que resulta da emenda transaccionada pola Marea Atlántica e o Partido Popular, que é a cuestión dos programas individuais de atención, non? Porque hoxe en día hai persoas que mudan de situación de dependencia e realmente a Xunta de Galiza está con uns atrasos e con unha desatención absoluta a estas situacións. Evidentemente, o que compartimos, e creo que o debíamos de compartir todas e todos os que coñecemos como están os servizos de atención á dependencia, é que fai falta mellorar eses servizos, que fai falta mellorar as condicións laborais nas que as persoas que sustentan ese servizo exercen o seu labor, porque moitas veces é sobre a precariedade máis absoluta. Tivemos neste salón de plenos, ademais, a unha persoa falándonos directamente de como estaban ofrecendo eses servizos, e ademais sabemos que eses servizos se prestan a través de empresas, que son empresas multiservizo, que tanto te elevan unha biblioteca como te elevan un servizo de axuda a domicilio, e que ao final están, obviamente, única e exclusivamente pola pasta xestionando estes servizos. Importanlles pouco os dereitos laborais das persoas e importanlles pouco o servizo real que prestan as persoas dependentes. Non é só darlle un respiro ás persoas que teñen dependentes na súa casa, é que moitas veces os servizos de axuda a domicilio son a única vía para que as persoas maiores estean atendidas, porque o que hai é unha auténtica deficiencia a respecto da planificación da atención ás persoas maiores. Xa non vou falar das residencias, xa non vou falar dos centros de día, ese centro de día de Irís que volve a aparecer neses orzamentos xerais da Xunta outra vez, financiado pola Fundación Amancio Ortega e que non se dá efectivizado. A ver se deste orzamento da Xunta vai, non? Evidentemente, hai unha carencia absoluta de atención ás persoas maiores. Nos, ademais dese servizo de axuda a domicilio que está no acordo coa Marea Atlántica, desde o BNG tamén fixemos outra proposta de outro servizo de axuda a domicilio que sería de acompañamento ás persoas maiores, porque tamén hai unha cuestión que hai xente que se pode valer por sí propia para facer as súas cousas da casa, pero que non pode sair da casa soa e que necesita realmente acompañamento, necesita un servizo de acompañamento para poder sair dos seus domicilios por cuestións de accesibilidade ou por outro tipo de cuestións relativas á súa propia mobilidade. Polo tanto, evidentemente, o servizo de axuda a domicilio ten que mellorarse, ten que mellorar a Xunta de Galiza na súa xestión de servizos dedicados ás persoas maiores e é absolutamente preciso insistir tamén na cuestión do financiamento e na cuestión da eliminación do copagamento, porque sabemos que hai xente que, porque non pode financiar determinadas horas, non está accedendo a esas horas. E paréceme que, ao final, a emenda queda un pouco descafeinada. Por iso, ímonos abster. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán.
Sí, moitas grazas, alcaldesa. Ben, nós imos votar a favor desta moción. A Marea Atlántica presentou unha emenda onde propoñía diversas cuestións para mellorar esta proposta que é do Partido Popular, non unha proposta da Marea Atlántica. E, dende logo, sí que é certo que tamén compartimos parte da emenda que presenta o Partido Socialista. O problema é que dentro desa emenda do Partido Socialista non se fixo por parte do Goberno ningún esforzo de integración e non se contempla ningún punto dos que propuxo a Marea Atlántica na súa emenda e que nos parecen non son necesarios e non moi importantes. Ben, dito isto, esta semana coñecemos a través dos testimonios de varias persoas afectadas que varias veciñas da nosa cidade viron como se lle recortaba o número de horas dun servicio que é fundamental, que é o servicio de axuda no fogar. Creemos que cando son precisas máis horas o que non pode pasar é que estas persoas teñan menos. É que, sencillamente, isto non pode acontecer. O que vimos nos medios de comunicación foi que a Xunta di que é o Concello quen non está facendo uso dunhas aproximadamente 12.000 horas que ten sen asignar na lista par de dependencia. E o Concello di a inversa, que a culpa é da Xunta porque recortou precisamente esas horas que di a Xunta que teñen a súa disposición. E mentres asistimos a este ping-pong de culpa Xunta-Concello, non hai nin diálogo, non hai solucións e as persoas continúan na situación na que todas e todos coñecemos. Ben, de ser certo este dato que deu a Xunta de Galicia de que o Concello ten 12.000 horas sen asignar, con estas 12.000 horas poderíanse estar atendendo 169 persoas en grado de 3 de dependencia, que é o grado máis severo. Gustaríame que o Goberno clarifique se este dato é así e se estas 12.000 horas non se están asignando, que nos expliquen cal é o motivo. Dixeron vostedes tamén nos medios de comunicación que non había recursos e isto directamente é falso. Teñen, porque temos nosos datos que nos facilitaron vostedes, a metade do orzamento sen executar. Por que non trouxeron hoxe un modificativo de crédito? Por que non ampliaron os contratos do Servicio de Axuda no Fogar? Por que están aumentando as listas de agarda en dependencia? Listas de agarda, señora Gutiérrez, houbo sempre. Houbo co Partido Popular, houbo coa Marea Atlántica e hai agora co Partido Socialista. O problema é que aumentaron nun 18%. Poden explicarnos por qué? Ben, esta semana trouxeron tamén a Xunta de Goberno Local de novo as prórrogas dos contratos de servicio de axuda no fogar. Mentre están adxudicando outros contratos en tempo récord, despois de 18 meses, seguen sen ter en licitación estes contratos. A Marea Atlántica votou a favor duns orzamentos municipais nos que se incluíron dúas propostas. Unha, un novo contrato de servicio de axuda no fogar por importe de 600.000 euros e dous, un contrato de lavandería por importe de 120.000 euros. 12 meses despois, nin rastro. Non están nin en licitación. Trouxemos tamén o anterior pleno a eliminación do copagamento, señora Beira. E como vostede ben sabe, pois, nin sequera se permitiu o debate neste pleno. Rexeitouse. De todos os xeitos, volvo a reiterar que os votos da Marea Atlántica aquí están para aprobar, dende logo, a eliminación deste copagamento e o expediente ben saben que está realizado. Pero miren, as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar tampouco teñen os medios adecuados. Presentaron, non sei se o saben, un requerimento na Valedora do Pobo, un requerimento que a data actual está sen contestar. E gustaríanos saber tamén por que non se está dando unha resposta. Xa non quero alongarme moito máis, tampouco quero ficar calada, efectivamente, cos recortes de materia de dependencia que ven practicando o Partido Popular, que veñen de hai moitos anos atrás, que tiveron consecuencias moi severas para moitas persoas, que hai atrasos enormes na valoración do grado de dependencia de 1 ano, 2 anos, que se recortou a intensidade no servicio de axuda no fogar, pasando, por exemplo, no grado de 3, de 90 horas a 70 horas, que se introduciron incompatibilidades. Isto, sencillamente, significou que houve moitas familias que tiveron que escoller entre un centro de día ou un servicio de axuda no fogar. Recortáronse as libranzas e poderíamos seguir. Así que, efectivamente, póñanse a falar as dúas administracións, non sei exactamente cal é o problema aquí, a ver se poden poñer un pouco de luz e taquígrafos e, por favor, solucionen esta problemática porque hai moitas persoas que o precisan. Grazas.
Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Socialista, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Pues antes de empezar en materia y como he tardado tanto en intervenir en este pleno, en primer lugar quiero darle la bienvenida y muchos éxitos a la concejala Isabel Faraldo y no dejar de pasar esta que es mi penúltima intervención para desearle toda la suerte del mundo en esta nueva andadura al señor Fernández Prado. Ha sido de verdad un auténtico gusto haber compartido con usted en distintos lugares de este salón de plenos durante estos 9 años, bueno, lo que yo creo que tiene que ser al final una relación en el ámbito político que es la del respeto y la de la cordialidad. Y para empezar ya en materia, voy a empezar diciendo que me sorprende, no me sorprende gratamente, me sorprende la transacción efectuada por Marea Atlántica con el Grupo Popular, en el que sale una enmienda que seguramente será la que finalmente votemos en este pleno, en la que hablan del servicio de ayuda a domicilio e instan al Gobierno, al gobierno local a una serie de cuestiones, pero hacen unos y otros una absoluta omisión del Gobierno autonómico, cuando todos sabemos cómo funciona el servicio de ayuda a domicilio. Es un servicio, efectivamente, señora Gutiérrez, tremendamente complejo, pero seguramente ustedes, porque bueno, son un partido de tradición de gobierno y con mucha más razón, la señora Cameán sabe perfectamente cómo funcionan las listas de espera en el servicio de ayuda a domicilio, cómo funciona el tema de las horas y cómo funciona la licitación de los contratos. Pero si no lo sabe, señora Cameán, yo se lo voy a explicar. Usted pregunta que si el dato de las 12.000 horas es real. Son 10.000, que son bastantes. Bastantes para que todos hagamos autocrítica de cómo funciona el sistema. Pero ¿sabe cuántas tenía usted? Usted tenía 7.000 cuando se marchó, 7.000 sin pandemia, porque usted sabrá, y si no lo sabe yo se lo explico, que con una pandemia y con las importantes bajas que ha tenido el servicio de ayuda a domicilio, por las razones que fueran, porque las familias en muchas ocasiones no querían que sus familiares con grados de dependencia altos tuvieran el servicio en casa, porque se encontraban en casa y podían cuidarlos ellos, y muchos, desgraciadamente, por fallecimiento, implica lógicamente un aumento de esas horas. Ustedes tenían 7.000, más de 7.000 cuando se marcharon, más de 7.000. Y usted me pregunta que cómo con una pandemia, la gestión de una pandemia, que en una concejalía como la de Bienestar Social implica el desbarajuste absoluto, ¿cómo es posible que tengamos 10.000? 7.000. Usted explíquele entonces a sus compañeros de corporación y a todos nosotros cómo usted tenía 7.000. Usted habla de la ampliación de los contratos y usted habla de los 600.000 euros para licitar un nuevo SAD. Mire, vamos a ver. Nosotros, efectivamente, podríamos haber sacado a licitación un nuevo SAD. No sé si con 3 meses de pandemia podríamos o no. Pero, sinceramente, en el momento que yo accedo a la concejalía y me meto en lo que es la oficina de atención a la dependencia, veo cómo está. Por cierto, miraron poco, unos y otros, miraron poco. Y usted habla de cómo están las trabajadoras del servicio de ayuda a domicilio, que ustedes hoy vienen con las camisetas muy reivindicativas de sus derechos. ¿Usted se puso la camiseta cuando redactó o cuando redactaron en su servicio los nuevos pliegos del último chat que sacó usted, que tiene la empresa FEPAS? Que yo me he reunido con los representantes de los trabajadores y representantes sindicales de lo que es el último SAT licitado. ¿Se mejoró las condiciones de las trabajadoras? ¿Cuántas veces se reunió usted con los representantes sindicales? ¿Cuántas veces se reunió usted con los representantes de las trabajadoras? ¿Cuántas veces? Porque si se hubiera reunido, seguramente esos pliegos estuvieran mejor redactados y seguramente hoy no nos encontraríamos con determinadas situaciones. Y a veces hay que ir despacio para poder llegar, sobre todo en un servicio que es tremendamente complejo por la propia situación del servicio. ¿Sabe usted cuántas bajas tenía el servicio de la Oficina de Atención a la Dependencia cuando nosotros llegamos al Gobierno? Bajas de personal. Sabían perfectamente lo que iba a suceder con ese concurso que resolvieron a toda prisa. ¿Miraron ustedes para la Oficina de Atención a la Dependencia o dijeron allí donde les quisieron escuchar que eso sí, eso ya quedaba para la segunda legislatura? No llegaron y no lo hicieron. Y para efectivamente poder solventar los problemas de la atención a la dependencia, señora Gutiérrez, a lo mejor tenemos que hablar con la Xunta de Galicia, porque a lo mejor no se puede tener a las personas esperando por el PIA, por el Plan Individual de Atención, entre 12 y 18 meses. Porque usted sabe lo que hacemos entre 12 y 18 meses.
Pero ya cuando estaba el Gobierno de Marea Atlántica, incluso cuando estaban ustedes, pues lógicamente tratar de dar salida con el SAT municipal. ¿Y usted sabe lo que significa el servicio... Acabo. El servicio de ayuda a domicilio, las horas extraordinarias que ha dado la Xunta de Galicia. ¿Sabe lo que significa? Que de los 242 personas, usuarios que quedan sin este servicio, grado 2 y grado 3, algunos con una rebaja en las horas y otros simplemente porque acceden ya al servicio. ¿Sabe usted cuántos asume el Ayuntamiento a través del SAT de concurrencia municipal, a través del SAT municipal? 132. Esas también son cifras que hay que dar. Por lo tanto, cuando ustedes hablan de flexibilizar los trámites, ¿qué trámites? Y la tramitación de la valoración la hace la Xunta de Galicia. Si las trabajadoras sociales, usted acaba de decir algo que es incorrecto. La trabajadora social del Ayuntamiento puede hacer un informe social, la valoración se encarga la Xunta. ¿Sabe cuántas veces ha requerido las trabajadoras sociales de este Ayuntamiento y los servicios técnicos municipales de la colaboración de las trabajadoras sociales del Sergas, que también tienen competencia para efectuar esos informes? Moitas grazas, señora Neira. A emenda do Partido Socialista non é admitida, transaccionan e incorporan a emenda da Marea Atlántica. Ben, pois, daquela vais a votar en primeiro lugar a emenda presentada polo Partido Socialista e despois xa a moción coa emenda da adición da Marea incorporada. Votos a favor da emenda do Partido Socialista. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Ben, queda rexeitada. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. Rematan as mocións. Pasamos ás preguntas orais. Comeza o Bloque Nacionalista Galego. Señor Borrego, solicito que me sustituya un momento. Cando queira, señor Jorquera. Sí. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Que xestións fixo a alcaldesa para que nos investimentos do Estado de Galiza sexan atendidas as demandas da Coruña? Gracias. Señor Jorquera, este goberno fixo as xestións precisas para acadar investimentos longamente demandados. Entre outros, a nova estación intermodal ou o dragado da Ría do Burgo, que coincidirá comigo que eran asuntos pendentes e que levaban moito tempo sin desbloquearse. A alcaldesa segue a facer xestións porque estas non rematan coa aprobación dun orzamento. Creo que dará cumprida conta nas vindeiras semanas de máis xestións, pero non quero deixar de recordarlle que esta mesma semana acadamos unha xestión que non é menor, que conseguir para a cidade da Coruña 12,6 millóns de euros que van a permitir a renovación de todo as luminarias da cidade. Nada máis e moitas gracias. Señor concelleiro, temos o compromiso de Pedro Sánchez de desbloquear grandes infraestructuras. En canto estea formado o goberno, as miñas primeiras chamadas serán a Madrid. Estas declaracións fixoas a alcaldesa nada máis tomar posesión. En que quedou o contrato de Pedro Sánchez cos coruñeses do que tamén falaba a alcaldesa? No alumeado e na pasarela de Pedralonga. Porque, mire, mentres o goberno central se nega a ceder o antigo cárcere e prefire deixalo en ruínas, ou apela ao réxime xurídico especial do patrimonio de defensa para negar a cesión de terreos e instalacións militares en desuso, en cambio cede o Concello de Donostia o cuartel de Loiola co conseguinte traslado dos 500 militares ali destinados.
Mentres non quere condonar a débeda do Porto ou compensar a cidade con unha cantidade equivalente, destina 400 millóns a saldar a débeda do Porto de Valencia, case o dobre da débeda do Porto da Coruña con portos do Estado. E mentre o Adif segue sen comprometer o financiamento para dotar o porto exterior de acceso ferroviario, anuncia que asumirá o acceso sur ao porto de Castellón, que require o mesmo investimento que o acceso a Punta Langosteira. Mire, hai voces que critican o BNG por opoñerse a estes orzamentos. Sei que son uns bons orzamentos que favorecen a igualdade, pero semella, como na granxa dos animais de Orwell, que uns son máis iguais que outros. Pero non só o Goberno Central vira as costas a Coruña. Mentres a Xunta apela á crise sanitaria para urxir a firma do convenio do CHUAC e de paso intentar impoñer ao Concello unhas condicións abusivas, como se isto fose China e o novo hospital se fixese nun mes, o Goberno galego inviste na Coruña só 47 millóns, menos do 2% do investimento territorializado, menos da cuarta parte do que nos corresponde por poboación, menos da mitade do que inviste en Vigo, menos coa que está caíndo do que investiu o ano pasado, ou polo menos do que consignou nos orzamentos do ano pasado. Por iso queremos saber que xestións fixo a alcaldesa, pero no concreto. Queremos saber no concreto se a alcaldesa ten solicitado e se ten reunido co señor Feijóo sobre estes asuntos. Se ten reunido co señor Pedro Sánchez. Porque a Xunta e o Goberno Central, por suposto, son as responsáveis duns orzamentos que maltratan a Coruña. Pero que fixo a alcaldesa para que non fose así? Como xa lles temos dito, liderar a cidade exixe resultados, non meras declaracións. Demostrar con feitos a capacidade de diálogo que son capaces de facerse valer. Moitas grazas. Señor Laji. Gracias. Señor Jorquera, a licitación da pasarela de Pedralonga foi desbloqueada pola alcaldesa. A intermodal, o mesmo. O dragado da Ría do Burgo, creo que non terá ninguna dúbida de que é unha actuación longamente demandada e que se desatasca agora. Ao mellor parecelle menor acadar 12,6 millóns de euros de fondos europeos despois dunha negociación co Ministerio. Isto é o que o Goberno de España, é dicir, Pedro Sánchez, ao que vostede alude, o que dixo a señora alcaldesa non é ni máis ni menos que o que está facendo, conseguindo actuacións e investimentos para a cidade. Son dabondos? Nunca nos imos a conformar, nunca nos parece dabondo. E podo coincidir con vostede en que temos que seguir traballando nesa dirección. E nesa dirección está traballando a alcaldesa. Compre, ademais, abrir o foco da pregunta e preguntarse que xestións se fixeron neste Concello na última década para atraer investimentos. Porque eu estou falando de feitos concretos. Cando falamos da pasarela de Pedralonga, cando falamos da intermodal, cando falamos do dragado da Ría do Burgo ou, recentemente, dos 12,6 millóns de euros de fondos europeos destinados á renovación das luminarias da cidade, non estamos a falar de cuestións abstratas. Vostede preguntaba por cuestións concretas. E, efectivamente, aquí hai cuestións concretas, pero tamén sería bo preguntar frente a isto, que é o que teñen feito outros? Aquí hai feitos. Vostede fala da Xunta de Galicia, e fai ben, e podemos coincidir. Claro que o Goberno da cidade ten reivindicado, reclamado e se ten xuntado e se volverá a xuntar. A alcaldesa está pendente dun encontro co presidente da Xunta. Non creo que lle quepa a vostede ninguna dúbida da capacidade reivindicativa e da defensa que exerce a nosa alcaldesa da cidade. A Xunta non hai que esquecelo, destina a investimentos nesta cidade o 0,6% dos seus orzamentos. O 0,6% é unha porcentaxe raquítica para a primeira cidade de Galicia. Señor Jorquera, esta é a realidade que temos coa Xunta de Galicia. Agora, nos celebramos que anuncien que van a poñer en marcha o proxecto do novo CHUAC. Esperamos poder concretalo. O Concello xa respostou pública e privadamente. Se está pendente de concretar os pasos a dar. Agora, entenderán as nosas
En outubro do ano pasado anunciaron o mesmo e non houbo absolutamente nada. E as hemerotecas, como vostede dice, serven tamén para que non nos colen como cousas novas, cousas vellas. Agora ben, tamén hai que decir que se están desbloqueando, por exemplo, o Centro de Saúde de Santa Lucía e se inclúe, aínda que sea mínimamente, unha partida xenérica para centros de saúde. Bueno, pois o que terá que concretar é a Xunta. Por qué? Porque o Concello xa fixo o seu traballo. E aí está a nosa alcaldesa pegada aos problemas que ten a cidade, reivindicando e pelexando para conseguir todos esos obxectivos que temos e que son compartidos seguramente con vostede e co seu grupo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Laje. Segunda pregunta do BNG. Un momentiño, ver se me aclaro co reloxo. Sí. Cando ten pensado o Goberno local traer a pleno a ordenanza de impulso do galego no Concello da Coruña? Señora Beira, o compromiso do Goberno de Innerreico galego é evidente dende o primeiro momento. Temos impulsado o uso da nosa lingua en todos os campos. A nosa intención é culminar ese compromiso dándolle forma na redacción e na aprobación dunha ordenanza. Hai que ter en conta que xa temos un precedente noutra institución moi próxima, no que participan todas as forzas políticas aquí presentes, como a Diputación Provincial, na que se acadou un acordo entre todos e agardemos que nas próximas semanas sesamos capaces de dar un paso adiante. Agardo que sexa posible, porque creo que cando falamos da lingua estamos a falar tamén de preservar algo que é fundamental para nós e, polo tanto, que non lle quepa ninguna dúbida de que ese compromiso vai ir adiante. Eu agardo que, cando cheguemos ao mes de xaneiro, podamos xa falar en términos concretos da ordenanza e que no primeiro trimestre do ano 2021 eso sexa un feito real, dando cumprimento tamén aos acordos que temos co Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor Laje. Señora Beira. Sí, grazas. É ben coñecido que desde hai anos existe o intento de levar adiante unha ordenanza de impulso do galego no noso Concello. Co intento da miña compañeira, Mitas Valencia, comenzou a andaina dun texto de ordenanza do galego que finalmente non viu a luz. Era 2008. As dificultades e trabas estarán ou non recollidas nalgún expediente municipal. Logo viñeron 4 anos en branco do Partido Popular, nos que o Goberno de Negreira arredou o Servizo de Normalización Lingüística da Vida Pública e anulou calquera programación relacionada co galego. No pasado mandato, o Goberno da Marea Atlántica encargoulle ao Servizo de Normalización Lingüística a redacción dunha ordenanza de impulso do galego, nun momento en que moitos concellos do país estábanse a aprobar ordenanzas co mesmo fin. Mesmo o 26 de maio de 2017, a Deputación Provincial da Coruña en pleno aprobou por unanimidade a súa ordenanza de uso da lingua galega. Unha parte importantísima dos concellos galegos contan cunha ordenanza de impulso do galego. Concellos cuxos alcaldes e alcaldesas son do Partido Popular, do Partido Socialista, do BNG ou doutras formacións políticas. Todas as cidades galegas contan con normativa municipal para a promoción do uso do galego. En Vigo aprobouse en 1988, en Santiago de Compostela aprobouse en 1988 tamén, en Ourense aprobouse en 1998, en Ferrol en 1997, en Pontevedra no 2004 e en Lugo en 2012. Todas agás a Coruña. Temos que rematar con este tempo en que a Coruña é a excepción. A excepción en ter unha normativa que protexa, que impulse, que regule o uso do galego na nosa administración local e na nosa cidade. A cidade na que naceron as Irmandades da Fala, que é sede da Real Academia Galega, onde viviron Rosalía e Murguía, que despediu a Curros, que acolleu a Avilés de Taramancos, que viu nacer a Luisa Villalta, na que quixo vivir Manuel María, que ten entre as súas habitantes a unha Premio Nacional de Poesía como Pilar Pallarés ou un de teatro como é Manuel Lourenzo, onde ten a súa residencia literaria Yolanda Castaño, ou que ten como empregada municipal a premiada Premio Jovellanos o mellor poema do mundo, Emma Pedreira. A nosa maior creación colectiva
precisa dunha ordenanza de impulso na nosa cidade. É o noso deber moral e legal. É tamén un acordo de mandato, como recordaba o señor Laje, o que se comprometeu o PSOE co BNG. Teñen o texto, déanlle curso, tráiano a pleno. Gracias, señora Beira. Teña por seguro que o compromiso se cumprirá. Temos unha indicación expresa por parte da nosa alcaldesa para dar cumprida conta e non teña ninguna dúbida. Este goberno ten dado claras e abundantes mostras do seu compromiso co uso do galego e coa normalización do seu emprego na administración local, da que formamos parte. Un compromiso, señora Beira, que ten que ver con a normalización. A normalización. Vostede relatou unha anomalía e esa anomalía, pois, estamos dispostos a que o século XXI corrixa aquilo que xa se aprobou noutras cidades no século XX. Formamos parte dunha comunidade, dun colectivo, dun país, dunha cultura e o máis prezado que temos é a lingua. Unha lingua que é común, é unha lingua que cada un fala cando lle peta, é unha lingua que en ningún caso supón ningún tipo de exclusión. As linguas son para entenderse. Diría que aquilo de a lingua é para amar e non para loitar, e debería de ser así. O día que deixemos de falar das linguas en termos de debate político de arroxarse linguas, como fan algunhas organizacións políticas, creo que teremos avanzado moito. Tamén lle teño que decir unha cousa. A lingua non é patrimonio de ninguén, de ningunha forza política. E a mellor forma de responder a iso é coa súa normalización. Permítame que remate dicíndolle que en Galicia temos dúas linguas que estamos orgullosos de telas e que, ademais, tendo esas dúas linguas, cada un que fale no que lle pete. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Terceira e última pregunta do BNG, señora Beira. Por que non lle ordena ao Goberno local a compañía de tranvías que reforce as liñas en que se están a producir máis amoreamentos de persoas? Sí, señora Beira, creo que esta pregunta máis ou menos se formulara tamén no anterior pleno. Volvo a insistir en que o Goberno local, a Consellería de Mobilidade, sí que está traballando intensamente coa compañía de tranvías para dar efectivo cumprimento a todas as restriccións da autoridade sanitaria con motivo da pandemia. Efectivamente, no pasado pleno fixémonos eco dunha protesta das usuarias do transporte público que denunciaban os amoreamentos en horas punta en diversas liñas. Falábamos no pleno pasado das liñas da Universidade da Coruña, do 21, do 14, do 6 e máis do 1A, aínda que non son as únicas. Preguntábamoslle ao Goberno local se estaba a fiscalizar a compañía de tranvías e nomeábamos varios dos artigos do regulamento da concesión do transporte público da cidade da Coruña e tamén dos pregos de contratación. O Goberno local, efectivamente, afirmou que sí estaba a fiscalizar a concesión, mas o certo é que nós, o 12 de novembro, como Grupo Municipal do BNG, solicitamos acceso ao expediente onde figurasen as comunicacións por escrito da Consellería de Mobilidade solicitándolle á compañía de tranvías o reforzo das liñas en que se produciron amoreamentos de xente, sobre todo en horas punta. E no expediente non figura ningunha soa solicitude do Concello da Coruña á compañía de tranvías para reforzar as liñas e que non se produza precisamente esas acumulacións de xente. Ningunha soa. Só se lle dá curso a unha queixa oficial da Universidade da Coruña pola liña universitaria que o Goberno local limítase a trasladarlle á compañía de tranvías. Figura a contestación da compañía e ata aí chegou o expediente. Nada sobre as outras liñas. Dá o Goberno local, pois, por boas as argumentacións da compañía, como
tales como que a ocupación dos buses é algo subxectivo e que mesmo as fotos poden ser enganosas. Dase por bo que a compañía de tranvías deixe persoas sen subir nas marquesiñas mentres ven o seguinte bus. Iso vino eu mesma cos meus ollos antonte na parada de bus do Campo da Leña que viña co bus número 5 cheo de xente que saía, supostamente, ou parecía, vamos, do Instituto de Durmideiras. Ben, pois nada, non hai ningunha súa demanda do Goberno municipal para que se completen, para que se reforcen estas liñas. No caso do universitario, que a xente agarde polo seguinte bus pode ser unha opción, pero no caso do 6, do 5, do 1A ou do 21 non é unha opción, porque agardar polo seguinte bus é agardar por 15 minutos, 20 minutos ou media hora. E acaba quedando a xente no autobús agardando, como digo, na parada do bus agardando polo seguinte. Nada sobre a volta do articulado á liña 1A, por exemplo, que era outra das cuestións que trasladamos aquí a este pleno, e que está a prexudicar os barrios de Irís, o Castrillón ou Mato Grande, que onde tiñan antes un bus articulado con moitísima capacidade, agora teñen un coa metade de prazas e a mesma frecuencia. E o goberno local non fai nada. Nada sobre o que o 14, que pasa polos barrios máis densos da nosa cidade e máis poboados da nosa cidade, nada sobre o 21, que é a única liña que parte de Novo Mesoiro. Nada sobre esas liñas. Iso non é fiscalizar a concesión, tampouco é, baixo o noso xuizo, defender o dereito á mobilidade das coruñesas e coruñeses, de empregar o transporte público con seguridade, porque independentemente de que haxa estudos ou non que certifiquen que hai ou non contaxios no transporte público, o certo é que isto inflúe tamén sobre o uso que se fai do transporte público, porque se a xente se sube a un bus que está cheo, o mellor se sube unha vez, pero a seguinte xa non se volve a subir. Ou o que é peor, hai xente que non ten outra alternativa, que só pode empregar o autobús e que, polo tanto, é cautiva do transporte público. Polo tanto, por favor, póñanse mans á obra e exixenlle á compañía de tranvías o que é xusto, que reforcen as liñas. Pódeno e débeno facer. Señora Beira, non é por contradecila, pero sí que desde a Consellería de Mobilidade se están dando indicacións á compañía de tranvías para a aplicación da normativa, en este caso autonómica, que, en virtude do decreto 179/2020, estableceu uns aforos máximos no transporte público colectivo de viaxeiros que nos autobuses da compañía de tranvías pode estar nunha referencia de 30 persoas nos ríxidos e de 40 persoas nos vehículos articulados. O persoal inspector e, sobre todo, tamén os conductores están a facer, e nos consta de primeira man, un traballo tamén adicional para facer efectivos estes controis de aforo, porque é certo que a restricción establecida pola Xunta de Galicia en transporte público colectivo de viaxeiros, que non se ten establecido en outros ámbitos, non corre paralelo á restricción da mobilidade, co cual, a hora de priorizar control de aforos versus necesidade de máis plazas de autobús, evidentemente, o decreto de aplicación por parte da Xunta de Galicia pode ser que deixe a veces algunha persoa nalgúna parada a ter que esperar o seguinte autobús. En todo caso, sí que se teñen adoptado algúns reforzos, tendo en conta que a flota está completamente funcionando nos días laborais durante toda a semana. Reforzouse, como sabe, a liña UDC, a liña da Universidade, sobre todo neses novos intervalos horarios con 3 autobuses adicionais entre as 11:40 e as 15:47. Na liña 5, señora Beira, sí que se incrementou para atender as saídas, a pesar do que comenta, as saídas das 14:30 do Instituto de Durmideiras e das 15 horas do Centro de Formación Profesional de Someso. A liña 21 reforzouse ás 8:20 horas. E, por outra parte, a liña 14 está a reforzarse no horario das 14 horas, coincidindo tamén coa salida de moitos institutos. Por outra parte, señora Beira, sí que tamén se ten acordado, e así o está facendo coa Consellería de Seguridade Cidadá, a colaboración da Policía Local para control de aforos. E en este sentido, conforme o último informe do Servicio da Xefatura da Policía Local, entre o día 13 de outubro e o 23 de novembro, controláronse 303 autobuses en cuanto a foros en coordinación cos conductores dos autobuses e en este sentido isto contribúe a ese control de aforos. Eu creo que evidentemente sempre son mellorables estes datos. É certo tamén que hai unha
distorsión entre a restricción da capacidade do transporte público e a restricción da mobilidade laboral ou da mobilidade escolar. E, por outra parte, en este sentido, eu creo que convén recordar que o transporte público colectivo ofrece garantía e confianza en relación coas certificacións en materia de COVID e, por outra parte, eu insistimos sempre en que convén estar atentos ás restriccións, pero tamén convén, de alguna forma, non desacreditar demasiado os servizos de transporte público colectivo en uns momentos nos que a pandemia precisamente está a castigar este servicio dentro do que son os diferentes modos de mobilidade. Moitas gracias, máis nada. Moitas grazas. Remata as preguntas orais do BNG, turno para a materia atlántica. Señora Cameán. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Considera o Goberno municipal que está a levar a cabo as medidas oportunas para que ninguén quede atrás? Pois la verdad es que sí. Pois non podemos estar de acordo, señora Neira. Mire, vostede dixo hai un momento ten unha actitude que francamente non podemos comprender, non? Que a defensiva, que botar balóns fora, que hoxe chegou a responsabilizar a Marea Atlántica. Pero mire, señora Neira, estamos no 2021, lamentablemente a Marea Atlántica perdeu as eleccións e goberna o Partido Socialista dende hai 18 meses. 18 meses. Creo que é hora de que empecen a asumir un pouquiño a súa responsabilidade porque as excusas chega un mes, 2 meses, 3 meses, pero a estas alturas xa vai ser que non. Ben, non estamos de acordo, alcaldesa, as cousas non van ben. O 27 de outubro de 2020 dixo a señora Neira, los solicitantes de beca comedor no han tenido que pagar el servicio mientras no salía la lista. O 28 de outubro, un día máis tarde, unha veintena de alumnos del CEIP Ramón de la Sagra no acuden al comedor a la espera de la beca. Estas foron as declaracións dun AMPA da nosa cidade. Esta é unha mostra clara da súa forma de proceder, non? Minutos e minutos de propaganda para tapar o que hai meses que levamos dicíndolles que está pasando, que é unha falta evidente de xestión. E o problema é que estamos nunha crise social sen precedentes e que este ano houbo menores que non puideron ir ao servizo do comedor por non poder asumir o seu custe. E o problema é que outros aínda seguen agardando, como acontece no Instituto del Viña. O problema é que con 22 funcionarias as listas definitivas xa tiñan que estar hai tempo. Estamos en decembro e aínda non saíron. O problema é que aínda acaban de incrementar vostedes os fondos do programa de becas comedor cando lles advertimos disto en xuño. En xuño. Viñeron a ampliar os fondos en decembro. Señora alcaldesa, eu non sei cal é a información que lle dan a vostede. Mire, sabe que pasou este ano coas empresas? Por que durante un mes non admitiron os menores? Porque están pagando vostedes as facturas con 6 meses de atraso. Factura da beca comedor de abril, pagada o 15 de outubro. Pero, señora alcaldesa, sabe que xa non existe tampouco o servicio de atención inmediata. En este momento, agora as persoas piden cita nunha web que habitualmente non ten moitos ocos dispoñibles, agarda a que quede algún oco baleiro e, efectivamente, se pasa un día, 2 días, 3 días, 4 días, 5 días, pois non ten máis que agardar porque non hai nada presencial. E se chaman por teléfono, que pasa? Que as liñas telefónicas normalmente comunican. E se van ao centro cívico, que pasa? Falan coa conserxe e o conserxe di que xa os chamaremos. Isto non pode ser, señora alcaldesa, pero que, ademais, sabe vostede que agora as persoas que levan 6 meses sen asistir aos servicios sociais empezan de novo. Por que motivo empezan como a nova traballadora social? Incomprensible. Pero que, ademais, temos casos, cando queira, señora alcaldesa, a informamos de persoas que están tardando ata 2 meses para ter unha cita coa súa traballadora social de referencia. Tampouco entendemos por que motivos non se están convocando os consellos locais de inclusión, de saúde, de igualdade. Por que non se contestan os requerimentos do Valedor do Pou? Por que se eliminan programas educativos de igualdade? Por que, a data actual, hai un 53% executado da área de gasto de protección social? Por que? Din vostedes que toman decisións, e é certo que toman
decisións, eu voulles dar a razón. Decidiron este ano aumentar medio millón de euros en gasto de publicidade para os medios de comunicación. Decidiron aumentar tamén o gasto en luces de Nadal. Decidiron seguir incumprindo coa ordenanza de igualdade. Claro que toman decisións. O problema é que van, señora alcaldesa, na liña equivocada. Remato xa. Decía don Santiago Ramón y Cajal, lo peor no es cometer un error, sino tratar de justificarlo, en vez de aprovecharlo como aviso providencial de nuestra ligereza ou ignorancia. Isto, señora Neira, díxollo vostede a un concelleiro, supoño que se lembra, da Marea Atlántica, hai xa bastante tempo. Sabe por que yo dixo? Por un atasco de unha hora. Por un atasco dunha hora. Non porque houvese menores que non puideron ir ao servizo do comedor. Señora Neira, faga vostede o que tanto lle pido aos demais, autocrítica. Grazas. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, a mí me alegra muchísimo que usted, además de leer a los clásicos, lea también las actas para ver cuáles son mis intervenciones. Yo tengo buena memoria, pero desde luego no lo recuerdo. Sería una hora, sería un atasco y supongo que sería en cuestión de movilidad, porque era básicamente a lo que me dedicaba en la época anterior. Pero bueno, no lo recuerdo y no vamos a gastar el tiempo en contestar ese tipo de cuestiones. Mire, vamos a ver. Cuando usted habla del SAI, miente. Miente. Y yo no le puedo decir que está usted equivocada, porque usted ha sido la concejala de Servicios Sociales anterior a mí y, por lo tanto, sabe o debería de saber qué es el servicio de atención inmediata, cómo ha funcionado en su época y cómo está funcionando ahora. Miente. Miente, señora Cameán, miente. Y miente con el ánimo de generar no se sabe qué en la población. Miente. No solamente existen 5 SAI, existen 6. Existen 6. Y yo, de verdad, les invito a todos y a todos los que me escuchan que si tienen 2 minutos entren en coruna.gal, cita previa, servicios sociales. Y a partir de ahí se puede ver cómo funciona el servicio de atención inmediata. Generalmente para 48 horas, de un lunes para un miércoles. Generalmente. Y hablo de generalmente porque hay veces que es menos, no más. Y, por cierto, cuando ustedes hablan de esa situación tan apocalíptica que a veces se da, de que efectivamente pueda aparecer una familia con menores en un centro, se les atiende. Exactamente igual que cuando ustedes tenían el servicio de atención inmediata. ¿Sabe qué hicimos nosotros con el servicio de atención inmediata? Quitar el turno MATIC. Porque si no lo quitábamos nosotros, lo quitaba los propios centros a las 12 de la mañana cuando ya se les habían acabado los numeritos. Y cuando llegaba la hora correspondiente le decían a la veciñanza que estaba allí esperando para ser atendida en servicio de atención inmediata, vuelva usted mañana. Y ahora lo que se hace es que se entra efectivamente en Internet. Y cuando existe brecha digital, usted debería conocer que muchas entidades efectúan ese tipo de citas previas, que existe el 010, que existe la policía local para situaciones de emergencia que llaman inmediatamente no a las trabajadoras sociales de referencia, sino a la persona de contacto de los servicios sociales. Y debería de saber que en servicios sociales actualmente, debido a la situación y el estado de alarma en el que nos encontramos, existe un retén de 24 horas, 7 días a la semana. Cualquier caso, en situación de urgencia, que aparezca un sábado, un domingo, a las 10 de la noche, a las 2 de la mañana, que los ha habido, se solventa de manera inmediata. Mire, ¿qué está contando usted de las becas? ¿Qué está usted contando de las becas? Que me ha precedido en la responsabilidad de la gestión de las becas y, por lo tanto, es conocedora de las dificultades que tiene el servicio para afrontar, ya no le hablo de las 1.900 solicitudes de su época, de las 3.000. ¿Y sabe por qué hay 3.200 solicitudes? Porque se trataron de mejorar las bases de las convocatorias para que, efectivamente, cada vez hubiera menos niños con dificultades para poder acceder a las becas por el tema de las deudas de sus progenitores. Usted llegó a una comisión de bienestar aludiendo a un informe que, por cierto, ahora aparece adjuntado al acta, pero al que no hizo referencia en ese momento, no aludió al informe, aludió a que le habían informado algunas entidades, sin especificar, de que había 100 niños sin hacer uso de comedor. ¿Y sabe lo que le respondía a usted? Y esto no se trata de un ambiente hostil. Yo no me caracterizo por ser una persona hostil, señora Cameán, en absoluto, y por no hacer autocrítica, en absoluto. ¿Sabe qué le dije? Le dije, hombre, que me sorprendía que cualquier organización de esta ciudad,
cuya prioridad fuera que efectivamente niños en riesgo de exclusión estuvieran sin poder acceder al comedor gratuito, no lo pusiera en conocimiento, por lo menos al mismo tiempo, de quien tiene la responsabilidad de solventar eso que no deja de ser un problema importantísimo. ¿Y sabe qué dijo? Que, hombre, que podrían decírselo a quien considerasen. Y usted tampoco lo puso en conocimiento de esta concejala, a diferencia de lo que ha sucedido con otros miembros de la corporación, por cierto, también de su partido, que cada vez que ha habido un problema ya tendrán tiempo de venir a un pleno a zoscar, ya tendrán tiempo de venir a un pleno a hacer el teatrillo. Pero primero se solventa, sobre todo cuando estamos hablando de los servicios sociales. Primero le solvento el problema a esta familia, que efectivamente puede haber un problema, y después yo ya efectuaré la crítica correspondiente. Por lo tanto, hay mala fe. Claro que hay mala fe. Y se habló desde el primer momento con las empresas para que no se le cobrara a los niños que habían solicitado becas siempre y cuando lo pudiesen acreditar. ¿Y qué me habla usted de los tiempos en la gestión de las becas? ¿O qué me habla usted de otro tipo de servicios, de los programas de igualdad? Los programas de igualdad, ya le adelanto, que se van a poner en marcha en el primer trimestre, un programa piloto para cambiar la metodología, porque yo no sé si usted lo sabe, yo lo sé, pero no por nada. Me toca ser madre de niños adolescentes que han tenido los cursos, que son maravillosos, pero que no conectan en muchas ocasiones con ellos. Y, por cierto, terminaban, eran improrrogables, y vuelvo a repetir, es que hubo 3 meses de pandemia, es que se gestionaron 13.000 atenciones desde que se comenzó el estado de alarma y el confinamiento, hasta que comenzó la desescalada, 13.000 atenciones y un montón de ayudas de emergencia que se fueron gestionando. Y ya para terminar, miren, en el SAI, voy a terminar como empecé, en el SAI, para no existir el SAI, le voy a dar el número de atenciones desde el 13 de octubre al 2 de diciembre, incorporado la nueva EAS de Novo Boandanza, que también tiene SAI, 1.895, 1.202 en el 2018. Moitas grazas. Segunda pregunta da Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. A vista da sentencia do Tribunal Supremo 14.001 do ano 2020, de 26 de outubro, e do recurso de reposición presentado por Marea Atlántica contra as resolucións da alcaldía relacionadas co nomeamento da concelleira non adscrita Mónica Martínez Lema, membro da Xunta de Goberno Local e concelleira delegada de Deportes, solicitou ao Goberno Local os informes xurídicos oportunos para resolver dito recurso de reposición e cal é a razón de non terse resolto e notificado? Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que pensei que retirarían esta pregunta, señora García, porque o Goberno municipal solicitou os informes xurídicos oportunos e dito recurso de reposición está resolto e notificado. É dicir, notificado a vostedes, co cal non sei se a pregunta ten moita vixencia. Ten vixencia, señor Laje. Efectivamente, a primeira notificación chegounos a través da Voz de Galicia. Onte pola noite vía correo electrónico. A verdade é que mantemos a pregunta oral, por suposto, porque temos un par de cousas que dicir ao respecto, sobre todo da argumentación que se usa no recurso. Hoxe, novamente, aparece un informe do secretario xeral no xornal A Opinión, ao que non temos acceso aínda. A Marea Atlántica presentou o 1 de outubro un recurso de reposición contra o nomeamento de Mónica Martínez como concelleira de Goberno, despois de abandonar a formación política coa que concorreu ás eleccións daquela Ciudadanos. Poucos días despois de presentar este recurso, o Tribunal Supremo sentenza a través do fallo 14.001 de 2020 en casación, cunha interpretación da lei idéntica á que facemos nós, e desencadea un cataclismo de ceses e dimisións de concelleiras e concelleiros non adscritos que formaban parte de gobernos locais. A lista é abultada. A Deputación de Ourense, Viana do Bolo, Estella, Canarias, etcétera, e seguirá.
Malia esta revolución, o Goberno municipal esgota o prazo para resolver o noso recurso en absoluto silencio. A Marea Atlántica insiste e trae esta pregunta oral a pleno, motivo polo cal nos enterábamos onte de boa mañá, a través de La Voz de Galicia, de que o Goberno local o desestimaba. A argumentación que emprega o Goberno municipal na súa resolución é máis ben simplona, dende o noso punto de vista, e ademais falsa. Que o paso de Mónica Martínez a ser concelleira non adscrita non é un caso de transfugismo ao non modificar as maiorías de pleno e que, polo tanto, non se aplica o disposto da Lei de Bases de Réxime Local 7 de 1985. Ben, en primeiro lugar, a Lei 7 de 1985, no seu artigo 73b, non diferencia casuísticas relativas a maiorías de goberno. Establece de maneira nítida que calquera concelleiro ou concelleira que abandone a formación política coa que concorreu as eleccións pasa a ter unha condición de non adscrito e que como concelleiro ou concelleira non adscrito non pode mellorar os seus dereitos económicos nin políticos. Quen queira entender, entende, porque a lei é clara. En segundo lugar, o argumento de que non se modifican as maiorías de pleno tamén é falso, porque vaya se afecta as maiorías de pleno. Se a exconcelleira de Ciudadanos tivera engrosado as filas do Partido Popular ou polo menos votar na dirección do Partido Popular, eso tería afectado de maneira moi activa a maioría do Partido Socialista, que quedaría en inferioridade numérica coas consecuencias que iso implica na votación dos asuntos. Pero que, ademais, o terceiro lugar, o Pacto Antitransfugismo, segundo a adenda de 2006, califica, podemos demarcar que o caso da exconcelleira de Ciudadanos é un caso de transfugismo de libro e é que, efectivamente, na adenda de 2006, que transcribo literalmente, dice, primeiro, a los efectos del presente acuerdo se entiende por tránsfugas a los representantes locales que, traicionando a sus compañeros de lista y o de grupo o apartándose individualmente o en grupo del criterio fijado por los órganos competentes de las formaciones políticas que los han representado o habiendo sido expulsados de estas, pactan con otras fuerzas para cambiar o mantener la mayoría gobernante de una entidad local o bien dificultan o hacen imposible dicha mayoría en el gobierno de la entidad. Y sigue la adenda de 2006 cando di «Cuando surgiesen dudas sobre qué miembros de una lista y o grupo político han incurrido en transfugismo, será la formación política que los ha presentado la que deberá aclarar por escrito cuáles de ellos se han apartado de la disciplina de partido, a efectos de su calificación como tránsfugas». Do expediente xerado a raíz das nosas preguntas, porque antes non existía, queda de manifesto que Ciudadanos considera a renuncia de Mónica Martínez como un caso de transfugismo por non ter respectado a vontade da formación. Reclama a acta e reclama tamén o cese como concellera de goberno. Despois mesmo de terlle aberto un expediente polo seu voto favorable xa nos orzamentos municipais de 2020. Certamente, o debate xurídico vai continuar. O que é incuestionable é o deterioro político deste goberno que arrastra consigo a este concello e o nome tamén da cidade da Coruña. Moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Non sei se chegou a decir que non recibiran a notificación. Porque a pregunta era cal é a razón de non terse resolto e notificado. Foi resolto e foi notificado. Pero, señora García, recibeu a notificación ou non a recibeu? Outra cousa é que non lle guste a notificación. Recibeu ou non a recibeu? Non lle gusta, teñen estas obsesións e tal, cos medios de comunicación e tal, oiga, pois, que lle vamos a facer? Cada un ten as súas. Vostedes, pois, a verdade é que teñen algunha teima bastante coñecida que a poñen de manifesto con empresas enlleiras do noso país, non con máis de 100 anos de historia, pero en calquera caso notificados foron. Non lle parece atrevido calificar de simplona e falsa unha resolución que ten en conta os informes da asesoría xurídica do Concello, polo tanto, de persoas capacitadas, cualificadas, de profesionais recoñecibles, ou do propio secretario xeral do Pleno, que creo que non estará en discusión nin a súa
categoría profesional, a súa experiencia e, desde logo, creo que o seu bo facer pouco cuestionado, diría que por ninguén neste pleno. É dicir, é que vostedes saltanse todas as reglas. Non hai reglas aquí, para vostedes non hai reglas. Entonces, señora García, a señora Martínez, que eu recorde, nin foi expulsada nin votou en contra de nada da vontade do grupo do que formou parte. Porque aquí formar parte de grupos formaron moitos. Ao seu lado hai uns cuantos. E xa non quero tirar da historia, que non quero que me leven aí, porque despois é que sempre estamos co mismo. Dixo o Poto Caldeiro, é que sempre igual. É dicir, vostedes teñen un problema, esgazaron, eran 6, son 5. Bueno, e vostedes queren a conta da señora Martínez mandarlle recados aos que poidan estar pensando, en vez de que sean 5, sean menos. Resólvano vostedes, non lle compliquen a vida aos demais. En calquera caso, vostedes traen aquí unha cuestión de carácter xurídico. E o que fai este goberno non é ni máis ni menos que o que vostedes pediron. Solicitaron os informes xurídicos? Sí. Foi resolto? Sí. Foi notificado? Tamén. Todo o problema é que saleu publicado na Voz de Galicia. Bueno, o que lle vamos a facer? Cada un ten as súas obsesións. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Terceira pregunta da Marea. Señor Lema. Graciñas, alcaldesa. Que medidas tomou este goberno para axilizar a xestión das axudas do Presco? Sí. Nunca houve ningún tipo de axuda bloqueada neste Concello. E máis, hai meses que autónomos e pequenas empresas están a recibir axudas deste Concello. E máis, as únicas, máis alá dos ERTES, que paga o Estado, unha decisión, creo que coincidirá comigo o señor Lema, unha decisión moi acertada do goberno de Pedro Sánchez, a única administración que está dando axudas a autónomos e a pequenas empresas é este Concello. Podemos discutir se hai maior axilidade, se hai moita carga burocrática, se os trámites son os máis aceitados ou non. Pode haber incluso ámbitos de coincidencia, pero o que non podemos admitir é que se teña bloqueado nada. E despois lle direi en detalle todo o que vostede demande. Gracias. Coincidimos en que, sen dúbida, a ministra Yolanda Díaz está á altura das exixencias da situación histórica que agora mesmo padecemos. Creo que non exactamente todo o goberno comparte a mesma orientación, pero non é o debate que nos ocupa. Ocúpanos máis ben a situación aquí na Coruña. Decía vostede, señor Laje, nun dos plenos anteriores, con esa retórica forte que o caracteriza, que unha cousa é predicar e outra cousa é dar trigo. Eu pregunto a vostede, señor Laje, onde está o trigo? Porque o que nos comentan a nós as entidades é que o trigo está no cabazo. O trigo non acaba de chegar aos seus destinatarios e estáse empezando a producir un fenómeno importante, perigoso e que debería ocuparnos, eu creo que debería ocuparnos mesmo os membros desta institución no seu conxunto, que é un fenómeno de enfado, cabreo ou de actitudes absolutamente de desconfianza cara a política e cara ao estamento que nos representamos. Entón, o que lles pedimos é que pensamos que o mellor xeito de combater este cabreo e estas actitudes antipolíticas que se van manifestar con toda a razón tamén esta fin de semana que ven aquí na Coruña é sendo eficaces, mellorando a súa eficacia. Viñeron vostedes aquí creando unha expectativa moi alta, sendo moi críticos con que nos procedeu, pero semella que os números no que se refire á execución do orzamento e no caso particular do Presco, o que nos comentan as entidades, non só os seus balances, que a verdade é que son ás veces difíciles acceder a eles, o que nos comentan as entidades é que non están chegando as axudas. Hai un cabreo moi importante deben tomar nota, porque estas cuestións, pois, sábese como empezan, pero non se sabe como rematan, e asegúrolle que a situación aí abaixo, aí fora, non aí abaixo, é complicada, difícil e deberían vostedes atendela, porque segundo os seus propios números, na penúltima Comisión de Facenda decía vostede que se liquidaran 100 das 3.900 axudas solicitadas. Eso considera vostede comigo en que nos seus propios termos son cifras realmente baixas.
Podemos ahora chegar aquí a unha, digamos, discusión sobre se cifra sube, cifra baixa ou unha confusión numérica. Vostede, ademais, ten a sartén polo mango no sentido de que ten a información veraz, pero o certo que lle digo é que, segundo os propios datos, a execución a baixa e aí fora as entidades con as que nos reunimos ao longo desta semana tamén coinciden no mesmo, en que estas axudas non están chegando a quen deberían chegar coa dirixencia que terían que chegar. Foi un proxecto, creo que con un bo deseño, pero non está a ter unha execución á altura dese deseño e tamén á altura das expectativas creadas. Dúas cuestións máis. Unha delas, derivada da anterior, é que eu creo que este goberno segue padecendo os mesmos problemas estruturais que tiña hai uns meses. Non o curou, non solucionou eses problemas coa incorporación e a saída de antigos membros do goberno. Ao revés, sigue tendo exactamente os mesmos problemas estruturais que se manifestan en cuestións como esta. Cuestións como esta que comentamos agora, que é unha realmente baixa execución do orzamento. E segunda cuestión. Todas as entidades, e aseguro que son entidades tamén senlleiras desta cidade, entidades que representan o mundo do traballo, entidades que representan o mundo da empresa, todas elas exixen, pensan, creen, defenden que o ano que ven ten que haber un orzamento inicial na cidade da Coruña. Un orzamento, señor Laje, sabe mellor que min, non é unha cifra total, non son 300 millóns de euros, senón que é como están repartidos. Vostede, os seus servizos, irían informando ao longo deste ano de novas necesidades que foron aparecendo. Estou seguro que vostede coincidirá comigo en que a propia crise da COVID xerou unha morea de novas necesidades. Falaba antes a compañera Joia Neira de algunha delas. Sin dúbida, multiplicou moitas necesidades e iso exixe uns orzamentos novos. Nós non podemos permitirnos o luxo de ter un goberno enrocado, un goberno a defensiva ou un goberno en estado de hibernación. Necesitamos un goberno activo porque a situación social de crise o demanda de nós. E por iso quero apelar a unha ferramenta que penso que vostedes están renunciando a ela de xeito premeditado, que é o diálogo. O diálogo co resto das forzas que formamos parte deste pleno. Ose mesmo produciuse aquí un feito moi relevante. Votouse por unanimidade unha moción con un contido de unha forte profundidade sobre o futuro dos peiraos. Votou tamén o futuro presidente do Porto da Coruña neste sentido, cosa que nos tranquiliza, inda que lle tomamos a palabra, señor Fernández Prado, temos que decirlle. E iso demostra que contan vostedes con unha comunión, con un parlamento, con un pleno á altura das exigencias do tempo político, unha corporación responsable. Desculpe, vou rematando. E que, polo tanto, estaríamos, penso, todos nos á altura das circunstancias para elaborar eses orzamentos que respondan ás necesidades que ten esta cidade despois da COVID. Deixen vostedes de estar nesa posición cómoda, esa posición enrocada, esa posición a defensiva e usen esa ferramenta que están desbotando usar, que é o diálogo. Asegúrolles que atoparán vostedes unha sorpresa semellante a de hoxe, que é un pleno que se ponga a traballar unido na mesma dirección e chega a consensos como os que aquí se civilizaron, porque creo que a todos nos interesa, desde logo, recuperar o prestixio da clase política e demostrar que estamos ao servizo da ciudadanía. Nada máis e moitas grazas. Pois, señor Lema, acaba de poñermo vostede moi complicado e voulle decir por qué. Porque se digo todo o que penso, voulle complicar a vostede un pouco a súa participación política. E entonces vou a procurar non decir todo o que penso. Básicamente porque creo que acaba de dar unha lección de como se pode ser absolutamente crítico, como se pode non coincidir ou manifestar unhas discrepancias evidentes. Xa lle digo que creo que ten razón algunha das cousas que apuntou e para iso non fai falta faltarlle a ninguén, pasar rayas no terreno personal. E creo que debo de calarme nese sentido, porque seguramente non lle faga ningún favor. Pero xa vamos sendo todos un pouco maiores. E, mire, señor Lema, vese que vostede é todo un señor en política, ou alo menos hoxe demostrouno. En todo o pleno, despois de 8 horas e 47 minutos,
foi o primeiro do seu grupo en recoñecer o que está a facer ben o goberno de Pedro Sánchez, e vamos a dicilo todo, o que está a facer ben tamén a outra parte do goberno de Pedro Sánchez, que Podemos e non forma parte do Partido Socialista. Vostede fixo unha alusión a unha ministra. Diría que vostede hoxe o primeiro que fai un recoñecemento á señora Faraldo e á organización a que pertence. Honralle a súa forma de ser, non pretendo perxudicalo, pero desde logo, señor Lema, agradécese moito todo o que dixo, incluídas as críticas, pero seguramente a última parte tamén. Acadamos durante 16 meses un clima de diálogo e de confianza e de complicidade entre todos os membros desta corporación sendo moi diferentes. O goberno nunca traspasou ningunha raya en términos personales, nin co seu grupo, nin con ningún outro grupo. Creo que hoxe queda demostrado que se pode ser da Marea, do PSOE, do PP, do BNG, de Ciudadanos, de Fuerza Nueva, se sigue existindo, ou de Podemos, e non é necesario montar ningún tipo de performance, nin tampouco ningún tipo de escandalera. Señor Lema, quero que saiba o dato. Hai 2.319 persoas, autónomos, pequenas empresas, que xa se beneficiaron do Presco. E quedan moitas máis. E eu recoñézolle que nos gustaría ir máis rápido e que de todo se aprende. E que isto tuvemos que parilo, permítame esta expresión un tanto vulgar, sin manual de instruccións, no medio dunha pandemia. Somos, por agora, a única administración que lle ten transferido fondos directos a autónomos e a pequenas empresas para axudar. Non é un mérito deste goberno. Este goberno ten que facer aquilo que acordamos todos os grupos. Pero creo que recoller as críticas que vostede fai nos axudará a todos a facelo mellor. Ahora ben, vostede se acerca a algunha librería da nosa cidade, pregúntelle que lle parece o que se está a facer co Presco, se teñen cobrado, se está funcionando os bonos de consumo. Pregúntelle a todos os que teñen participado nas actuacións culturais, pregúntelle a todos aqueles que xa recibiron as axudas. É certo que hai outros que aínda non o recibiron e tamén é certo que de moitísimas solicitudes que houbo, unha boa parte delas ou non están completas ou teñen moitos erros e hai unha tramitación burocrática que ten un obxectivo e é seguir as recomendacións que nos fixeron do primeiro día os técnicos, que é o control e a fiscalización dos recursos públicos. É engorroso, é algo do que a nós tamén nos gustaría que fose máis rápido, señor Lema, pero en calquera caso, fruto da súa experiencia, o que sí o convido é a que nos axude, a que seamos propositivos e o que fixéramos mal agora ou o que sea subsanable, pois de todo aprenderemos. Ora, o que é indiscutible é que o Presco é a primeira iniciativa de reactivación económica que se tomou en toda Galicia con esta contundencia, con esta claridade, por unanimidade de todos os grupos, e quero recordarlle, vostede coincidirá comigo, en que fai unhas semanas víamos ao presidente da Xunta anunciando unhas axudas. Sí, 5 meses despois de que o Concello da Coruña, incluído o PP, por certo, que non queren se poña nervioso, incluídos todos, tomáramos unha decisión. Por lo tanto, seguramente non o fagamos todo ben, pero nin tan mal, nin tan mal. Reitero o agradecemento, señor Lema, porque creo que en política se pode estar de moitas maneiras. E hoxe vostede demostrou que se pode non coincidir co goberno e ser crítico, pero non faltarlle a ninguén. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lema, señor Laje. Remata o turno da Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular, señor García. Gracias, señora alcaldesa. Cal é o criterio e a planificación do Goberno municipal para a creación de novas infraestructuras deportivas? Un momento.
Grazas, señora alcaldesa. Desde o Concello tentamos cubrir as necesidades que demandan os coruñeses dentro das posibilidades orzamentarias. Señora Martínez, vaya papelón que le ha tocado. Yo no sé si la alcaldesa la quiere mucho o la quiere poco. ¿Sabe por qué? Porque nuestra alcaldesa ha dejado tirado, ha dejado huérfano y ha dejado abandonado a nuestro deporte coruñés, a nuestro tejido deportivo y a nuestras familias coruñesas. Antes el señor Laje le presentaba un papel al señor Martínez, en donde decía la campaña electoral, ¿no? Bien, este es el programa electoral del PSOE. Y le voy a leer 3 cositas. Entre las infraestructuras van a proponer una nueva ciudad deportiva en la fábrica de armas, con estadio de atletismo, con campos de fútbol homologados de rugby y fútbol gaélico. En FEANS van a hacer campos de fútbol, no sé cuántos, no sabemos cuántos va a haber. A la FAC le van a dar un local. Y miren esto, señores de la Marea, miren lo que decía la señora alcaldesa. Dentro del primer mes de mandato, este Gobierno socialista desarrollará las obras aprobadas pero no ejecutadas por la falta de gestión del Gobierno del señor Ferreiro, entre ellos los campos de fútbol de la Torre. ¿Saben cómo están los campos de fútbol de la Torre? Igual que hace 2 años. ¿Y sabe cuándo estarán? En agosto del 2021. Esas son las promesas del Partido Socialista. Todo esto son promesas de ciudad, señora alcaldesa. Y en lugar de ejecutarlas, que es lo que hace falta ahora, aparece otra concejala, empezando a analizar el deporte. Es decir, cuando necesitábamos ejecutar, cuando necesitábamos certeza, cuando tenemos criterios, gestión, nos vamos a poner en modo mesas de trabajo y torbellinos de ideas, y el Consejo Municipal de Deportes será el órgano que decida todo, cuando es un órgano consultivo. Pero no se dan cuenta que ya han pasado 2 años, y cuando ustedes redacten eso, estaremos en el año 2050. Señora Martínez, cuando se presentó usted a las elecciones, ¿qué quería para la ciudad de Coruña en el ámbito deportivo? Tenía un proyecto. Yo miro en Google su programa electoral y lo que me aparece es la tirolina. Cuando este grupo presenta una comisión informativa de 20 puntos, no lo hace por despecho, no lo hace por molestar, lo hace porque ustedes no han hecho nada hasta el día de hoy. Le voy a relatar. Infraestructuras, rocódromos, salas de esgrima, complejo de Palavea, campos de la Torre, piscina de Riazor e Irís, todo eso suma 2.250.000 euros, señor Laje. ¿Sabe cuántos están hechos hasta ahora? Ninguno. Estos do chándal deben de andar por ahí a sus anchas. No cumplen los acuerdos plenarios. En junio se aprobó que se iba a eximir a las entidades deportivas del 100%. Esas entidades a día de hoy, si tienen que alquilar, siguen teniendo que pagar cuotas. Eso sí que son cuotas las que pagan estas entidades. No existe un servicio municipal con puestos de dirección que no están vinculados a la gestión deportiva. Las escuelas deportivas municipales, que ya ha pasado tiempo, no tenemos el pliego. De los 5 contratos, 1 está en vigor, señor Laje. No modifican el uso de instalaciones deportivas, que tiene manifiestas irregularidades, porque hay clubes que no tienen ni actividad federativa, ni tienen licencias federativas, y es un requisito que ustedes tienen, y le están otorgando uso de instalaciones deportivas. ¿No ves que se monta un pollo terrible? Porque se lo están buscando ustedes, porque desconocen la realidad. La improvisación se ha adueñado de este María Pita, primero por la gestión de la alcaldesa, por no cumplir sus promesas electorales, y con una nueva concejala que no tiene un programa deportivo. La gestión es nefasta y el retroceso es muy doloroso para el ámbito deportivo. Yo, si me permite, solamente 2 cosas y quería pedir la colaboración de mis compañeros para que presenten unas fotos, nada de performance. Es un trabajo hecho durante 2 años con las entidades deportivas. Señora alcaldesa, decía mi abuela que hay que preocuparse del niño que no sabe andar, del que no sabe leer. Retiren, por favor, las pancartas. Al que sabe correr, saltar,
es muy fácil de enseñarle a mejorar. No se posicione con los grandes y se posicione con aquellos que tienen menos. Y esto que han enseñado mis compañeros obedece, como dije, a más de 20 acciones que les pueden gustar más o menos. Pero yo entiendo que cuando uno se presenta a la política, de por lo menos, lo mínimo que se le pide es que tenga un programa deportivo o un programa de cualquier otro sector. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, antes de dar a resposta, quería darlle a noraboa e desexarlle os mellores éxitos ao señor Fernández Prado, porque, como decía a señora Gallego, os seus éxitos serán os nosos éxitos, os dos coruñeses, e darlle a benvida a señora Faraldo. Señor García, vamos a poñernos en situación. Voulle ler un anaco do artigo 27 da Lei 1/1981 do 6 de abril, o que ven sendo o Estatuto de Autonomía de Galicia. No marco do presente Estatuto correspóndelle á Comunidade Autónoma de Galicia a competencia exclusiva das seguintes materias. E vou directamente ao punto 22, a promoción do deporte e a adecuada utilización do ocio. Entendo, señor García, que será bo coñecedor deste artigo, pois non en van está no preámbulo da Lei do Deporte da Xunta de Galicia, que di no apartado 22 do artigo 27 da Lei Orgánica 1/1981 do 6 de abril, que aproba o Estatuto de Autonomía de Galicia, atribúelle á Comunidade Autónoma a competencia exclusiva na promoción do deporte e da adecuada utilización do ocio. É cando menos curioso, señor García, que sexa precisamente vostede o que veña aquí a este pleno a reclamar cuestións de competencia exclusiva da comunidade autónoma. En calquera caso, señor García, eu sei que vostede sabe, como sabemos todos, que desde este Concello, desde sempre, eu levo aquí moi pouquiño tempo, pero desde sempre o deporte é unha área fundamental para o goberno de cara á cidadanía. Desde os señores Eduardo Blanco, Palau, Lareo, o señor Mourelo, o señor Sande, o señor Borrego, todos eles fixeron unha aposta importante non só polas instalacións, tamén polo fomento de deporte e por traballar coas entidades que son finalmente as que fan realmente o traballo de fomento do deporte. Creo que podo intuir de onde ven a súa preocupación polas instalacións, quizáis da obsoleta análise da realidade deportiva galega que está colgada na páxina web da Fundación Deporte Galego. A ficha descriptiva das instalacións deportivas do Concello da Coruña, que aparece no apartado Análise da realidade deportiva galega, diagnose e intervención, ten como última data de actualización, señor García, o ano 2009. Quizáis a súa valoración estaría máis axeitada á realidade se esa ficha estuvese máis actualizada. E perdóeme, señor García, que lle teña que chamar a atención, porque ante tanta preocupación polas instalacións deportivas, o seu maior esforzo sexa vir aquí, a este pleno, a reclamar máis investimentos en novas infraestructuras deportivas, en vez de reclamarlle á Xunta unha maior inversión. A nós, si nos preocupa, e moito, o proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia que saiu publicada a semana pasada. Se buscamos no libro de investimento, encontramos en investimentos reais, dentro da sección 4, servizo 40, que lle corresponde á Secretaría Xeral para o Deporte, e o programa 44.1, promoción da actividade deportiva, e nos conceptos 622 e 632, que corresponde a edificios e outras construccións, atopámonos con que estas partidas suman un total máis ou menos de 6 millóns de euros para toda Galicia. Se sigue un pouquiño máis abaixo ese informe, por territorialización, aí está o realmente preocupante, porque para a provincia da Coruña, a provincia, só lle corresponde un 8,64% desos 6 millóns de euros, cando a Coruña ten un 10% da poboación de Galicia e a provincia o 41%. Comprenda que nos preocupa e moito ese irrisorio 8,64% de investimento na provincia da Coruña. Así é que, como sempre, desde o Concello,
e dentro das posibilidades orzamentarias seguiremos usando os criterios consensuados coas entidades e cumprindo as necesidades que son competencia exclusiva da Xunta de Galicia. E, en calquera caso, animo ao señor García a presentar unha emenda aos presupostos da Xunta de Galicia para pedir maior inversión en infraestructuras deportivas e así quedaremos todos moito máis aliviados. Moitas grazas. Muchas gracias, señora Martínez. Señor García, segunda pregunta do Partido Popular. Señora Peñalosa. ¿Cuál es el porcentaje de ejecución del presupuesto municipal para empleo y desarrollo empresarial? Señora Peñalosa, porcentaxe de execución. Pois mire, con data 2 de decembro, é dicir, estamos a falar xa desta semana, pois nos programas concretos aos que vostede fa referencia, o 241 e o 433, estamos no 26,5%. Llevamos 2 comisiones y un pleno para saber cuál es el porcentaje de ejecución de un área como empleo y desarrollo económico y de entender por qué está el tejido económico coruñés esperando al ayuntamiento y este es incapaz de sacar adelante ni los presupuestos municipales ni las ayudas del Presco. ¿Pero de verdad que ha sido tan difícil dar el dato? ¿O es que detrás del dato hay más historia? Un martes 10 de noviembre del 2020 nos encontramos que la alcaldesa Inés Rey destituye fulminantemente, o mejor dicho, le quita su delegación a su concejala de Innovación, Industria, Empleo y Consumo por falta de compromiso y baja eficacia. Pero, ¿de verdad le importa al Grupo Municipal del PSOE el área de empleo? La verdad es que no. O al menos eso es lo que demuestran desde hace casi 18 meses. Y a los datos me remito. La EPA del tercer trimestre refleja que la tasa de paro en A Coruña es un 12,4%, medio punto por encima de la de Galicia, 11,8%, y 1,5 más que el trimestre anterior, mientras que en Galicia baja un 0,1%. El número de parados sube el 13,82% en La Coruña, multiplicando casi por 9 el dato de Galicia, 1,61%, y el de ocupados baja el 0,1%, mientras que en Galicia sube el 3,1%. La última comisión que se celebró el 23 de noviembre y ante la pregunta a la antigua concejala del área, la señora Martínez Zacón, sobre la ejecución presupuestaria de su departamento, declaró que a ella no se le facilitaba el dato de ejecución de su concejalía. La verdad es que esto no sé si pasa en todas las demás concejalías o lo que ocurrió el pasado día 10 venía fraguándose a costa de los coruñeses desde el principio de este mandato. Porque lo que quedó demostrado es que los técnicos sí tenían esa información, pero que por falta de autorización no la podían facilitar. Es cuanto menos sorprendente que la señora Martínez Zacón dijera que se enteró de la ejecución de su área por las declaraciones públicas de la señora Rey. La otra curiosidad, por llamarla de alguna manera, es que el actual concejal de esta área y de otras más, aún no sé cómo casa Memoria Histórica y Educación con Empleo y Desarrollo, y aún peor, después de este pleno, nos hemos dado cuenta que no ha dejado Cultura, nos dice que 13 días más tarde de saber oficialmente que se iba a encargar de esta área, aún no había tenido tiempo de mirar el dato, pero eso sí, de cambiar su despacho. Yo, la verdad, si hubieran destituido a la anterior concejala por un tema tan específico, a lo mejor es lo primero que preguntaría, aunque sea sentada en una caja de mudanzas. Y ya lo peor de todo fue cuando, después de leer el texto que le habían preparado, y muy bien preparado, nos traslada a la Comisión de Hacienda y, llegando al turno de preguntas, contesta que en las otras comisiones sí que se da el dato. ¿Cuánta opacidad? ¿Cuánta falta de transparencia? Veremos en estos minutos hasta qué información llegamos. Por último, vamos a hacernos unas preguntas que creo que nos hacemos todos, y no solo nosotros, sino todos los coruñeses. ¿Pero puede ser posible que uno se entere el 10 de noviembre? ¿La alcaldesa no hace un seguimiento de la ejecución presupuestaria en su ayuntamiento? ¿Quién es el responsable de controlar la ejecución presupuestaria de este ayuntamiento?
Si el problema era la ejecución presupuestaria, ¿por qué no se hizo el cambio en la crisis que hubo el 1 de septiembre? Y hasta ahí se puede leer porque no nos dejáis leer más. Muchas gracias. Señora Peñalosa, aínda escoitei críticas moi variadas. Nunca escoitara que lle prohibíamos ler a xente, pero bueno, hai que ter encaje, non? Hai encaje, hombre. Mire, hasta aí nos dejan ler. Bueno, pois parecía el 1, 2, 3. No, hasta aí nos dejan ler. No, vostede pode ler todo o que queira. Pode ler todo o que queira. O que pasa é que ao mellor acabouse o folio. E entonces non había moito máis. Bueno, en fin, cada un... Cal é a porcentaxe de execución do orzamento municipal para emprego e desenvolvemento empresarial? Vostede preguntou eso. E pasouse 3 minutos de curiosidades. Es decir, bueno, programas 241 e 433. Quen formulou a pregunta formulou unha perfecta. Dato concreto. E eu contesteillo. Que máis quere que lle conte? Quere curiosidades. Fíxese, mire. Creo que temos que falar en serio deste tema. Evidentemente, as decisións da alcaldesa son coñecidas e creo que están máis que comentadas. Temos moito que mellorar neste terreo, pero non... Vostede recoñecerame que o plano competencial tamén está onde está, non? Ou tamén vostede abraza a idea de cidade-estado e, polo tanto, tamén nós temos que ser os que pidamos a transferencia de toda a capacidade das políticas de emprego. Pode chegar incluso a pedir que paguemos nosas pensións, clases pasivas. É dicir, por poder pódese decir de todo, porque como vostede sabe, e vostede acaba de velo, o papel aguanta o todo, aguanta o tanto que vostede acabouse o folio. Pero, bueno, en calquera caso, os datos, señora Peñalosa, os datos non son vos. E a diferencia, seguramente, deste goberno con outros gobernos é que a señora alcaldesa toma decisións, orienta o goberno e cando vostede pide un dato, a mí é a primeira vez que me preguntou cal era o dato. Eu digo yo, a 30 de agosto o 7,7, a 30 de setembro o 12,3. Quere que lle siga explicando? Que non sei que é o que quere saber. Xa lle dicen 26,5 a 2 de decembro. Bueno, é certo, o novo concelleiro está tomando decisións e iremos vendo, pero vostede é coñecedora e é consciente de que a maior responsabilidade que hai aquí no terreno do emprego está no ámbito da comunidade autónoma e no ámbito do Estado. Por certo, da Xunta de Galicia non sabemos nada, nin se lle espera. Si lle podo decir que a través do programa Presco houbo un importante impulso á formación. Concretamente, temos a 3.601 alumnos matriculados nos cursos que foron ofertados, co cal a resposta foi amplia, positiva e está funcionando. Hai outras cousas que están condicionadas porque é un ano difícil, como é o ano no que todos nos vimos sometidos a unha crisis brutal. Sí, e eu creo que tamén hai que ser capaces de recoñecelo. Estamos diante dun momento absolutamente excepcional. O 2021 será un ano para o dinamismo económico, pero tamén para ser conscientes de que hai moitísimas amenazas, moitísimos desafíos e moitísimos retos. Non se pode obviar a realidade económica que temos. E, polo tanto, todo esforzo que se faga vai a ser pouco. Pero, mire, señora Peñalosa, voulle dar un dato dous datos que afectan directamente á economía da cidade. As licencias urbanísticas cambiaron completamente, non teñen nada que ver co anterior goberno. É dicir, a xestión que están facendo na área de urbanismo coas licencias, nada que ver. O período medio de pago a provedores, que viña a señora Gallego nos primeiros meses a decirnos que era un desastre todo e tal, cambiou completamente. Levamos 11 meses convertindo algo que na normalidade, señora Peñalosa. E a contratación municipal
recórdolle que fai agora un ano anunciamos unha reforma. Sabe a consecuencia que tivo? Mire, fai un ano, a media neste Concello de tramitación de un procedimento de contratación era de 17 meses de media. 17 meses. Xa lle podo decir que anunciaremos seguramente nos próximos días o dato exacto, pero que temos cumprido o obxectivo con creces. Con creces. E, desde logo, que estou seguro que vai estar moi cerca da metade do tempo, ou menos. O sea, este Concello estáse movendo, está tomando decisións. Evidentemente, hai áreas onde temos que ser máis dilixentes e temos que facelo millor. Pero vostedes non é que non estén para dar leccións, é que nin tan siquera están, porque aínda non compareceron. E donde teñen responsabilidades, nin están, nin se lle espera. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Última pregunta do Partido Popular, señor Rodríguez. Gracias, señora alcaldesa. Cando ten previsto o Goberno municipal licitar o novo contrato do Servizo de Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos? Sí, en canto reúna as condicións de seguridade xurídica, viabilidade económica e normalización urbanística que require un contrato destas características. Ben, falaba hai un rato o señor Laje nunha resposta a unha pregunta formulada por o señor Jorquera de anuncios vellos que non se cumplen e se pretende pasar por novos. O curioso, señor Laje, o que facía vostede esta apreciación xusto no momento no que se apropiaba das partidas orzamentarias da intermodal e da Ría do Burgo, cando todos sabemos que esas partidas estaban nos orzamentos de 2018 do Partido Popular, a intermodal, co proxecto feito, e a da Ría, 24 millóns, máis outros 24 que xestionou a Xunta de Galicia a través de fondos europeos e que tamén co proxecto feito. O cal, o único que falta aquí é licitar, esa tardan. Eu estou seguro, e paso agora xa ao tema da pregunta, porque sei que a señora Fontán me vai contestar, porque penso que seguimos na sesión de control ao Goberno municipal, non? Porque por un momento pareceume que estábamos na sesión de control ao Goberno da Xunta. Tomamos nota, señora Martínez, valoraremos enmendar os orzamentos da Xunta, entre outras cousas porque os do Goberno do que vostede forma parte non os podemos enmendar. Como ben sabe, renunciaron unilateralmente a facelos. Quizáis a culpa nosa por preguntarlle a unha concelleira que recoñece que non ten competencias no asunto que lle ten encomendado a súa alcaldesa. E, sobre todo, pois tamén hai que ter en conta que aquí quen ven a preguntar é o meu compañeiro, o señor García, na súa calidade de concelleiro. Se vostedes queren preguntar por as competencias da Xunta de Galicia, poden facelo a través do seu grupo parlamentario en Santiago. Home, supoño que, aínda que non será un problema o tema das cuotas para que lle poidan trasladar algunha inquedanza e poidan presentala ali. Dende logo, se a concellería, en base ao que vostede ten dito, podería desaparecer, o certo é que, por desgraza, o tecido deportivo desta cidade non o notaría. Señora alcaldesa, señora Fontán, teñen conseguido vostedes o que parecía improbable, que a día de hoxe a situación administrativa da planta de Nostián sexa un problema administrativo exclusivamente atribuíble á súa xestión e non á herdanza recibida da Marea. Hai un ano facíamos exactamente esta mesma pregunta e hai un ano, decía a señora Fontán, Nostián está obsoleta e non sirve para afrontar os retos de futuro. Como pode ser que un ano despois estamos nas mesmas? Porque neste ano pasaron moitas cousas. Neste ano houbo que vaciar da planta 12.000 toneladas de refugallos en tratar que se acumularon durante meses con grave risco tanto para traballadores como para a saúde pública e medioambiental da cidade. Porque neste ano, por culpa da súa nación, decretouse a intervención da planta, intervención que podía e debía terse evitado de terse observado a máis mínima dilixencia. Porque 18 meses despois da súa chegada ao Goberno, este servizo se está a prestar un servizo esencial millonario de xeito irregular. Isto só pode calificarse dun fracaso enorme, absoluto, de xestión. Un ano, ademais do que non sabemos cal vai ser a factura definitiva, pois a concesionaria ten que seguir prestando o servizo, pero non ten por que soportar as consecuencias económicas da súa falta de previsión ou licitación en prazo dun novo contrato. Decía tamén hai un ano a señora Fontán, non ían tolerar órdagos, non lles ía tremer a man. É verdade, non lles tremeu a man para pagarlle a Albada 2 millóns de euros por a actualización de canon polo tratamento dos refugallos dende marzo de 2018, pese a que están incluídos nos gastos de explotación.
E, por certo, ademais, isto fan apenas unhas semanas despois de que Albada recupere o control da planta. Se alguén fora mal pensado, Deus me libre, que eu sempre tendo a pensar o mellor da xente, pero se alguén fora mal pensado, mesmo pode chegar á conclusión de que eses 2 millóns son o prezo da tranquilidade. E non lles vai tremer tampouco, non lles tremeu tampouco para correxir a calificación urbanística irregular do terreo que ocupa o vertedoiro construído por Albada en suelo rústico, sen permiso do Concello. Señora Rei, señora Fontán, abrazan vostedes o vazquismo medioambiental de toda a vida. Pagar máis por reciclar menos. Porque todos os coruñeses pagamos durante 5 meses por non tratar os refugallos, porque a concesionaria non recibiu sanción alguna por ese incumprimento, nin por construir tampouco irregularmente ese permiso en suelo rústico. Pero na embargante recibe 2 millóns de euros para a actualización do canon e porque na comisión de 28 de setembro, señora Fontán, vostede mesma recoñeceu que Albada pode reclamar o equilibrio económico e intuímos que aí tampouco lles vai tremer a man. E menos mal, esa remato, que no seu día o Goberno do Partido Popular si tivo claro que non se podía nin pagar máis por reciclar menos, nin compensar ou premiar os incumprimentos da concesionaria e conseguiu nos tribunais un aforro de 80 millóns de euros para os bolsillos de todos os coruñeses. Eso é defender os intereses da cidade. Señora Fontán, eu non lle vou mandar berzas, ni moito menos bolsas de lixo ou refugallos. Xa sabe vostede que ese non é o meu estilo. Pero licitar a tempo un dos contratos de servizos esenciais máis importantes da cidade tamén é defender os intereses da cidade. Polo tanto, penso que chegou o momento de que así sea, de que defendan os intereses da cidade, de que velen por o correcto desenvolvemento dese servizo esencial e liciten dunha vez, porque hoxe mesmo lles afea a conducta ao Consorcio das Mariñas e lles di que, bueno, que quizás xa va sendo tempo de que se licite ese contrato. E vostedes din, non, é que estamos pendentes dunhas modificacións. Señora Fontán, se vostede espera por as modificacións legais, non vai licitar nunca, porque despois desas virán a outras. Non vai ser este o primeiro contrato na historia da legislación administrativa no que resulta que empeza e conclúe sen ningunha modificación legislativa. Liciten, axudiquen e logo xa se modificará o que haxa que modificar. Mais nada, moitas gracias. Ben, antes de nada, a benvida a señora Faraldo. Volvémonos a encontrar no camiño despois de moito tempo. É unha ledicia vela aquí. Parabéns ao señor Fernández Prado, ao que espero e agardo que se teña moitos éxitos. Señor Rodríguez, bueno, antes de nada, señora alcaldesa, pidolle un poquinho de comprensión porque isto é un tema bastante técnico, xa é última, unha exposición un pouco técnica e ademais parece ser que esta concelleira últimamente está un pouco na berza, entón pode complicarse a exposición. Señor Rodríguez, mire, me acaba de quedar claro que vostedes e o BOE non se levan ben. Porque, efectivamente, fai un ano tiñamos un proxecto para empezar a traballar contratación e nós ca vontade de sacalo a maior brevedade posible, pero seguramente vostede non lle soe que o 24 de febreiro do 2020 saliu unha orde ministerial que actualizaba os parámetros retributivos das instalacións de produción de enerxía con fontes renovables por coxeneración ou por residuos a efectos de aplicación ao período regulatorio que se comezaba o 1 de xaneiro deste mesmo ano. Para que nos entendamos, obrigounos a un replantexamento dos costes de explotación e, polo mesmo, do estado económico que, como vostede, supoño, xa saberá, é un concepto clave na estimación dos ingresos por electricidade. Pero que, para maior abundamento, a principios de xullo, BOE, outra vez, someteuse a exposición pública por un período de un mes o anteproxecto de lei de residuos e suelos contaminados que derogou a lei de 2011. Este anteproxecto ten como obxecto a transposición dunha directiva comunitaria, polo tanto, de obrigado cumprimento, cuyo prazo remataba precisamente o 5 de xullo. En esa mesma data tamén foi aprobada a transposición de outra directiva que insta a reducción de produtos de plástico e cuyo prazo termina en xullo do ano que ven. Facer coincidir, por certo, as dúas é, sin dúbida, todo un acerto dentro da política medioambiental do Goberno central para potenciar a reducción de residuos e, sobre todo, a economía circular. Pero, mire, seguimos co BOE. O 8 de xullo,
cando un Real Decreto regula a eliminación de residuos mediante depósito en vertedoiro, nos conleva que lle botemos unha ollada e que nos replantexemos, como é lóxico, o destiño dos nosos rexeites, tanto dende un punto de vista físico como dende un punto de vista económico. Este anteproxecto, ademais de fixar horizontes temporais para as recollidas selectivas e para o depósito en vertedoiros, establece unha xerarquía de residuos e a súa valorización para destiñalo á mínima porción biodegradable posible a vertedoiros. Pero aínda hai máis. Isto, de verdade, que vostedes deberían sabelo. Porque se o anteproxecto do Goberno Central aínda ten que pasar polo trámite da súa aprobación nas Cortes Xerais, o pasado 24 de setembro o Consello da Xunta de Galicia aprobou a Lei Galega de Residuos e Solos Contaminados. Por certo, algo que se está encargando a señora conselleira de expandir por Galicia adiante, ofertando plantas de biorresiduos e melloras de plantas de transferencias. E xa que estamos a falar desas ofertas, tamén podería achegarse a Coruña, falaríamos de Nostián, porque, home, estaría ben que a Xunta deixara de ver a Nostián como un problema e a vira como un importante colaborador no eido destes retos que temos todos por diante e a todos nos compre dar solución. E para rematar nesta de revisión dos pregos, que non vou a dar como excusa o COVID, senón toda esta cascada de cuestións legais, atopámonos con un problemiña que coido que a todos vostedes, todos os que algún día gobernaron, e vostedes tamén, señor Rodríguez, vostedes tamén, pois non se lles debería haber pasado por enriba, que é nada máis que a regularización urbanística dos terreos que ocupa a planta de Nostián. E xa non digo nada dos señores da Marea, que foron os que iniciaron os pregos, e que, bueno, que se cae son mellor os que sí que estaban nas berzas cando facían isto eran eles e non eu. Sabe, señor Rodríguez, que ni siquiera debo recurrir ao tempo que nos roubou o COVID para outros menesteres. Só coa actualización legal e económica temos traballo de abondo para actualizar e mellorar esos pregos, para sacarlos canto antes, pero con eficiencia técnica, seguridade xurídica e viabilidade económica. Esa planta querémola todos e querémola como un referente desta cidade que sempre foi o que foi e sempre seguirá sendo un referente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Rematou o turno das preguntas. As preguntas de resposta oral, as escritas serán respondidas antes do próximo pleno. Garden silencio, por favor. Turno para os rogos. Comeza o Bloque Nacionalista Galego. Cando queira, señor Jorquera. Grazas. Son múltiples os problemas que afectan as persoas asalariadas do sector do taxi. Entre eles, unha xornada laboral excesiva que moitas veces vulnera o establecido no Estatuto dos Traballadores. As xornadas de entre 12 e 15 horas de traballo son habituais no sector. Estas xornadas laborais, aparte de vulnerar o dereito ao descanso e a conciliación das persoas traballadoras, teñen tamén unha afectación importante na saúde, pero, ademais, este problema tamén ten un impacto na calidade do servizo e na súa prestación en condicións de seguridade. Por todo isto, as persoas asalariadas do taxi, entre outras demandas, solicitan que se estableza un día a semana de descanso obrigatorio do vehículo, unha medida que, ademais, non representaría un descenso de ingresos porque os servizos que deixe de facer o vehículo parado repartiríanse entre os que están operativos. O Concello, por tratarse dun servizo público, ten o deber de regular a actividade do sector para que se garanta o respeto aos dereitos das persoas traballadoras e que os servizos se presten en condicións de calidade e seguridade e tamén deben mediar entre os axentes implicados para arbitrar solucións co mesmo fin. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal impulse a creación dunha mesa tripartita coa participación tamén dos sindicatos e organizacións patronais para consensuar unha regulación do sector do taxi que garanta o respeto aos dereitos das persoas traballadoras e que o servizo se preste en condicións de calidade e seguridade. Con tal fin, rogamos que o Goberno Municipal propoña o establecemento dun día a semana de descanso obrigatorio do vehículo.
Sí, hai uns meses coñecemos como a banca decidiu pechar unha das súas oficinas situadas no barrio de Monte Alto e máis do único caixeiro que daba servizo á veciñanza de Durmideiras. É moi grave que sexa posíbel unha desatención ao público semellante dunha entidade privada saneada e capitalizada con fondos públicos. A banca é a resultante da privatización de Nova Galicia Banco, rescatada e saneada coa inxección a través do FROB de 9.052 millóns de euros de recursos públicos para logo ser vendida por 1.003 millóns. Esta venda foi acompañada, ademais, dunha serie de garantías e vantaxes fiscais que, de materializarse na súa totalidade, case equivalen ao prezo da compra. É dicir, que despois de inxectar 9.000 millóns de euros de diñeiro de todas e de todos, a entidade foi regalada. Así, non é de extrañar que no primeiro trimestre deste ano a banca acadase un beneficio de 127 millóns de euros, o terceiro maior beneficio da banca do Estado español. E con todos estes antecedentes, desde as administracións públicas non podemos menos que exixir que se preste un bo servizo e que non exclúa do acceso a servizos financeiros básicos a moitos dos nosos veciños e veciñas, como é o caso de Monte Alto e como foi o caso do Castrillón. Estamos a falar do peche do único caixeiro co que contaba a veciñanza de Durmideiras e tamén dunha sucursal enclavada nun barrio con 29.500 habitantes, 5.075 delas persoas maiores, dentro das cales 707 viven en soidade e que, polo tanto, teñen moitísimas dificultades para poder resolver as operacións por internet ou usando un caixeiro e que acaban, ao final, amoreándose ás portas das outras sucursais que fican, a da Avenida de Hércules e da Rúa da Torre. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo, que o Goberno local realice as xestións oportunas para que a banca reconsidere a súa decisión de pechar a oficina da banca da Rúa Orilla Mar e a eliminación do caixeiro do mercado de Durmideiras. Moitas grazas. Turno para a Marea Atlántica. Moitas grazas. Ben, os Consellos Locais de Inclusión Social, Saúde e Igualdade foron creados durante o mandato da Marea Atlántica co goberno de Xulio Ferreiro con o obxectivo de facilitar a participación das entidades sociais, as sociosanitarias e dos colectivos feministas na elaboración das políticas públicas municipais e para recoller tamén as súas propostas de mellora. A data actual, o Goberno municipal continúa sen convocar estes consellos a pesar de ser unha ferramenta irrenunciable no fomento do diálogo social e con unha urxencia que é unha crise social, sanitaria e de coidados que exixe múltiples aportacións na resolución dos retos máis inmediatos na cidade. Por isto, rogo que o Goberno municipal convoque a maior brevidade os Consellos Locais de Inclusión Social, Saúde e Igualdade. O CEI María Pita leva meses solicitando que se atendan as necesidades do seu colexio. O acordo orzamentario en vigor do 2021, asinado entre a Marea Atlántica e o PSDG-PSOE, inclúe unha partida específica para atender as obras pendentes neste centro de ensino público. Por isto, rogo que o Goberno municipal cumpra o acordo asinado coa Marea Atlántica e inicie a licitación a maior brevidade das obras pendentes no CEI María Pita. Fago unha versión resumida, que é algo longa. Entre os fins para os que se creou a Fundación Luís Seoane en 1996, tal e como recolle o artigo 6 dos seus estatutos, aprobados polo Pleno desta corporación, contase os seguintes. Entre outros moitos, o fomento do estudo e a difusión do conxunto da obra e a personalidade de Luís Seoane, o arquivo e a divulgación da mesma, crear os mecanismos necesarios para habilitar unha exposición permanente pública cunha selección da obra de Luís Seoane ou dotala dun arquivo documental sobre Luís Seoane e a súa obra, así como dunha biblioteca especializada nos temas que máis preocuparon o artista, ambas públicas e moi accesibles. Con independencia doutros fins recollidos nos estatutos e sen prexuízo do que o padroado poida dispoñer de cara ao futuro como resultado dun debate reiteradamente requerido pola maioría dos seus membros, esta corporación debe afrontar a realidade. Hoxe, a Fundación non está a cumprir adecuadamente con estes obxectivos, nin pode asegurar a debida conservación do legado de Luís Seoane. En ambos casos, aínda que non exclusivamente a causa do mal estado do edificio. Na Xunta Xeral Ordinaria do Padroado, celebrada o 10 de decembro de 2019,
Os membros, o padroado no seu conxunto tomou coñecemento dun informe elaborado por varios dos seus membros no que se alertaba do risco en que se atopaba unha parte da obra do artista e a necesidade de erradicar con urxencia as filtracións que afectan o edificio mediante execución de obras proxectadas no pasado mandato que teñen un custo estimado de 800.000 euros. Recollendo esta preocupación, a Marea Atlántica incorporou este proxecto no acordo asinado o 23 de decembro de 2019 co PSDG-PSOE para aprobar os orzamentos municipais en vigor. Cito o punto número 9 do apartado Outros. En Cultura, manteránse as liñas de axudas, redactarase o proxecto para dotar o barrio de Novo Mesoiro dunha biblioteca, incrementaránse os recursos destinados a edicións e exposicións e asegurarase a continuidade do Festival Noroeste, mantendo tanto o investimento como o formato e dotando dunha dirección artística escollida de acordo co sector a través dun concurso público. Reservaránse tamén os recursos necesarios para iniciar as obras de acondicionamento da Fundación Seoane, 800.000 euros, que aseguren a conservación do legado do artista. Lamentablemente, transcorridos máis de 11 meses dende a asinatura deste acordo, como acontece coa maioría do recollido nas 10 páxinas dese documento, o compromiso segue incumprido por parte do Goberno municipal, co agravante neste caso de que a afección sobre o legado da obra de Luís Seoane é hoxe máis severa, como se volveu poñer de manifesto na Xunta Xeral do Padroado o pasado 25 de novembro, e que se nos nega información sobre o estado de tramitación da obra. Por todo antedito, formúlase o seguinte rogo. Rogamos á alcaldesa, responsable da área de Cultura e presidenta do Padroado da Fundación Seoane, que desbloquee coa maior urxencia a licitación das obras pendentes na sede da entidade, dando cumprimento a un dos acordos asinados coa Marea Atlántica o 23 de decembro de 2019 que permitiron a aprobación dos orzamentos municipais en vigor. Segundo, que informe sobre o estado de tramitación desta obra e dea traslado deste rogo ao Padroado da Fundación Seoane. Ben. A semana pasada produciuse un acto vandálico a partir do cal resultou danado un vehículo da Policía Local que pasou a registrar unha demanda ao Goberno local que no seu contido básico reproducimos hoxe aquí. Rogamos ao Goberno local que repare e actualice o sistema de videovigilancia do perímetro do cuartel da Policía Local co fin de asegurar a seguridade dos vehículos ali estacionados. Nas inmediacións do aparcamento disuasorio de Lonzas estáse a modificar a canalización do tránsito. A Asociación Veciñal San Cristóbal das Viñas, os Anxos, como tamén outras persoas afectadas, relatan que para evitar situacións de inseguridade a saída do aparcamento, o Concello está a debuxar unha liña continua que obriga aos vehículos a dirixirse cara ao Birloque, a Avenida de Glasgow e a Rúa Pablo Picasso. Esta derivación incrementa o tránsito de coches nunha zona que xa padece os inconvenientes dunha mobilidade pensada exclusivamente para o automóvil, en detrimento do peón, e que deteriora a calidade do espazo público no barrio. Por este motivo, rogo que o Goberno municipal estude para a saída do aparcamento disuasorio outras alternativas a derivar o tránsito cara ao Birloque, como pode ser a axeitada sinalización horizontal ou vertical ou o calmado do tránsito. Moitas grazas aos concelleiros e concelleiras da Marea. Turno para o Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Tendo en conta que unha das competencias municipais é a de prestar un maior e mellor servizo aos cidadáns en canto ao mantemento de rúas, prazas e lugares de interés da cidade, e tendo en conta que un dos espazos máis importantes, o estado dos barrios, rogo que o Goberno municipal realice a conservación das parcelas de propiedade do Concello, recoloque as valles perimetrais móviles que ocasionan inseguridade aos veciños, instale papeleiras para a recollida de lixo, xestione unha mellor limpeza das rúas e de recollida o lixo con máis frecuencia, recoloque as vallas perimetrales coa vía do tren que aparece tirada e adopte as medidas necesarias para evitar as carreiras de vehículos no barrio de Susán, no ofimático. O seguinte rogo oral é relativo ao barrio de Durmideiras, tendo en conta que unha das competencias municipais é a de prestar un maior e mellor servizo aos cidadáns, en cuanto ao mantemento das rúas, prazas e lugares de interés da cidade, e tendo en conta que un dos espazos máis importantes é o estado dos barrios, rogo a este Goberno municipal manteña e conserve de xeito axeitado firme das rúas do barrio de Durmideiras, controle unha plaga de gatos na plaza de Galatea, limpe as beiras rúas, repoña as papeleiras e atenda a solicitude de contar cos buses que cheguen aos centros sanitarios do Ventorrillo e do Chuac, do que agora mesmo non dispoñen os máis de 2.500 veciños
do barrio. Moitas gracias, señora alcaldesa. El barrio de las Flores es una zona emblemática de la ciudad que tan solo hace 3 años ha celebrado su 50 aniversario. No parecen estos demasiados años y, sin embargo, este barrio se ha marchitado y se ha avejentado, víctima del abandono que desde hace más de 5 años sufren sus vecinos, sus estructuras y sus accesos. Los residentes están descontentos por muchos motivos y, entre ellos, el estado de su tan característico pavimento que se distribuye por casi todo el barrio en forma de losas irregulares de piedra con juntas abiertas de tierra, sin nivelación alguna ni pendiente para la evacuación de las aguas de lluvia hacia los sumideros de la red de pluviales. Este suelo tan característico está muy deteriorado por falta de mantenimiento. Hay piezas sueltas que por su volumen constituyen obstáculos no fáciles de ver para los peatones y peligrosos en las múltiples escaleras del barrio. La maleza está en estado salvaje de crecimiento entre las placas. Hay extensas balsas de agua apozada y enormes barrizales formados en las estaciones lluviosas. Todo ello hace muy arriesgada la movilidad para todo el mundo y especialmente para las personas mayores que abundan en este barrio, así como los usuarios de las entidades sociales que se distribuyen por el distrito y cuya autonomía es muy reducida. Por todo ello, ruego que por parte del Concello se atiendan con cierta urgencia las múltiples demandas en cuanto a la necesidad de mantener el buen estado del pavimento en el barrio, realizando el reacondicionamiento de muchas zonas y mejorando las condiciones de seguridad para la movilidad de los vecinos y usuarios de las entidades sociales. Simultáneamente, se solicita que el Gobierno no extienda en el tiempo la definición y ejecución del Plan Director de Rehabilitación del Barrio comprometido durante el año 2020. El barrio de las Flores dispone también de una zona habilitada para el esparcimiento de perros y otros animales domésticos. En dicho terreno es posible liberar a estos animales con el fin de satisfacer sus necesidades de ejercicio físico. No obstante, es necesario que este espacio se mantenga limpio y libre de obstáculos. De forma continuada, los vecinos del barrio han solicitado se realice mantenimiento de este área, ya que los árboles que la rodean la cubren de hojas. Algunos propietarios no recogen los excrementos de sus animales y actualmente la valla perimetral está caída a consecuencia del derrumbamiento de una rama de dimensiones importantes sobre ella. Por ello, ruego se proceda a la mayor brevedad a ejecutar la limpieza de este espacio para liberarlo de esta rama caída que constituye un peligro para los usuarios. Se revise el estado de los árboles que rodean el perímetro con el fin de verificar que no hay riesgo de caída de ninguna otra rama y se remate el acabado superior de la valla que contiene terminaciones puntiagudas que podrían causar daños a las personas que se aproximan. Y en cuanto al Castro del Viña, la igualdad de derechos de la ciudadanía en Coruña es un hecho indiscutible. No obstante, algunos de nuestros vecinos llevan ya un tiempo inconcebible haciendo solicitudes de carácter básico para su barrio. Exactamente esto es lo que ocurre con los vecinos del barrio del Castro del Viña. Desde la Asociación de Vecinos Os Remuxeiros se han solicitado en innumerables ocasiones un lugar donde se puedan reunir y donde puedan festejar a su patrona. Esta petición ha caído innumerables veces en el olvido, a pesar de que el Gobierno de La Marea incluyó y aprobó una propuesta en los presupuestos del 2017 para hacer un parque biosaludable. Los vecinos se quejan de que en el Castro del Viña todo, terrenos incluidos, parece propiedad de la universidad y sus necesidades son prioritarias. De estas formas llevan años a la espera. Por tanto, se ruega se dé una respuesta razonable a la demanda de los vecinos del Viña y se estudie la posibilidad de encontrar un espacio suficiente para la utilización de los vecinos. Gracias. A primeira, un total de 77 parcelas compoñen as situadas no Parque de Irís. Son moitos os veciños que traballan para ter as súas propias colleitas, acudindo todos os días a traballar os seus terreos. Sen embargo, esa labor na tarde e noite complícase especialmente na época de outono e inverno, cando a luz é menor. É por iso que rogo que aumenten o número de dispositivos lumínicos na zona, xa que os que foron colocados non son suficientes para transitar pola zona en condicións de seguridade, nin moito menos para poder traballar a terra. O segundo, tal e como pódese comprobar no material fotográfico adxunto, a rúa da Avenida do Pasaxe, a altura pola que se accede ao tanatorio de Servisa, situado nas Subias, está en mal estado. Atópanse levantados varios adoquíns, o que pode e foi causa dun accidente a un veciño na zona, quen se rompeu a boneca de neita e mancouse nun xeonllo. É por iso que rogo que realizan as tarefas de mantemento que corresponden nesta rúa, arranxando o tramo da vía que se visualiza nas fotografías co obxectivo de que ninguén volva a mancarse.
O terceiro, tal e como pode comprobarse no material fotográfico adxunto, a rampa situada na rúa Nova Travesía de Boavista, pola que se accede ao paseo do Parque de San Diego, moi pendente, o que dificulta a subida e a baixada das persoas que empregan a cadeira de rodas. Presentáronse varias peticións no 010 para a súa substitución, máis recentemente aproveitando as obras de mantemento no paseo e na propia rúa, onde foi colocada unha praza de aparcamento para discapacitados. E por iso que rogo que atendan a petición dos veciños e substitúan a rampa actual por unha accesible que cumpra cos criterios de dimensións, longitude e ancho, xa que actualmente é moi estreita e as cadeiras van moi xustas. Cuarto, tal e como pode comprobarse no material fotográfico adxunto, as entradas ao Centro Deportivo Municipal de San Diego atópanse nun estado de mantemento deplorable, o que provoca un impacto negativo para os usuarios, tanto para os que acoden en coche, cunha afectación aos neumáticos dos seus vehículos, tanto como para os que acoden a pé, poidendo ser causa dun posible accidente. E por iso que rogo que realicen as tarefas de mantemento que correspondan en todas as entradas para que o acceso se faga en condicións de seguridade. E quinta e última, recentemente abriuse a veciñanza a parcela municipal situada en Casablanca e habilitada como aparcamento disuasorio, dando resposta á falta do sitio na zona das xubias aos castros, unha problemática que aínda persiste e que provoca moita conxestión de coches nas rúas do barrio. Sendo un avance, a súa ubicación é de complexo acceso, un feito que se complica polas tardes noites ante a falta de luminosidade, o que provoca certo medo entre os veciños que ali deixan os seus vehículos. E por iso que rogo que aumenten o número de dispositivos lumínicos na zona, xa que os que foron colocados na parte de abaixo da carreteira que transcorre por riba, máis as farolas que aluminan, non son suficientes para transitar pola zona en condicións de seguridade. Moitas grazas. Remataron os rogos. Ben, pois moitas grazas. Antes, non rematamos. Antes de rematar para pechar este pleno ordinario, reiterar a benvida á señora Faraldo. Agardo que o seu primeiro día fora intenso e o desfrutara, e xa que todos os concelleiros e concelleiras aproveitaron para despedirse do señor Fernández Prado. Non sei se vai estar no pleno do día 10, pero en calquera caso quero reiterarlle o que xa tive ocasión de facer personalmente e tamén publicamente, que os meus parabéns, as miñas felicitacións por esa nova andadura que inicia como presidente da Autoridade Portuaria. Quero dicirlle que ten toda a lealdade institucional, toda a cooperación institucional por parte da Alcaldía, do Goberno municipal e sei que de toda a corporación. Alégrome moito no plano personal por vostede. Tamén me causa certa tristeza que se marche como concelleiro, porque a verdade é que era un gusto escoitalo nos debates, imos votalo de menos, pero desexolle moita sorte e agardo ademais que, a pesar das diferenzas ideolóxicas que podamos ter, sei que o que nos une é un profundo amor á cidade. Estou segura que traballaremos xuntos por un futuro mellor entre todos. Como na súa toma de posesión, na da señora Faraldo, non lles fixemos entrega do pin de plata corporativo, pediríalles os dous que se acheguen á presidencia para facerlles este agasallo que temos o resto de concelleiras e concelleiros da corporación. Nunca se sabe, que igual volve por estes lares dentro dun tempo. Moitas grazas a todos e a todas por este debate. Que teñan moi boa tarde.